Moi bo día a todos e a todas, benvidos ao pleno ordinario correspondente ao mes de febreiro. Saudamos a todos os membros da corporación actual, tamén a futura nova concelleira, personal municipal, señor secretario, señor interventor, xornalistas acreditados e todos aqueles que nos siguen a través do streaming e da tribuna de convidados. Unha aperta especial para a señora Gallego, que hoxe nos ve dende a tribuna. Un placer vela como sempre. Pasamos xa na parte resolutiva ao asunto número 1, señor secretario. Comunicacións da alcaldía. Ben, nas comunicacións de alcaldía, como saben, comezamos cada pleno ordinario guardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo desde o anterior pleno. Dende o pleno de xaneiro confirmáronse 3 asasinatos machistas. O primeiro é do 24 de setembro de 2025, pero foi confirmado este ano. Trátase de María Antonia Sánchez, de 28 anos, en Badajoz. O 24 de xaneiro, Victoria, de 33 anos, en Málaga, quen deixa orfos menores de idade, dúas fillas e un fillo. E o 1 de febreiro do 26, María Belén Fernández, de 52 anos, en Pontevedra. Así que solicito a todos os presentes que se poñan en pé para gardar 3 minutos de silencio. Moitas grazas. Nas comunicacións de alcaldía está tamén a aprobación dos borradores das actas da sesión ordinaria de 6 de novembro do 25 e de 11 de decembro do 25, que quedan aprobadas toda vez que non hai alegacións ás mesmas. Tamén neste punto, por acordo Da Comisión de Voceiros. Darei lectura a unha declaración institucional de adhesión do Concello da Coruña á declaración de FEGUEREC e de FEDER con motivo da celebración do Día Mundial das Enfermidades Raras, que é o 28 de febreiro. A Corporación Municipal da Coruña en pleno manifesta a súa adhesión á declaración institucional promovida pola Federación Galega de Enfermidades Raras, FEGUEREC, e pola Federación Española de Enfermidades Raras, FEDER, con motivo da celebración do Día Mundial das Enfermidades Raras que se reproduce a continuación. En Europa, as enfermidades raras son aquelas que afectan a menos de 5 persoas por cada 10.000 habitantes. Identificáronse máis de 6.500 enfermidades raras en Europa, onde só o 6% teñen tratamento e máis da metade das familias esperan máis de 6 anos para lograr un diagnóstico en España. Estímase que entre o 6 e 8% da poboación mundial convive con estas patoloxías, polo que se calcula que no mundo habería 300 millóns de persoas afectadas, 3 millóns en España e 200.000 en Galicia. O próximo 28 de febreiro celébrase o Día Mundial das Enfermidades Raras co obxectivo de impulsar unha mobilización que permita sensibilizar, concienciar e posicionar estas enfermidades na axenda pública. Unha acción liderada en Galicia por FEGUEREC, a Federación Galega de Enfermidades Raras e Crónicas, e en España por FEDER, a Federación Española de Enfermidades Raras, que representa hoxe o impulso e a forza de máis de 440 organizacións de pacientes. Estas organizacións evidencian, baixo o paraguas de FEDER e a súa fundación, que acceder á prevención, diagnóstico, tratamentos, coidados, atención social e interdisciplinar, educación ou emprego son retos para as persoas con enfermidades raras, para quen as coida, para vostedes e para un país. Porque existe descoñecemento, necesitan ser máis investigadas, afectan a moitas persoas no seu conxunto e existe unha gran inequidade no acceso aos recursos sociais e sanitarios. Esta inequidade evidénciase nas diferentes políticas territoriais, na fragmentación da investigación e da información existente, nas diferenzas no acceso ás probas diagnósticas ou nos escasos tratamentos dispoñibles, así como nas barreiras no acceso a unha atención especializada e integral. Esta realidade que FEDER vén compartindo desde hai máis de 25 anos é recoñecida actualmente na resolución da 78 Asamblea Mundial da Saúde que España liderou xunto con Exipto en 2025 e que recoñece que existen inequidades en materia de saúde dentro dos Estados membros e a vulnerabilidade que afecta ás persoas con enfermedades raras, as que viven sen diagnóstico, ás súas familias e aos seus coidadores. Este 2026 seguiremos poñendo o foco na equidade, nas persoas con estas enfermidades e en quen as coida. Impulsamos a campaña Porque cada persoa importa para lograr unha transformación social motivada pola sociedade e o apoio das institucións públicas, para impulsar a investigación e o coñecemento, para ter máis información sobre a orixe, evolución, tratamento e prognóstico das enfermidades raras, para lograr e asegurar o acceso en tempo e condicións de equidade ás probas diagnósticas, tratamentos e terapias. A abordaxe destes eixes debe ir acompañada da incorporación da participación efectiva dos pacientes e das entidades que os representan nas decisións que lles afecten, desde unha visión transversal e social, garantindo a coordinación interautonómica para asegurar a equidade no acceso a recursos sociais e sanitarios. E todo iso unificado baixo o paraugas da resolución da OMS en enfermidades raras de 2025, a recente actualización da estratexia en enfermidades raras do Sistema Nacional de Saúde e a súa implementación a nivel autonómico como a Estratexia Galega de Enfermidades Raras 2025-2030, así como o compromiso do noso país no impulso dun plan de acción europeo integral sobre enfermidades raras. Porque cada persoa importa e avanzar xuntos é a única maneira de non deixar a ninguén atrás. Porque o voso apoio e compromiso marca a diferenza na vida de moitas persoas. Moitas grazas. Pasamos á Secretaría Xeral, asunto número 2. Asunto número 2, toma de posesión do cargo de concelleira dona Melisa Josefina Prieto Riera. Informar que, declarada vacante de concelleira en virtude do acordo de 15 de xaneiro de 2026, a Xunta Electoral Central enviou a súa credencial con data 29 de xaneiro de 2006. Doña Melitza Josefina Prieto Riera deu cumprimento establecido no artigo 75.7 da Lei 7/85 de bases do réxime local, formulou declaración sobre causas de posible incompatibilidade e sobre calquera actividade que lle proporcione <coughs> ou poida proporcionar ingresos económicos e para adquirir a plena condición do seu cargo de concelleira, de acordo co disposto no artigo 108.8 da Lei Orgánica de Réxime Electoral Xeral, debe xurar ou prometer acatamento á Constitución segundo a fórmula establecida no Real Decreto 707 do 5 de abril de 1979. Por lo tanto, dona Marisa Josefina Prieto Riera, por favor, acérquese á mesa para tomar posesión do cargo. Buenos días a todos. Juro por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado. Señora Prieto, benvida ao Pleno do Concello da Coruña, xa tomada posesión como concelleira neste acto, un placer vela, ademais de ser a partir de hoxe compañeiras de corporación, somos compañeiras de profesión, nos coñecemos dende hai moitos anos, así que deséxolle nesta recta final do mandato este ano e pouco que resta moitos acertos e moita sorte na súa labor, que será a sorte dos coruñeses aos que representa, a todos eles. Así que pasamos xa ao asunto número 3, señor secretario. Sí, asunto número 3, comparecencia no procedimento ordinario 4476/2025, promovido contra o acordo plenario de 5 de 6 de 2025 relativo á ratificación do texto definitivo do convenio urbanístico mixto de planeamento e execución para o desenvolvemento da área de planeamento incorporado a PIQ 28 Parque de Oza. E asunto número 4, expediente de comparecencia no procedimento ordinario 7369/2025, promovido contra acordo plenario do 11 de setembro de 2025 sobre a aprobación definitiva da ordenanza de mobilidade sostible. Ambos dos acordos non serán obxecto de debate, pasarase directamente a votación polo seu carácter de comparecencia. Ben, pois xa explicado polo señor secretario e non existindo debate nestes puntos, pasaremos a votalos de xeito individual, requeríndose maioría simple para a súa aprobación. Votos a favor do asunto número 3. Grazas, queda aprobado por unanimidade da corporación. Votos a favor do asunto número 4. Grazas, queda aprobado por unanimidade da corporación. Pasamos xa ao asunto número 5, señor secretario. Aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora de instalación de terrazas en espazos de dominio público ou de uso público do Concello da Coruña. Require maioría. Ben, ten a palabra a concelleira a señora Díaz en primeiro lugar e despois, como saben, dúas quendas de debate, a primeira de 5 minutos e a segunda de 3 minutos previas á votación. Señora Díaz, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, moi bo día a todas as persoas presentes e tamén a aquelas que nos siguen por streaming. Pois a proposta que traemos hoxe a este pleno responde a unha realidade evidente, que é que a actual ordenanza de terrazas data do ano 2013 e, pois, tras máis de 10 anos de cambios normativos, sociais e tamén urbanos, pois quedou desfasada, non? Por iso, o que presentamos agora non é unha simple modificación puntual, Senón unha actuación integral do marco regulador pensada para dar resposta á cidade que somos hoxe e tamén á cidade que queremos ser no futuro. O obxectivo fundamental desta nova ordenanza é claro, garantir o equilibrio entre a actividade económica da hostalaría e o dereito da cidadanía ao descanso a un espazo público accesible, seguro, ordenado e de calidade. Trátase, en definitiva, de ordenar mellor para convivir mellor. A norma incorpora tamén aprendizaxes recentes, especialmente aquelas derivadas da pandemia, como as terrazas situadas en zonas de estacionamento que ata agora funcionaban baixo regulacións provisionais e que precisaban dunha seguridade xurídica estable e definitiva. Dende o punto de vista legal, o texto adáptase á normativa autonómica e estatal vixente, integra criterios de accesibilidade universal, reforza os mecanismos de control e inspección e mellora o réxime sancionador para garantir o cumprimento das condicións de ocupación do espazo público. Entre as principais novidades, porque hai que dicir que esta nova normativa non é destructiva, é dicir, nace da anterior, entre as principais novidades cómpre destacar a tramitación unificada das autorizacións de terraza e ocupación do dominio público, que simplifica os procedementos administrativos, a regulación diferenciada segundo o tipo de espazo urbano con criterios estéticos e de seguridade máis exixentes, especialmente en contornas protexidas, a creación da mesa de terrazas como espazo de seguimento, coordinación e participación e un maior control municipal mediante plans anuais de inspección e medidas eficaces fronte aos incumprimentos. Trátase ademais dunha norma proporcionada e equilibrada que non supón cargas administrativas relevantes nin impacto negativo no gasto público e que contribúe a mellorar a seguridade xurídica, a calidade urbana e o atractivo económico e turístico da cidade. Cómpre salientar tamén que o texto incorpora as propostas e achegas de participación cidadá, informes sectoriais favorables e un análise de impacto que conclúe que esta ordenanza favorece unha cidade máis habitable, accesible e con mellor convivencia. En definitiva, estamos ante unha norma que busca algo moi sinxelo e moi importante ao mesmo tempo: compatibilizar actividade económica, convivencia veciñal e dereito ao espazo público, construíndo unha Coruña máis ordenada, máis accesible e máis amable para todas e todas. Por iso traemos hoxe a súa aprobación inicial a este pleno. Mais nada, grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Comenzamos a quenda de debate. Comeza a señora Veira polo Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, gustaríame saudar a nova compañeira de corporación, moi benvida. Como dixo xa a alcaldesa, pois os seus acertos serán os de toda a Coruña, así que moi benvida. E tamén quería saudar ao público asistente hoxe e tamén a xente que se manifestou antes de comezar o pleno na Praza de María Pita, ao persoal do programa de Lecer do Ágora e do Fórum, e tamén os usuarios deste programa tan querido polas coruñesas e coruñeses. En canto ao que tratamos hoxe, a esta ordenanza de terrazas, hai que dicir que desde o BNG recollemos o sentir da cidadanía sobre o abuso que se estaba a producir das terrazas no espazo público e tamén, bueno, pois, unha ordenanza que nos viamos como organización política pois obsoleta e que desde logo non se estaba controlando o seu cumprimento. Diante destas cuestións, desde o BNG o que fixemos foi incluir a redacción dunha nova ordenanza de terrazas dentro do acordo de investidura da alcaldesa, non? Este acordo de investidura, como ben é sabido, nós, pois, o que fixemos foi reiterar a necesidade de que se cumprise unha e outra vez, e como o goberno municipal non cumpría con ese acordo, anunciamos que en 2025 non chegaríamos a un acordo de orzamentos. Dada esta situación, ao goberno municipal non lle quedou outra que poñerse a traballar no cumprimento do acordo de investidura e, efectivamente, pois, comezamos a falar desta ordenanza de terrazas. Nós desde o BNG entendíamos que era fundamental poñer orde na utilización do espazo público. Nós creemos que o espazo público é para o disfrute da cidadanía, creemos que ten que ser accesíbel e, evidentemente, creemos que é e lle pertence ás coruñesas e coruñeses, non lle pertence á hostalaría. E creemos que a hostalaría instala as súas terrazas e dálle moita vida, efectivamente, á cidade da Coruña, pero faino. Co permiso da cidadanía da Coruña a través dos seus representantes e das súas representantes públicas, que somos nós, que somos as persoas que nos sentamos neste pleno. E con esa filosofía nos sentamos a falar desta ordenanza, non? E creemos que saíu unha boa ordenanza en termos xerais. Creo que hai cuestións que son moi importantes, como o feito de que a xente teña dereito a coñecer que terraza ten autorizada cada establecemento de hostalaría. Esta foi xa unha achega que fixo o BNG cando se fixera a ordenanza en 2013. Nesta ordenanza sí que se recolle esta achega. Creemos que ten como moi positivo a creación desa mesa de terrazas que lle dá participación pública á cidadanía tamén no cumprimento desta ordenanza e que a xente ten dereito tamén a dicir si isto que regula a ordenanza se está a cumprir ou non, e tamén obriga ao goberno a escoitar á cidadanía. Creemos que tamén ten de moi positivo ese plan de control das terrazas, porque é evidente, e eu creo que todas as coruñesas e coruñeses, todas as que temos ollos, vemos que hai, evidentemente, locais de hostalaría que cumpren e que evidentemente fan as cousas ben, pero tamén vemos que hai pois establecementos de hostalaría que non cumpren e, polo tanto, é necesario que se controle, porque o que vemos diariamente se percorremos a cidade, pois é estabelecementos de hostalaría que utilizan a rúa como pois o almacén dos elementos das súas terrazas. Vemos como efectivamente hai moitos establecementos de hostalaría que ocupan portais onde ten que entrar a xente pois ás súas vivendas, ou vemos que hai locais de hostalaría que non deixan espazo suficiente para que entren os vehículos de emerxencia, non? Polo tanto, eu creo que eses incumprimentos hai que corrixilos, hai que vixilar o cumprimento desta ordenanza. Ese plan de control é moi positivo e creemos tamén que eso ao que me refería, non, do espazo para que accedan ambulancias e servizos de emerxencia, unha cousa que queda moi clara nesta ordenanza, e a cuestión da accesibilidade é unha cuestión que tamén queda moi clara nesta ordenanza, sendo un incumprimento moi grave, que non se cumpra os criterios de accesibilidade. Eu creo que esta ordenanza, como digo, é moi positiva, aínda que é evidente que agora abrimos un prazo de exposición pública e que a cidadanía, as veciñas e os veciños agora teñen que falar e teñen que falar e dicir si están a favor ou en contra de determinadas cuestións que se recollen nesta ordenanza, e desde o BNG, como sempre, estaremos abertas pois a todas esas achegas que fagan as veciñas e veciños da Coruña e, por suposto, queremos que sentarnos co goberno local para falar de se se admiten ou non as achegas que se vayan recibindo neste trámite de exposición pública. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas, a todas las personas que nos acompañan, y bienvenida a nuestra querida concejala Milicia Prieto, que, como bien dijo la alcaldesa, pues bueno, a los tres nos une algo, una profesión común, que es la abogacía, que es la defender a las personas y además que nos pone en la realidad de la calle. Y me remito expresamente a las palabras que dijo doña Inés Rey, de que los éxitos son los éxitos de la ciudad, o sea que tus éxitos serán y tu trabajo redundará en la ciudadanía. Dicho esto, vamos a entrar un poco a hablar de lo que es el tema del debate, que es la aprobación de la ordenanza inicial de terrazas. La verdad que les he escuchado atentamente y me llama la atención lo primero, ¿no?, que el Bloque Nacionalista Galego, a través de su representante, haya manifestado que esto es consecuencia, ¿no?, esta norma de ese acuerdo de investidura. Pues llegan tarde, porque les recuerdo que llevan seis años gobernando Inés Rey con su apoyo. Con lo cual, creo que esta norma tan necesaria y tan importante, y que había una demanda, desde luego, social y también política respecto a que se elaborara, se tardó mucho tiempo en traer a este pleno, y aún por encima creo que para este viaje que ustedes realizan no eran necesarias estas alforjas, porque, sinceramente, hablan ustedes de las bondades de esta nueva normativa, que yo no digo que tenga alguna cosa buena, pero sí ya adolece de un fallo desde el origen, y yo creo que el fallo que tiene esta ordenanza es que está hecha por un gobierno municipal apoyado por el Bloque Nacionalista Galego, pero no está elaborada o no está consensuada con las personas afectadas. Y ustedes todo esto, por eso siempre hablan de que del consenso, siempre hablan del diálogo y siempre disfrazan, y utilizo esta palabra, se decía vestir al santo, pero ustedes disfrazan al santo porque bajo ningún concepto hubo ningún tipo de diálogo para la elaboración de esta norma. Por lo tanto, decía la señora Veira que era una buena ordenanza. Yo me pregunto para quién es esta buena ordenanza, porque para ni el sector de hostelería, ni para los usuarios de las terrazas, ni por supuesto ni para las personas residentes en las calles donde se permite su instalación, ellos crean que sea una buena ordenanza. Y le digo por qué. Porque no han sido escuchados. Como siempre, ustedes hacen las normas, tienen una mayoría, yo sé que es una mayoría natural, esa mayoría mal denominada mayoría de progreso, pero todo es aplicar el rodillo normativo, en el cual de aquí mando yo, esto es una imposición de los grupos políticos, porque no solo es que no hayan hablado con el partido de la oposición, que eso ya estamos acostumbrados, es que no están hablando ustedes con ningún representante del sector, y esto no lo digo yo, esto lo dicen ellos. Ustedes no han implicado en la elaboración de esta norma ni a la Asociación Provincial de Hostelería, ni a la Asociación para la Defensa de Igualdad de la Hostelería, ni la Asociación de Hosteleros de la Marina, ni los hosteleros de María Pita, que ya públicamente han manifestado que este concello no les ha tenido en cuenta para la elaboración de esta norma. Y no confundan ustedes, son muy dados a confundir, lo que es llamar a unas personas para decirles lo que van a hacer, que llamar a unas personas para pedirles que les ayuden a lo que van a hacer. Y yo creo que este tipo de normas, que es una norma, entiendo, muy compleja, tremendamente compleja, que afecta a muchas personas, que afecta a muchos sectores, para que tuviera de verdad un peso y tuvieran ustedes ganas de que esta norma saliera adelante, deberían ustedes, en un momento dado, contar con los afectados y escuchar las propuestas de los afectados. Y escuchar no es llamarlos a que vengan aquí al Concello, presentarlos un PowerPoint y decir esto es lo que nosotros hemos decidido hacer. Ya le digo, creo que hay otra forma de hacer las cosas, creo que el diálogo es importante, creo que una norma de este tipo tan necesaria debería haber nacido con otros consensos y sobre todo debía de ser producto del diálogo, de un diálogo que daría lugar a un trabajo profundo, un diálogo que sobre todo aportarían a esta norma, yo creo que muchas propuestas que a lo mejor y seguramente la mejorarían la misma. Pero ya digo, confunden ustedes el reunirse para imponer que el diálogo continuo. Y ya digo, yo no sé qué medidas reales se apliquen, contienen la norma para compatibilizar la actividad económica y el descanso vecinal. Luego, a la vista de la norma y de la técnica jurídica utilizada, crea mucha inseguridad jurídica. Es muy arbitraria, tiene muchos conceptos jurídicos indeterminados y yo creo que da mucho lugar a una interpretación que puede ser muy subjetiva según las circunstancias. Y ya digo, siempre ustedes, y esto no es nuevo en este concello, y esto no es nuevo en este gobierno municipal, traen ustedes aprobación aquí al Pleno normas que nacen solamente de su imposición, de su aplicación del rodillo, pero en ningún caso del diálogo. Y le puedo poner muchos ejemplos si quiere, ¿eh? Por si tiene alguna duda de lo que estoy diciendo. Mire, le habla usted, por ejemplo, de lo que pasó con los presupuestos. A nosotros ni siquiera nos llamaron nos invitaron a participar y no fueron tenidas en cuenta ninguna de las alegaciones formuladas por el Partido Popular. También todo lo que están los taxistas, el conflicto, lo han dicho, lo han manifestado, oye, han hecho una norma sin que nos hayan tenido en cuenta, pasó con las ordenanzas fiscales, etcétera. Pero bueno, hay que decir algo en positivo en poco tiempo, y yo lo escuché, señora Veira, que es un momento de una oportunidad, se abre un plazo de 30 días, que realmente son mes y medio, para que puedan estas personas que hasta ahora no han sido tenidos en cuenta, puedan hacer aportaciones. Me quedo con sus palabras, de que están ustedes abiertos a escucharlos, están ustedes abiertos a estudiar sus propuestas, están ustedes abiertos a tenerlas en cuenta. Es tarde porque debían de haberlo hecho antes, debía haber un trabajo previo que no existe, pero bueno, también es un momento de oportunidad que hay que aprovechar. Ya le digo, yo sé lo que va a hacer el Partido Popular, yo sé lo que va a hacer mi grupo. Nosotros vamos a reunirnos con todos, vamos a escuchar sus propuestas, vamos a intentar ver cuáles pueden ser viables o no, que a lo mejor algunas de las que hacen hay que decirles, mire, esto no es viable. Porque eso también a veces hay que decirlo, lo que sí y lo que no. Pero sobre todo vamos a intentar mejorarla entre todos. Porque yo creo que hay otra forma de gobernar. Y otra forma de gobernar es escuchar antes de imponer. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Apague o micro, por favor señor Lorenzo. Perdón, o micro, sí, porque si non, non... Grazas. Señora Díaz, ten a palabra. Grazas. En primeiro lugar, as miñas disculpas á señora Prieto, porque como traía este asunto tan importante fun ao grano. Saúdos, benvida, moita sorte e moitos acertos. Ben, pois escoitando o señor Lorenzo, a verdade é que mo pon fácil porque resulta todo tan predecible, non? O primeiro que lle quería preguntar é que é exactamente o que non lle gusta, porque só fala de falta de diálogo e de consenso. E venme ben, digo porque era predecible que dixera iso, non? E encántame o de imposición, gústame porque, como ben dixo, esta ordenanza está acordada, está traballada, dando bo froito co bloque nacionalista, pero tirando de hemeroteca, por iso digo que ven ben o de predecible, no ano 2013 dicían os medios: el PP aprueba en solitario la ordenanza de terrazas. El PP aprueba de nuevo aquí a ordenanza de terrazas solo con los votos del Partido Popular. Entón, vostedes daquela non falaban, non consensuaban, impoñían, non falaban con ninguén, porque de feito, tamén hai outra que di, el gobierno local dice que las quejas de vecinos y hosteleros avalan la norma de terrazas. Caramba, como se queja todo el mundo, es que lo hacemos bien. En serio, a verdade é que paréceme pois un argumento un tanto, bueno, inquietante, digamos, non? Entón, vostede vén dando leccións, e leccións a nós ningunha, porque nós sí que consensuamos e dialogamos. En primeiro lugar, porque esta ordenanza nace dunha consulta pública. Vostede pode dicir é que no ano 2013 non era obrigatoria a consulta pública. Non era obrigatoria, pero sí era recomendable non a fixeron. Nós partimos xa dunha consulta pública e aquí sí recollemos e analizamos esas propostas e claro que sucede que as propostas moitas veces son contrarias entre sí, pero diso vai gobernar, de escoitar, de ponderar e buscar ese equilibrio entre dereitos. Ese foi un traballo arduo de chegar a ese equilibrio. Pero ademais desa consulta pública, sí que mantivemos reunións con asociacións veciñais, con asociacións de hostalaría. E, concretamente, en María Pita fixemos unha mesa de diálogo específica para as terrazas de María Pita. E, de feito, desa mesa non só é que se repita e se vai proceder a outras novas mesas de diálogo, senón que creamos un grupo de WhatsApp na que eu estou resolvendo dúbidas que poidan xurdir pouco a pouco. Nesa mesa de María Pita tamén, e quero dicilo para que quede claro, a nosa alcaldesa comprometeuse a retirar as actuais terrazas de María Pita e encargar un proxecto de deseño das futuras terrazas. Desta maneira, redactando un proxecto homoxéneo para todas as terrazas, pois, como digo, se mellora a integración urbana das terrazas por ser homoxéneas e se favorece a economía de escala que vai reducir os custos para o sector hostaleiro. E hai que dicilo con claridade tamén, a aplicación dos criterios estéticos da ordenanza non se teñen que implementar inmediatamente, senón que hai un período de adaptación progresiva. Así que esta é a nosa implicación, esta é a nosa implicación. E ese proxecto de deseño de terrazas de María Pita, por certo, non se pode facer antes, porque o primeiro é aprobar a ordenanza para saber cal vai ser a ordenación singular deste espazo e, polo tanto, os criterios que teñen que recoller esas terrazas. O que está subido na ordenanza é un debuxo, é unha infografía exemplarizante, non é o deseño definitivo. Pero ben, máis aló, casos concretos e datos concretos, obxectivos, porque vostedes din de falta de consenso, falta de diálogo. Pero o día 6 de febreiro deste mes, o presidente da Asociación Provincial de Hostalaría dicía nos medios que o texto recolle a maioría das peticións do sector e recolle o que se viña negociando, o que se viña falando, di así textual, mostrando ademais satisfacción con varios puntos da ordenanza. E desde a parte da veciñanza, a Federación de Asociacións Veciñais tamén explicitou o seu apoio ao texto. Polo tanto, como digo, feitos claros, non mentiras, non falar de falta de diálogo, porque precisamente nós sí que dialogamos. Aquí houbo escoita, houbo negociación e houbo e hai equilibrio. O que trae esta ordenanza é responsabilidade para compatibilizar a actividade económica, a convivencia e o dereito ao descanso e o uso do espazo público, porque ordenar mellor non é prohibir, é garantir que a cidade funcione para todas e para todos. Mais nada, grazas. Grazas, señora Díaz. Última quenda de debate de 3 minutos. Señora Veira. Grazas. Señor Lorenzo, eu alégrome de que centre o debate no Bloque Nacionalista Galego. Eso significa, para min é moi positivo. Lamento indicarlle que non estamos no goberno local por moito que insistan. Apúntolle unha cuestión. A primeira, en 2013, efectivamente, vostedes impuxeron, poñamos entre comillas, porque non considero que fose unha imposición, vostedes tiñan a maioría absoluta, polo tanto, pois trouxeron a pleno a ordenanza que quixeron, aprobárona, tiñan toda a autorización do mundo, toda a lexitimidade democrática para aprobala. Pero tamén lla impuxeron aos hostaleiros. Tanto que, efectivamente, a Asociación Provincial de Hostaleiros naquel momento dicía que lles estaban impoñendo as taxas e que por qué tiñan que pagar as taxas. E o goberno local non se botou atrás. Polo menos na forma. No fondo xa houbo outras cuestións, pero, en teoría, non se botaron atrás e permaneceron, efectivamente, pois firmes na súa intención de cobrarlles a taxa de terrazas. Polo tanto, lle impuxeron esa taxa. Seguindo a súa lóxica, por suposto. Pero miren, non levamos 6 anos agardando pola ordenanza. Levamos desde 2023, 3 anos. É certo que estivemos traballando xa no ano pasado neste texto, pero non levamos 6 anos. A redacción dunha nova ordenanza de terrazas está no acordo de investidura de 2023, non de 2019. Despois, nós o que consideramos e o que dicía na primeira intervención desde o BNG, creemos que é unha boa ordenanza, é unha boa ordenanza para as coruñesas e os coruñeses, no seu conxunto. Non persegue beneficiar especificamente a un sector, o que pretende é devolverlle ás coruñesas e aos coruñeses o seu dereito ao espazo público, primeiro, e tamén queremos dicir que nós esta ordenanza ya aprobamos á cidade da Coruña. Non lla aprobamos ao goberno municipal, aprobamos á cidade da Coruña, porque as coruñesas e coruñeses, como dixen ao comezo, rogáronnos por distintos medios e diversas asociacións de todas as sensibilidades nos pediron que se puxese orde neste asunto. E, polo tanto, nós o que facemos, facémonos eco disto, ademais de, evidentemente, do que nós mesmas observamos cando percorremos as rúas da nosa cidade. E para rematar, señor Lorenzo, en todas as ordenanzas que eu levo negociado co goberno municipal e que levamos negociado desde o BNG, co goberno municipal, a das vivendas de uso turístico, a de mobilidade, etcétera, etcétera, esta, sempre, sempre, sempre dixen nas aprobacións iniciais que teríamos en conta as achegas e que lle exixíamos ao goberno municipal negociar o que se incorporaría e o que non de cara ás aprobacións definitivas. Sempre o dixen, é o noso talante, escoitar a xente, escoitar as súas achegas, ver todos os puntos de vista e reflectir todo iso nas ordenanzas. É o noso talante, fixémolo sempre e vámolo facer sempre. Esta ordenanza non é unha cuestión distinta. Que vayamos estudar esas achegas non significa que as vayamos a aceptar, significa que as vamos a estudar e que as queremos negociar co goberno local. Iso é o que significa. E para rematar, señora Díaz, eu sei que chamaron algunhas entidades, pero hai entidades que tamén nos fixeron chegar a súa queixa porque non foron escoitadas. E son entidades que padecen, vouno dicir así, padecen en moitos casos pois a falta de control e os desmadres de algúns locais de hostalaría. Polo tanto, non escoitaron a todo o mundo e queremos que este é un bo momento, non? Este impás da exposición pública. Nada máis. Grazas, señora Veira. Turno de peche para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Mire, si algo son previsibles son ustedes, ¿eh? Yo ya les conozco su discurso del diálogo, porque ustedes, lo dije antes y lo digo ahora, visten el santo del diálogo y si quieren aprovechamos que está el carnaval, disfrazan el diálogo con la imposición. Mire, llamar a los representantes, traerlos al concello, explicarles lo que les van a imponer, eso no es diálogo, ¿eh? Eso, olvídense, eso no es diálogo. Diálogo es escuchar y atender peticiones, no decir ustedes lo que van a hacer. Por eso ya le digo, claro que son ustedes predecibles. Y aparte, me llama la atención, nosotros denunciamos mucho, que dice usted que soy predecible, que ustedes no están en la calle, que poco se relacionan en la calle con los problemas de los ciudadanos, pero también me da la sensación que leen poco la prensa. Porque yo lo que he visto en prensa durante todos estos días son la queja de todos los sectores y todos tienen un denominador común. No se nos han escuchado nuestras peticiones. No lo dice el Partido Popular, lo dicen los afectados. Entonces yo le recomiendo que lea el periódico, que escuche y que lo que dicen las asociaciones afectadas y sobre todo, ya le digo, que ese falso diálogo del que ustedes hablan, que no existe. Mire, yo sé que la norma es compleja. La norma es compleja, pero a mí creo que tiene muchos fallos esta norma. Primero, tiene una rigidez normativa muy grande para una casuística muy grande, porque la verdad que aquí cada calle es un mundo, ¿no? Luego, tienen ustedes, pretenden ustedes hacer un diseño estético demasiado dirigido. Y es cierto que todo esto va a producir una serie de inversiones, una serie de gastos a los hoteleros, que ya están, es un sector pues, que últimamente pues, está sufriendo mucho con el tema de los costes laborales, el tema de los costes de los productos, el tema de las tasas de las terrazas, que las han ustedes duplicado desde el año pasado. Y yo me pregunto si tienen ustedes previsto en el futuro cualquier tipo de ayuda, línea de ayuda a estas personas a las cuales le van a exigir inversiones en sus establecimientos. Porque me da la sensación de que no, ustedes imponen, pero ya digo, al final lo que están perjudicando es a un sector. Ya digo, crea mucha inseguridad jurídica. Hay mucho concepto jurídico, hay mucha discrecionalidad que no se sabe cómo se va a resolver y luego se deja a criterio, pues no sé, de la persona que le corresponda. Luego no está para nada y ni soluciona el problema que existe entre la compatibilidad entre el descanso vecinal, que es importante, que está unido al derecho a la salud, y la propia actividad económica hostelera. Luego, cómo se va a hacer el control, ¿no?, y el cumplimiento de los horarios, porque desde luego lo que tenemos claro es que todo se basa en un régimen sancionador, pero van a tener un problema de cómo van a certificar ustedes los cumplimientos por falta de personal. Y luego la transición que de un paso de una norma a otra, y eso todo me parece que es un plazo muy, muy corto el que exigen para la adaptación a la nueva norma. Por supuesto que yo goberné hace 10 años. También ustedes, ya le digo que desde hace 10 años no volvieron a ganar nunca unas elecciones. Siempre las ganó el Partido Popular y gobernaron ustedes, o la Marea, con el apoyo del Partido Socialista, ahora con el Bloque Nacionalista Galego. Eso sí que es cierto, que yo ya le digo hace 10 años que no gobierno, pero también es verdad que nunca ustedes ganaron unas elecciones, que siempre las ganó el Partido Popular. Yo estoy aquí como oposición, y como oposición tengo que hacer mi labor fiscalizadora, que la voy a seguir haciendo, por supuesto. Y ya le digo, y le denuncio, esta norma no responde a una realidad que hay en la calle. Y esta norma se ha hecho sin el consenso y sin el diálogo necesario con todas las partes afectadas. Abrimos ahora este proceso, porque estamos en la aprobación inicial. Yo le dije lo que iba a hacer, recoger las peticiones de todas las personas afectadas, porque nosotros lo que queremos hacer, aparte de fiscalizar, que es nuestra labor, y estamos aquí para ello, Para fiscalizar al gobierno es también aportar. Porque nosotros queremos ser una oposición seria, nosotros queremos ser una oposición constructiva y, sobre todo, queremos ser una oposición coherente. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno xa para o Goberno, señora Díaz. Grazas, señora alcaldesa. Pois, efectivamente, como día a señora Veira, agora ábrese ese prazo de exposición pública, ese prazo de alegacións, de achegas, de propostas e melloras que cando se vayan realizando, conforme se vayan realizando, analizaremos a súa pertinencia, nos volveremos sentar coas asociacións. Por suposto, sí, analizaremos ese plazo de implementación en base a cando vai a ser esa aprobación definitiva. Se hai que alongalo, pois alongarase. E por non entrar moito outra vez no que di o Partido Popular, porque volve co mismo, coa falta de consenso e diálogo, e di que veñen fiscalizar, e eu digo, por que non traen aquí propostas reais? Leron a ordenanza? Non o sei, porque senón poderían falar de puntos concretos, non de xeneralidades, non? E volvo a dicir, e vostedes por que non escoitaron no 2013? Que non acabo de comprender, non? Con respecto ás novas de prensa e a información que sae na prensa estes días, coido que debería ler con máis atención e profundidade. Pero ben, volvamos ao que debería ser o esencial deste debate, non? Que é a ordenanza de terrazas, e como dixen antes, non é só ordenanza de terrazas, sino que estamos a falar dun modelo de cidade. Vai de como equilibramos, de como balanceamos esa actividade económica co descanso veciñal, coa accesibilidade universal e con ese dereito ao uso compartido do espazo público. E, por suposto, como xa dixen, isto non é sinxelo, porque isto implica tomar decisións que non van de agradar ou non buscan agradar a unha única parte, non? Sino que estas decisións teñen que servir o interese xeral. Por iso a norma pois actualiza a regulación do 2013, incorpora eses criterios de accesibilidade, de seguridade xurídica, aínda que vostede diga o contrario, de criterios estéticos, recoñece esas realidades que xurdiron despois da pandemia e establece, e sí que establece, mecanismos de control e de convivencia. Pero, sobre todo, levo estas tres intervencións falando do que me parece máis importante, non? Dese equilibrio que é o fundamental, o equilibrio entre quen emprende e quen descansa, entre quen traballa e quen vive nun determinado lugar, entre o dinamismo económico e a calidade urbana. Este ten que ser, e debería ser, o verdadeiro debate, non? E fronte, pois o seu ruido, eu quédome cos feitos, como dixen. Sí, houbo e hai diálogo co sector, diálogo coa veciñanza, hai unha adaptación progresiva a estes novos cambios, a estes criterios estéticos, e é unha norma pensada para durar anos, non simplemente para saír en titulares. Porque ao final gobernar non é prometer solucións simples a problemas complexos, porque eso non é posible, sino que é moderar e pensar nesa cidade que vén, nesa cidade que queremos. E esta ordenanza vai deso, desa Coruña que queremos, máis habitable, máis accesible, con mellor convivencia. E por eso pedimos o voto favorable. E para rematar, de novo agradecer ao Bloque Nacionalista Galego non só este voto favorable, senón e sobre todo ese traballo conxunto, ese traballo colaborativo que, como digo, tantos bos froitos nos está dando. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Díaz. Procedemos, por tanto, á votación deste asunto número 5. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Queda aprobado. Pasamos xa ao asunto número 6, señor secretario. Asunto número 6, aprobación inicial do Plan Municipal de Xestión de Residuos do Concello da Coruña para o período 2025-2030. Igualmente, maioría simple. Ben, pois ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente, señora Neira, e despois hai unha quenda de 4 minutos por grupo. Señora Neira, cando queira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, antes de nada, bienvenida, señora Prieto, muchos aciertos que, indudablemente, todos los aciertos de cualquier concejal que se siente en esta corporación, con independencia del partido al que represente, serán aciertos para la ciudadanía. Bueno, efectivamente traemos en este punto esta aprobación inicial para someterla en este pleno después de haber pasado por la Junta de Gobierno de lo que es este Plan Municipal de Gestión de Residuos 2025-2030. Voy a tratar de hacer una exposición suficientemente clara, pero voy a tratar de ser breve, porque lógicamente tienen ustedes el documento ahí, es un documento muy fácil de leer, es un documento que técnicamente tampoco es un documento de carácter excesivamente complejo y, no obstante, tanto yo como concejala como el equipo técnico está a disposición de cualquiera de ustedes para cualquier cuestión que pudiera surgir, si no en este momento, más adelante. Sabemos que la obligatoriedad de aprobar los planes municipales de residuos viene dada por la Ley 722 de 8 de abril, la famosa Ley de Residuos y Suelos Contaminados para una Economía Circular, que no deja de ser sino, bueno, pues al final, la introducción en el ordenamiento jurídico español de una directiva de la Unión Europea que, lógicamente, nos obliga a todos los Estados miembros. ¿Cómo hacemos este plan municipal de residuos? Bueno, pues con un reto clave que va a ser la sostenibilidad desde tres puntos de vista. Siempre se habla de la sostenibilidad, pero la sostenibilidad se tiene que ver desde un punto de vista económico, ambiental y, lógicamente, social. Y busca situar a la ciudad de A Coruña como un referente de políticas medioambientales. Este año se cumplirán 30 años de aquel día fatídico en el que se derrumba Bens, en el que fue un gobierno socialista, el gobierno de Francisco Vázquez, el que hace de aquella desgracia una oportunidad para cambiar el tratamiento de los residuos y para cambiar las políticas medioambientales, lo cual supuso, a pesar de todos los palos en la rueda que sufrió el modelo Nostián, supuso desde luego, bueno, pues un punto al que mirar, desde luego un referente a la hora de tratar los residuos totalmente novedoso en aquel momento, premiado también desde el punto de vista internacional. Por lo tanto, yo creo que ese es un objetivo que quienes ocupamos puestos de responsabilidad en la administración pública y quienes ocupamos en este caso un puesto de responsabilidad en el área medio ambiente no podemos perder de vista, aunque solo sea por respeto a quienes trabajaron antes de nosotros en estas cuestiones. Tenemos que decir que la inversión de este plan va a ser de 186 millones, un poco más de 186 millones entre el año 2025 y 2030. Estamos hablando de una cantidad que estará financiada tanto con fondos municipales, estatales, europeos y también a través de los llamados scraps, que saben ustedes que son los sistemas colectivos de responsabilidad ampliada del productor. Desde Ecoembes a todos los sistemas de responsabilidad que ahora mismo están en el ámbito textil o en cualquier otro tipo de elemento. Cuenta, por tanto, con el respaldo económico suficiente y se basa en 5 grandes líneas estratégicas. En un primer lugar, la reducción en la generación de los residuos. En un segundo lugar, en el incremento en la recogida separada, la mejora de la calidad en esa separación, contar también con el compromiso de todos los grupos de interés y minimizar los residuos que acaban en el vertedero. Y voy a explicar de manera muy sucinta cada una de estas 5 líneas estratégicas. En cuanto a la generación de los residuos, estamos hablando que el objetivo es claro, es reducir un 10% los residuos per cápita en el año 2030 respecto a 2018, con una meta intermedia del 6% en el año 2027. Hoy en día, cada coruñés genera 421 kilos de media de residuos al año. y es, por tanto, una cifra que tenemos que tener todos claro que es necesario absolutamente reducir. Hay que incrementar también la recogida separada, alcanzando el 60% en el año 2030. El 60% en biorresiduos, el 70% en papel y cartón, 45% en envases, 70% en vidrio y 40% en el textil. Hay que mejorar la calidad de la separación de los residuos recogidos, reduciendo los impropios, que es un grave problema que todos tenemos y que además es evidente. No se está separando de manera correcta y los impropios al final no suponen solamente un problema de carácter medioambiental, sino que suponen un problema de carácter económico para las arcas municipales, pero también para el bolsillo de los ciudadanos. Y precisamente hay que conseguir, y con esto voy al cuarto objetivo, el compromiso de todos los grupos de interés, porque es necesario involucrar no solamente a las empresas, no solamente a los grandes productores de residuos, no solamente a la hostelería, no solamente a las áreas industriales, sino también al ciudadano que en su casa tiene que ser consciente de cuánto cuesta el reciclaje y cuánto supone desde todos los puntos de vista reciclar bien. Por lo tanto, se tiene que hacer también un esfuerzo en cuanto a la transparencia, en cuanto a la manera de comunicar cuánto supone reciclar. Y la última línea estratégica es minimizar, lógicamente, aquellos residuos que no tienen posibilidad de tratamiento y que acaban en vertedero, con un objetivo de que sean solamente el 20% antes de 2030. Todo ello, lógicamente, bueno, pues con el ánimo y con el objetivo máximo de hacer de nuestro sistema de recogida y de este plan municipal de residuos, de hacer una ciudad mucho más sostenible. Se recogen toda una serie de actuaciones en este plan municipal, incluye no solamente grandes líneas estratégicas o no solamente lugares comunes que todos desde el punto de vista filosófico podemos compartir, sino que se recogen actuaciones concretas en programas contra el desperdicio alimentario, por ejemplo. Somos conscientes de que ahora mismo el desperdicio alimentario supone, bueno, pues un importante problema, no solamente para nuestro municipio, para muchos municipios, y se tienen que hacer actuaciones. Se han venido también haciendo actuaciones de concienciación, pero se tienen todavía que hacer muchas más en convenios con mercados municipales, en la recuperación y la distribución de los alimentos en buen estado para lo que son comedores. Es verdad que eso tiene toda una serie de dificultades en cuanto a la seguridad alimentaria y en muchas ocasiones tiene más problemas que beneficios, pero hay que desde luego seguir avanzando para hacerlo en condiciones de seguridad. Cuestiones más mundanas, como puede ser, pues, esos talleres de cocina que se pueden dar en nuestra red de centros cívicos para que todas las generaciones entiendan cómo aprovechar mejor la comida, o otras medidas que ya existen en otros municipios, sobre todo con la hostelería, grandes productores o grandes generadores del desperdicio alimentario, como son los locales de última hora, donde se puede vender todo aquello que no se consume y que va a acabar en la basura a precios reducidos. También en programas vinculados con el consumo responsable y la economía circular. Volver un poco atrás. Se ha pasado unos años de todo aquello que no nos vale, automáticamente va a la basura y se repone por algo nuevo. Es quizás importante que volvamos, bueno, pues a fomentar esos centros de reparación, que volvamos a fomentar los mercados de segunda mano y que también se haga desde el punto de vista municipal. Todos sabemos que, por ejemplo, en el ámbito de lo que es el ámbito del textil, las tiendas de segunda mano empiezan a tener, bueno, un auge importante, y lo tienen básicamente también por una conciencia medioambiental de que muchos de los que son sus usuarios. Es importante que desde las administraciones públicas se fomenten plataformas que ayudan a esos mercados de segunda mano. Hay que pensar además que el residuo textil es uno de los más altamente contaminantes y que supone no solamente un problema en nuestra ciudad o en nuestro país, sino que supone un problema a nivel mundial. Hay que impulsar el uso de los envases retornables en el canal Horeca, que son los hoteles, restaurantes, las cafeterías, el catering, y hay lógicamente que estudiar, bueno, pues la posibilidad de incentivos fiscales o económicas a las actividades efectivamente de reparación y reciclaje de todo tipo de aparataje. También hay que poner en marcha programas de control de calidad de la recogida utilizando nuevas tecnologías. Hay que seguir avanzando. Se habla mucho de la inteligencia artificial, se habla mucho de los avances tecnológicos y se está trabajando también para ver en qué medida se puede ir identificando quién recicla mejor para cumplir con esa obligación que no está inventada por este gobierno ni por ningún gobierno local de este país, sino que viene derivada de Europa, que es el que contamina más, tiene que pagar más, y el que contamina menos y tiene buenas prácticas tiene que resultar bonificado. Por lo tanto, se está también trabajando y estudiando todos esos avances tecnológicos para poder identificar en la medida de lo posible cómo se están abriendo los contenedores en muchas ocasiones con dispositivos o con chips que nos permitan saber cuánto pesaje se está metiendo en determinados contenedores y si eso es compatible, por ejemplo, con una bolsa de orgánicos o con dos bolsas de orgánicos, si no estamos hablando de Locales de hostelería, que pueden tener, lógicamente, más cantidad. Hay que reforzar la recogida separada de los biorresiduos, los textiles, el aceite y el voluminoso, y hay que buscar la colaboración de todos los productores. Hay que seguir aumentando el servicio de puntos limpios. En este mandato, la red de puntos limpios de proximidad ha pasado de 4 a 11 para llegar a más barrios, y tanto el plan municipal como la futura licitación de Nostián prevé que se siga creciendo en esos puntos limpios, con una mejora en cuanto a la ampliación de horarios, la seguridad y esos servicios tanto de punto limpio fijo como los móviles. Y en la misma línea se tiene que trabajar también, o se establecen medidas concretas con los barrios más rurales de la ciudad para responder a una demanda, y es qué hacer con las podas, para darle precisamente a los vecinos de estos barrios un servicio mejor para la recogida de las podas que pueda ser además compatible con esa reutilización de estos restos de carácter vegetal. Seguiremos utilizando también el compostaje, ampliando la actual red de composteros en los barrios, que ha pasado de 1 a 4, y se quiere consolidar también la recogida selectiva en eventos de gran afluencia. Todos somos conscientes que se hace un esfuerzo importantísimo por parte de este ayuntamiento cuando nos encontramos en grandes eventos. No solamente se trata de que al final quede limpio el espacio, sino que toda esa cantidad de residuos puedan ser depositados de una manera correcta, y por lo tanto hay que trabajar también en esos grandes eventos. Y por otra parte, licitaremos, lógicamente, los nuevos contratos de recogida de aceite y textil que están todavía pendientes y en estudios. Hay que hacer una mejora de las infraestructuras. Aquí está el tema de Nostián, lógicamente está ahora mismo en licitación. La renovación de Nostián va en la misma línea de lo que es este plan municipal, y el plan municipal en la misma línea de lo que va a ser la licitación de Nostián. Mejorar las tasas de recuperación y reciclaje, reducir el número de desechos, maximizar la producción de biogás. Y todo ello con comunicación y sensibilización, comunicación y sensibilización. Es imposible cambiar la mentalidad, hacerlo, ni por parte de este gobierno ni por parte de ningún gobierno se puede cambiar la mentalidad ciudadana de un día para otro. Lógicamente hay que asumir los errores que se pueden cometer. Hay que asumir que todas esas tasas de recuperación ahora mismo que tenemos la implantación del quinto contenedor tienen que ser indudablemente mejoradas, y se tiene que trabajar en todo lo que supone este plan municipal de la mano de esas campañas que tienen que ser constantes, en las que, como hace tantos años, se concienció a los vecinos y a las vecinas de que era necesario tener dos cubos en casa y que era positivo para el medio ambiente, pero también para nosotros como ciudad y para nuestros bolsillos, reciclar bien y reciclar mejor. Por lo tanto, seguiremos en lo que son las campañas, el refuerzo no solamente en los centros educativos. Es verdad que en muchas ocasiones todos tenemos tendencia a ir a los centros educativos, son público cautivo, los niños en el colegio obligatoriamente van a tener que escuchar lo que el ayuntamiento les quiera decir, pero para nosotros es muy importante, y así lo estamos haciendo también desde el área de medio ambiente, acudir a otro público, a los centros cívicos, los mayores, las mayores en sus casas, quienes se encargan de cocinar, quienes se encargan de llevar el peso de la casa, son en muchas ocasiones quienes son, al final, los máximos recicladores o los que no lo hacen, y por lo tanto es importante concienciar sobre todo lo que he dicho y también acudir a determinados colectivos y determinados lugares donde es importante para nosotros trabajar. En este caso les puedo decir que desde el área de medio ambiente se ha trabajado en el barrio del Portiño, en Campanario, precisamente porque es un foco de contaminación importante y hay que trabajar también de la mano de quienes allí viven para que sean conscientes, de todo lo que puede suponer una mala práctica para el mar, para el suelo y para todo lo que es el entorno. Espero no haberme extendido demasiado, o si me he extendido demasiado les pido disculpas y por mi parte, para lo que sería la exposición de este plan municipal de residuos, nada más. Grazas, señora Neira. Comezamos o debate, como xa comentei, unha quenda de 4 minutos, turno do BNG. Señor Jorquera. Moitas grazas. Un saúdo en primeiro lugar ao público que está seguindo este pleno, o persoal do Concello. Ás persoas da prensa e aos membros da corporación, en particular a señora Prieto Riera, que lle dou a benvida como nova concelleira. O BNG non vai obstaculizar a aprobación inicial deste plan. O plan dá cumprimento a unha obriga legal, mais alén diso, avanzar cara a un modelo de xestión de residuos que realmente se rexa polos principios de reducción, reciclaxe e reutilización, require de planificación, partindo dunha diagnose realista e crítica da situación e trazando estratexias acompañadas dos recursos necesarios para acadar os obxectivos que se perseguen. Mais importante aínda se temos en conta que, por fin, tras 6 anos de demora, o Goberno local aprobou o 13 de xaneiro iniciar o procedimento para a contratación de servizos para a remodelación e explotación da planta de tratamento de residuos de Nostián, porque é inútil elaborar unha planificación estratéxica encamiñada a mellorar a reducción, reciclaxe e reutilización se temos unha planta de tratamento que apenas recicla. Os datos falan por si sós. En Nostián a porcentaxe de materiais recuperados é do 38,4% e case a metade dos residuos que entran na planta son refugallos que se derivan ao vertedoiro. Un vertedoiro, ademais, que xa está case ao límite da súa capacidade, ao límite da súa vida útil. En total, no Concello da Coruña, recupérase menos do 43% dos residuos municipais e derívanse a vertedoiro case o 46%. Pero por moito que sexa necesario un plan, este é inútil se moitos dos programas de actuación que se enuncian logo non se executan. A análise e diagnose da situación actual recollida no plan reflicte algún dato positivo, como a tendencia á baixa na xeración de residuos per cápita. Pero, en cambio, hai outros datos moi preocupantes. Entre 2018 e 2023 houbo un descenso do 8,5% na recollida separada da fracción orgánica. Ademais, o nivel de impropios do residuo recollido é superior ao requerido pola lei estatal para que sexa considerado recollida separada, destacando en particular a presenza de envases domésticos e tamén de papel e cartón. Doutra banda, o 61% dos residuos orgánicos están sendo depositados en colectores destinados á fracción inorgánica. E así acontece tamén co 66% do papel e cartón, o 39% dos envases de vidro e o 74% dos residuos téxtiles. O documento reflicte a baixa cifra de recollida separada en envases de vidro e residuos de aparatos eléctricos e electrónicos, que as recollidas selectivas de papel e cartón só acadan o 27%, reflicte tamén o baixo índice de recuperación de residuos téxtiles, o 19%, de envases de vidro, de envases domésticos, plásticos e metálicos, e que o índice de recuperación de residuos perigosos é ínfimo. Por iso, en multitude de ocasións temos insistido na necesidade de desenvolver campañas de información e sensibilización para facilitar que cidadáns e empresas fagan unha xestión correcta do lixo. Porén, na análise e diagnose da situación, recoñécese que o Concello non dispón dun plan local de prevención na xeración de residuos e os déficits de información na implantación do quinto colector sen ir precedida dunha campaña intensa de educación e información que chegase de verdade a todos os fogares, desde o noso punto de vista son un mal precedente. Como é que haxa veciñas e veciños que reclamen dispoñer de colectores de aceites domésticos na súa urbanización e que se tarde meses en atender esta demanda? Insistimos, por tanto, máis unha vez, na necesidade de desenvolver esas campañas de información e sensibilización. Pero non abonda. Creemos que hai que avanzar na implantación de sistemas de pago por xeración. <coughs> Hai que incentivar, mesmo fiscalmente, que persoas e empresas reduzan, reciclen e reutilicen, e tamén que se separe e deposite correctamente o lixo. Para iso creemos que hai que avanzar cara a un novo sistema de contenerización, aplicando modelos que permitan dunha banda o pago por xeración e doutra impidan que se vertan residuos sin control. A nova licitación do servizo de recollida é unha oportunidade para avanzar cara a este modelo. E todo isto, desde o noso punto de vista, debe ir acompañado dun reforzo de inspección para penalizar as malas prácticas. Agardamos que sexan tidas en conta estas consideracións, mais en calquera caso o BNG vai votar a favor da aprobación inicial deste plan. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Amado. Buenos días a los presentes y a quienes nos siguen por streaming. Bienvenida, Melissa. Traen hoy para aprobación inicial el Plan Municipal de Gestión de Residuos 2025-2030. Este plan llega con el retraso habitual en este ayuntamiento. Ese es obligatorio desde la Ley 2022 y municipios de nuestro entorno como Arteixo lo tienen desde hace años. A Coruña llega con 3 años y medio tarde y con el documento 2 años guardado en el cajón. Se aprobará definitivamente con suerte en la primavera del 2026, para un plan que caduca en el 2030. Es simplemente un absurdo. Así la planta de Nostián operará según los nuevos criterios en 2028. ¿No sería lógico adaptar la vigencia del plan a la nueva realidad de la planta? Solo hay una explicación, la nula intercomunicación interdepartamental de su gobierno, señora Rey. Señor Lage, usted afirma que tendremos la mejor planta posible, pero los objetivos de 2029 son poco realistas. Usted manifestó en la Comisión de Nostián que ningún sistema de España baja del 20% de rechazos y que la normativa depende de quien gobierne. Así figuran las actas. Ya vemos su gestión, subir el recibo a los vecinos en lugar de fomentar soluciones eficaces. Además, en el documento reconocen explícitamente que la ciudad carece de un plan local de prevención de residuos. En todo este tiempo, solo se han preocupado de recoger y enterrar la basura, pero nunca de reducir la generación de residuos. La verdad es que dice muy poco de su trabajo. Y hablemos del quinto contenedor. 2 años desde su obligatoriedad y llegamos otra vez tarde. Resultado, 100.000 euros de multa, que pagaremos todos por su incapacidad. Han llenado las calles de contenedores inorgánicos adaptados con boca reducida, sin orden ni concierto. ¿De verdad creen que esto facilita el reciclaje o solo genera confusión y ocupa espacio público? Los datos son demoledores. En 2023 solo se recogía separadamente el 16% de la basura, con una fracción orgánica de mala calidad, y estamos por debajo de la media estatal en vidrio separado y aparatos electrónicos. Les queda mucho trabajo. Necesitan una nueva ordenanza de limpieza viaria adaptada a la ley y un escenario de cambio real con un nuevo contrato de recogida de basuras y de contenedores. Si no lo hacen, el recibo de la basura que pagamos todos los coruñeses seguirá subiendo por su falta de rigor. Para cumplir con Europa no bastan papeles. Hacen falta campañas de concienciación, estímulos fiscales, una recogida eficaz y una valorización real en Nostián que minimice el vertedero. Y hablando de Nostián, señor Lage, ¿por qué no negociaron los impuestos del vertedero? Tienen facturas de 160.000 euros al mes como mínimo guardadas en un cajón desde el 2023. Si su técnica de negociación, que así lo expresó en la comisión, nos va a costar 15 millones de euros a los coruñeses extra, le pedimos por favor que deje de negociar en nombre de todos los coruñeses. Ya perdonó 7,3 millones de euros sin contar con los informes de tesorera, interventor o secretario. Para terminar, echo de menos en el plan la presencia de unos residuos intangibles pero muy tóxicos en nuestra ciudad, como son las actitudes autoritarias de la alcaldesa y del alcalde en funciones permanente. O también echo en falta la presencia de o ferro frío, ese no que baten, que tanto le gusta nombrar al señor portavoz. Un material imaginario usado para repeler criaturas mágicas como hadas o demonios, de sus relatos fantásticos. En A Coruña non luchamos contra hadas ou demonios, sino contra baches, facturas sin pagar e su mala gestión. O ferro frío cotizará ben en contos de hadas, pero aquí o que nos costa diñeiro real son os intereses de demora que nos costan as facturas sin pagar guardadas nos caixóns ou os novos precios aplicados aos contratos en precario. Dejen la magia para su tiempo libre. Les pedimos que cumplan el presupuesto. Dejen de endeudarnos y gestionen de verdad los residuos, tanto los de la calle como los de su dialéctica desconectada de la realidad. Muchas gracias. Moi ben, señora Neira, ten a palabra. Bueno, muchas gracias. Voy a empezar por el señor Jorquera. Le agradezco efectivamente, bueno, pues todo lo que usted plantea y puedo estar de acuerdo en el grueso de de lo que comenta. Es verdad que ha habido un descenso en lo que son las tasas de recuperación o en cuánto se está reciclando mejor o cuánto se está separando mejor en origen, y eso es una realidad. Pero también es verdad que no viene de ahora, ni viene del año 2019, viene seguramente de muchos años en los que se fue abandonando lo que ya funcionaba bien y se fue cayendo en la rutina de mirar poco para lo que eran los sistemas de recogida de basuras y de recuperación. Y eso al final generan unos malos hábitos que hay desde luego que invertir. Se implanta el quinto contenedor y se implanta el quinto contenedor cuando se puede implantar. Cuando se puede implantar. Podemos volver a explicar qué sucede con el quinto contenedor o cuáles fueron las dificultades de carácter técnico a la hora de poner en marcha el quinto contenedor. Y después le contestaré al señor Amado sobre si lo pusimos con orden o sin orden. Es decir, la puesta en marcha del quinto contenedor o las tapas que cambian el sistema de recogida y pasa de ser un envase de inorgánico a ser un envase de resto, viene avalado lógicamente por los técnicos, que son los que saben cuál es la ratio de contenedores, cuál es la distancia entre ellos, cuáles son los que más se llenan y todo este tipo de cuestiones. Como usted comprenderá, no lo decido yo, ni lo decidiría usted de ser el concejal, ni lo decidiría tampoco el señor Jorquera si fuera el concejal de Medio Ambiente. Para eso están quienes están en el día a día sabiendo efectivamente cuáles son las necesidades en la calle. ¿Que hay margen de error? Evidentemente que hay margen de error, pero también hay margen de acierto y la situación no es catastrófica. Campañas de sensibilización y concienciación, indudablemente, y se está trabajando además para sacar una campaña en breve que vuelva a recordarle a la gente no solamente lo que tiene que hacer con el quinto contenedor, sino que es importante separar mejor para acabar reciclando más. Pero se ha hecho una campaña importante también en estos meses. Se ha acudido, nos hemos puesto en contacto con todas las entidades vecinales, que al final son los interlocutores que tiene el Gobierno municipal, para explicar cómo se tenía que hacer. Se han repartido, se han puesto carpas, se ha hablado con todo el mundo, se ha explicado en la prensa, he hablado yo en innumerables ocasiones también en la radio, en los medios de comunicación. ¿Podríamos haber llegado a todas las casas? Pues en eso se está trabajando para efectivamente acabar haciéndolo y acabar haciéndolo mejor, pero también es verdad que los cambios en la mentalidad o los cambios en lo que consideramos que es más cómodo, que es tirar todo al mismo cubo, no son tan sencillos como que el ayuntamiento mande un imán que se coloque en la nevera para explicar cómo se tiene que hacer. Porque todo el mundo sabe que a los envases no pueden ir los restos orgánicos, que nadie quema, como dice un amigo mío, nadie quema billetes de 500 euros. Pero, sin embargo, no somos capaces de entender eso. Si en muchas ocasiones al final es una cuestión de conciencia personal y hay que apelar a esa conciencia personal. Y apelar a esa conciencia personal, si ya no es desde el punto de vista medioambiental y de respeto a lo que es nuestro presente y también al futuro de las generaciones venideras, por lo menos a lo que es el dinero que eso supone en el impacto de las arcas públicas cuando las cosas no se están haciendo bien. Nostián efectivamente se está trabajando, se ha trabajado mucho en la licitación, se ha trabajado para que esa licitación responda a unas características técnicas, y hablo de las técnicas absolutamente ajustados a lo que nosotros consideramos bien. Es verdad que no podemos hablar de Nostián sin hablar de Sogama o sin hablar de la escasísima colaboración que ha tenido la Xunta de Galicia siempre en el modelo Nostián, cuando a lo mejor hace mucho tiempo se tenían que haber sentado de un lado y del otro para tratar de hacer compatibles un modelo y el otro, en cuanto a lo orgánico o en cuanto a lo orgánico. Lo cierto es que Nostián, en cifras globales, tiene unos índices de recuperación mayores de los que puede tener Sogama. Mayores. En una ciudad pequeña, con todos los ayuntamientos que están metidos en ese consorcio y que, por tanto, también mandan sus residuos a Nostián. Y, por lo tanto, yo creo que eso es algo de lo que hay que sacar pecho, desde luego mejorando y siguiendo apostando por un modelo que nada tiene que ver con el do Sogama. Y ahora ya voy con usted, señor Amado. Yo no lo veo todo catastrófico. ¿Que hay puntos de mejora? En todo hay puntos de mejora. El concejal que se siente en cualquier área de responsabilidad pensando que ha descubierto la pólvora, vamos, está abocado al ridículo o al fracaso, ambas cosas a la vez. Pero, lógicamente, se ha hecho lo que se puede con lo que se tiene, con los medios de los que se disponen, y se ha hecho mucho y se ha trabajado por parte de mis compañeros del área de medio ambiente, a los cuales yo les quiero felicitar el trabajo y el esfuerzo. Bien, no se han colocado el quinto contenedor al tuntún. No se ha colocado el quinto contenedor al tuntún. Evidentemente, el contenedor de envases tiene la boca cerrada porque nos lo mandan poner así. Y se tendrían que cerrar porque nos lo manda poner así, nos lo manda poner la Xunta de Galicia así. La Xunta de Galicia en ningún momento autoriza a que los contenedores vayan de otra manera, porque la Xunta de Galicia, yo podría hacer demagogia y decirle que la culpa es de la Xunta, hombre, pero es que la Xunta de Galicia también tendrá que cumplir la ley. La ley, por cierto, que nos obliga a todos, con independencia del partido político al que representemos, a todos. Y no venimos tarde. Usted me habla de Arteixo. Arteixo efectivamente tuvo algún plan municipal de residuos. El primero en la ciudad de A Coruña con Francisco Vázquez cuando fue en Ostián. El primero. Pero les acaba de entrar en vigor ahora el 1 de enero del 26, que tampoco es que tengamos el plan municipal de Arteixo, el que podría ser equiparable al plan municipal de A Coruña desde hace exactamente 10 años. No. Acabo ya, señora alcaldesa. No, no es así. Por lo tanto, seamos un poquito más rigurosos y más precisos en los datos en los que damos. Yo agradezco el apoyo a este plan. Los planes, como todos los planes, son documentos marco que nos hacen ver las debilidades a los que nos enfrentamos, los retos a los que nos enfrentamos, los medios de los que disponemos, los objetivos que queremos alcanzar y cómo tenemos que hacerlo. Y desde luego yo creo que responde a un plan realista, a un plan que efectivamente finalizará en el año 2030 para comenzar una etapa nueva, porque en el ámbito medioambiental y en el ámbito de la sostenibilidad no finaliza nunca y por lo tanto es algo que tenemos que hacer y tenemos que hacerlo de la mano de todos, porque no solamente tiene responsabilidad el gobierno municipal o tiene responsabilidad quien ocupa las competencias en medio ambiente o el alcalde o la alcaldesa de turno. No solamente eso, es que también lo tienen los hosteleros cuando utilizan determinados contenedores como no se tienen que utilizar. Y no les voy a recordar yo determinadas calles que todos conocemos cómo se están utilizando con bolsas de carácter kilométrico y que además tienen sanciones, porque el área de medio ambiente también sanciona, gracias a la colaboración de la policía local, de la patrulla verde y en muchas ocasiones gracias a la colaboración ciudadana que nos pide constantemente que se sancione, y así tiene que ser: educación, concienciación y al que no cumple, sanción. Y por mi parte nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Grazas a todos. Procedemos á votación deste punto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Pasamos xa ao asunto número 7, señor secretario. Asunto número 7, aprobación definitiva da modificación puntual número 3 do plan parcial do sector 7, recinto feiral de Someso. Ben, ten a palabra o concelleiro de Urbanismo, señor Díaz Gallego, e despois unha única quenda de 3 minutos. Gracias, señora alcaldesa. Antes de nada, bueno, darle la bienvenida a la nueva concejala del Grupo Municipal del Partido Popular, a la señora Prieto, y desearle, desde luego, la mejor de las suertes. Con respecto a este asunto, no voy a extenderme mucho, dado que esta corporación ya aprobó definitivamente este documento y por fruto, bueno, de un criterio interpretativo de la Xunta de Galicia en cuanto a la tramitación, ¿no?, al requerimiento de una aprobación provisional, lo hemos tenido que volver a traer aquí después de retrotraer este expediente, como digo, a ese punto de aprobación provisional. Por lo tanto, no quiero extenderme mucho, creo que todos hemos analizado el documento, este documento ya se aprobó definitivamente, con lo cual entiendo que toda la corporación está a favor de que se apruebe. Es un documento que, como decíamos en aquel momento en el pleno de mayo, bueno, lo que va a permitir es implantar nuevos usos en el centro comercial de Espacio Coruña, entendiendo que no funciona solo como un centro comercial, sino como una dotación para el barrio de Someso, y por eso, bueno, permitimos esa nueva dotación tanto de empresas como de oficinas, equipamientos públicos que van a poder dar vida a un centro comercial y darle, digamos, otro tipo de espacio, ¿no? Un espacio a lo mejor más enfocado, como digo, a la dotación pública y dotaciones privadas que al meramente comercial. Por mi parte, yo creo que nada más. Como digo, está hablado, estudiado y aprobado, por lo tanto entiendo que no debería haber más debate sobre este asunto. Grazas, señor Díaz. Turno para o BNG, señora Veira. Sí, desde o BNG simplemente anunciar o voto favorable neste asunto que xa foi debatido en varias ocasións, nada máis. Moitas grazas. Turno do Partido Popular, señor Deus. Sí. Hola, bo día, moitas gracias. Bo día a todos. Benvida, Melisa. Quiero mandar también un saludo a los concelleros que no están presentes en este pleno, y en particular a nuestro compañero Roberto Rodríguez, que sé que nos está siguiendo por streaming. Hay una falta de diálogo con los hosteleros porque se nos convoca para una reunión y luego no se nos tiene en cuenta. La apertura de un proceso de diálogo Perdón, real disculpe, con el sector. Señor Deus, disculpe un momento. Estamos no asunto 7, modificación puntual número 3 del plan parcial del sector 7, recinto ferial de Someso. Igual vostede está no punto 5, pero ese xa foi debatido e votado. No, ten que falar do... Non, mire. Era consciente de lo sí, que hacía. pero mire, estamos no 7. Vai do recinto da modificación puntual número 3 do plan parcial do sector 7. Pode centrarse neste asunto, se non ten nada que dicir, non pasa nada, pasamos á votación, pero xa lle digo que non estamos no 5, que xa o votamos. De acordo. Centrándome no tema e no asunto que nos ocupa neste momento, non temos nada máis que decir, pois este asunto xa veu a pleno noutras ocasións, se retrotraeu no seu día, no pleno de novembro, este expediente para facer esa aprobación provisional que foi exixida pola Dirección Xeral de Urbanismo e, polo tanto, creemos, e sempre debatimos, creemos adecuado esta modificación de usos que se fai a través desta modificación puntual para que ese centro comercial, ese espacio de Coruña, espacio Coruña, que está infrautilizado, pois poda ser dotado de novos usos e poda ter un aproveitamento coherente. Se aproba tamén por interés público, precisamente esta modificación puntual, pero interés público tamén son, e hai que ter en conta, aos veciños e as veciñas de Someso, que alertaron desde o mes de novembro de que se estaba producindo, con chamadas á policía local, un risco importante na calle Francisco Pérez Carballo. E non se atenderon esas demandas hasta que, na semana pasada, o risco xa se convirteu en moi grave, unha negligencia que poido salir moi cara. Votaremos a favor deste asunto, como non podía ser de outra maneira, porque ademais na única alegación que se presentou se lle contestou, evidentemente, a esa un pouco tema que había de que o uso industrial fora compatible cos usos que se iban a establecer nese centro comercial. E, efectivamente, se lle contestou que os usos industriales que se poderían establecer nese centro comercial eran solamente os da categoría A, que son un uso compatible coas vivendas. Por lo tanto, anunciamos o noso voto a favor a esta modificación puntual. Moitas grazas. Moitas grazas. Turno de peche para o señor Díaz. Sí, agradecer el voto favorable de los dos grupos municipales, tanto del BNG como del Partido Popular. Agradecer también la celeridad, al revés de lo que comenta el señor Deus, con la que tanto Seguridad Ciudadana como Urbanismo hemos atendido el problema que ocurrió en la calle, esa calle de Someso, en la cual, bueno, pues efectivamente, fruto de esas lluvias constantes, pues por una obra que se está realizando, hay un desprendimiento de tierras, que es una cosa de lo más, no digo habitual, pero que normal, que puede ocurrir cuando un temporal tras otro llevamos, ¿no?, un mes diluviando, y creo que se ha actuado con absoluta rapidez. Creo que también desde movilidad se está actuando con absoluta rapidez ahora para derivar el tráfico, sobre todo en esos momentos puntuales que pueden producirse atascos por los accesos al Coliseum, y creo que, como digo, se ha actuado con celeridad y se ha actuado además en general atendiendo las peticiones de los vecinos, porque una de las peticiones de los vecinos precisamente es esta modificación que traemos hoy aquí para darle vida a Espacio Coruña y que el barrio no sea un barrio meramente residencial, no, sino que sea un barrio que tenga vida y un barrio que en ese centro comercial pues recupere la actividad gracias a estos nuevos usos. Por mi parte nada más, muchas gracias. Ben, moitas grazas. Procedemos á votación deste asunto número 7. Votos a favor? Grazas, queda aprobado. Pasamos xa ao asunto número 8, señor secretario. Aprobación inicial do Regulamento do Consello Local da Infancia e Adolescencia da Coruña. Respecto a este asunto hai unha emenda primeira do BNG e logo hai unha emenda transaccional entre o BNG e o Grupo Socialista respecto ao asunto. Ben, pois, como acaba de explicar o secretario, existe xa esa incorporación ao asunto que se trae á votación e ten a palabra o concelleiro de Educación, o señor Borrego, e despois unha quenda de 3 minutos. Cando queira. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bos días a todas e a todos. Benvida, señora Prieto, súmome aos meus compañeiros. Traemos hoxe a este pleno a solicitude do seu apoio á aprobación inicial do Regulamento do Consello Local da Infancia e da Adolescencia da Coruña, o CLIAC. Unha norma que non só é un trámite administrativo, senón unha aposta firme e moi clara pola calidade da nosa democracia e polo futuro da nosa cidade representado nos máis pequenos. O obxectivo central do regulamento é sinxelo pero ambicioso: Darlle voz aos nenos, ás nenas e aos adolescentes da Coruña, que participen activamente na vida política, social, cultural da súa cidade desde o seu punto de vista, desde o seu propio linguaxe, permitíndolles comunicar directamente todas as necesidades, inquedanzas, suxerencias a quen ten responsabilidade de gobernar. Isto non nace dunha vontade illada, fundaméntase nun sólido marco lexislativo que vai desde a nosa Constitución ata a Convención sobre os Dereitos do Neno de 1990. E, ademais, o regulamento dá cumprimento ao principio de interese superior do menor, garantindo que as súas opinións sexan valoradas e consideradas en todas as decisións municipais que lles afecten. O CLIA constitúese como un órgano colexiado e consultivo de participación conxunta, un espazo deseñado para asesorar, informar, debater, propoñer ideas que se tomarán en conta na xestión municipal. Para asegurar que sexa efectivamente un órgano representativo e plural, o regulamento establece unha composición de ata 45 vogalías. Nelas estarán representados alumnos e alumnas de quinto sexto de primaria e de primeiro e segundo da ESO, garantindo unha repartición proporcional entre aqueles centros públicos, privados e concertados da nosa cidade que queiran formar parte do mesmo. Queremos que o CLIAC sexa así un reflexo fiel da realidade escolar e social da Coruña. Este regulamento afectará directamente as políticas educativas locais, transformando a maneira tamén en que o Concello se relaciona cos menores, pasando de ser un modelo de xestión unidireccional a un baseado na participación e na escoita. Sempre falamos de comunidade educativa, pero moitas veces a quen menos se ten en conta precisamente son os maiores afectados desa comunidade educativa, que son os rapaces e rapazas, os alumnos e as alumnas, que neste caso terán un canle, unha canle directa co seu goberno. Os efectos deste regulamento nas políticas educativas van ser diversos. O Concello comprométese a tomar en consideración as opinións dos nenos e adolescentes e, cando sexa posible, orientar as políticas públicas cara ao logro deses intereses. Se crearán diversas accións e programas específicas destinados aos membros do CLIAC para mostrarlles a realidade social enteira da cidade, abordando áreas claves como cultura, memoria, medio ambiente, lingua, igualdade, tolerancia. Precisamente unha política educativa que terá que buscar proporcionarlle aos menores esa base de coñecemento sólidos sobre toda a súa contorna, para un obxectivo final que é facer que esa formación lles permita tomar decisións informadas e alcanzar desde a idade pequena unha forma de traballar cara á idade adulta que sexa comprometida e independente, analítica e crítica coa súa propia sociedade. Ábrese un canal de comunicación directa coa comunidade educativa, como lles comentaba, e tamén se establece a participación dos menores facendo que non se limite exclusivamente a temas escolares, senón que debe ser transversal e afectar ao maior número posible de políticas públicas municipais de todo tipo, social, económico, cultural, deportivo, de mobilidade, de seguridade, do que sexa. O regulamento alíñase coa normativa estatal que obriga ás administracións locais a promover a formación especializada en materia de dereitos para a infancia para os profesionales que teñan contacto habitual con menores, reforzando así a seguridade e o bo trato na contorna educativa e no lecer. En resumo, este regulamento que traemos para a súa aprobación inicial converte os centros educativos na base da representación cidadá nova, permitindo que os alumnos de primaria e de ESO participe directamente na construcción do futuro da cidade e, como lles indicaba antes, tanto de centros públicos, privados e concertados. Quero agradecer e destacar este texto que é froito dun traballo técnico e xurídico exhaustivo. Buscamos tamén o xeito de facer un regulamento acorde a esa linguaxe que tamén merecen os pequenos e as pequenas para que sexa o menos farragoso posible e o máis comprensible posible para a súa utilidade. Este texto xa foi informado favorablemente pola Asesoría Xurídica e pola Secretaría Xeral do Pleno. Ademais, cumprindo cos principios de transparencia, foi sometido a unha consulta pública entre o 3 e o 14 de novembro. Non se recibiu alegación ningunha nin suxestión durante este período, o que nos indica que o documento consta cun consenso técnico e social de partida moi sólido. Recibimos unha aportación por parte do BNG no texto de mellorar, se cabe, precisamente, ou de afinar un pouco máis ese texto reflectido, no que se modifica pois, a aposta porque tamén os grupos municipais estean representados con voz nese pleno que teña ou neses plenos que teña o propio Consello, para tamén manter así unha relación máis directa entre o propio pleno do CLIAC e a realidade da representación política do momento, ou Asumindo pois que efectivamente teñan tamén sempre un soporte oficial a través dun funcionario ou funcionaria do Concello da Coruña nas súas reunións ou grupos de traballo. Isto o que fai é redondear un pouquiño máis tamén ese texto que plantexamos hoxe a votación, que agradecemos, por suposto, ao BNG. Pídolles por eso o seu voto favorable, porque isto supón que os nenos as nenas da nosa cidade teñen unha opinión que tamén lle importa aos seus representantes e que seguramente será moi beneficiosa para o futuro. Pola miña parte, como exposición, nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Borrego. Turno para o BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, igual que o resto de compañeiras e compañeros que interviron, eu quería darlle a benvida á nova concelleira deste pleno, a señora Prieto. Ela igual que a min, igual que moita xente que tamén vive nesta cidade, ademais de galega é venezolana, así que, bueno, deséxolle o mellor, porque entendo que o mellor como concelleira tamén será o mellor para a cidade. Ben, nós apoiamos esta iniciativa, como apoiaremos calquera outra que estea destinada a impulsar a participación cidadá neste concello. Consideramos, ademais, que este órgano que se está a crear, o Consello da Infancia e Adolescencia da Coruña, pon o foco nun colectivo, o dos menores de idade, nenas e nenos, que ten moito que aportarlle á sociedade e que, a pesar diso, nunca tivo canles de participación. E tamén concordamos no que dicía o señor Borrego, que a participación cidadá dos menores serve tamén para potenciar a súa formación persoal e para desenvolver plenamente a súa personalidade. Eu considero que estes son valores que efectivamente a administración tamén municipal ten que tutelar. Como moi ben xa adiantou o señor Borrego, nós xa propuxemos unhas emendas a ese regulamento, unhas emendas que algunhas delas foron transaccionadas, e basicamente a nosa intención aí era garantir a presenza dos grupos da oposición. Nós entendemos que un consello de participación do que se trata é de escoitar a xente que ten algo que dicir, pero os que temos que escoitar somos as persoas que somos representantes públicas, lóxicamente, todas nós. Ademais, propuxemos que os membros do Consello fosen elixidos proporcionalmente, en atención a datos oficiais, proporcionalmente en atención, evidentemente, ao tipo de centro no que acoden, público ou privado, tanto en modalidade concertada como na modalidade pois non concertada. E propoñemos finalmente que se garantan que os grupos de traballo que se constitúan ao abeiro do Consello teñan unha actividade efectiva, e por iso pois, creemos que unha desas garantías pode ser a asignación dunha funcionaria, dun funcionario do Concello que impulse ese traballo. Con todo, a nosa valoración sobre o estado da participación cidadá neste Concello é bastante crítica. Por unha banda, meirande parte dos consellos municipais de participación, como é o caso do Consello Municipal de Deportes, o de Inclusión Social, o de Saúde, reuníronse tan só unha vez, co obxectivo de constituírse nada máis, é dicir, non se chegou a debater nada. Pero despois, pois, digo, non volveron a ter actividade. E os poucos consellos que si se reuniron máis dunha vez, como de Memoria Democrática ou de Cultura, non manteñen unha actividade continuada, o cal sería necesario para que estes órganos puidesen conseguir os seus obxectivos de garantir unha efectiva participación cidadá. Asemade, os consellos de distrito previstos na Ordenanza Orgánica de Participación Cidadá de 2004 nin sequera chegaron a constituírse neste mandato. Pois igual unha solución pode ser replantearnos esa ordenanza orgánica. Xa ten 22 anos e eu creo que a sociedade mudou moito, as expectativas da sociedade tamén mudou moito sobre cal debe ser a súa relación coa administración pública e se cadra nos temos tamén que facernos eco diso. Lembramos tamén que o Consello Económico e Social impulsado polo BNG, pero exixido pola legislación, pola lei de bases pola lei reguladora das bases do réxime local, non chegou tampouco a constituírse, a pesar de contar xa cun regulamento aprobado en pleno. Nós entendemos que todos estes consellos, de funcionar ben, permitirían deseñar mellores políticas públicas. Tamén a Comisión de Reclamacións e Suxerencias, unha comisión delegada do Pleno que ten por obxecto o control do funcionamento da Administración municipal e que por lei debe presentar un informe anual sobre as deficiencias detectadas pola veciñanza no Concello, tampouco se chegou a reunir e non se presentaron os informes de 2023, nin de 2024, nin de 2025. En canto aos orzamentos participativos, hai que sinalar que foron eliminados tras varios anos de existencia nos orzamentos de 2025, sendo recuperados a proposta do BNG no 2026. Por suposto, é necesario mellorar ese modelo para evitar que fenómenos como a fenda digital obstaculicen a participación efectiva de toda a veciñanza ou restrinxilos a propostas que se podan enmarcar no exercicio de competencias municipais. Pero en calquera caso, a experiencia ten sido positiva en canto á implicación da cidadanía e o traslado de información relevante dende a veciñanza á administración. E finalmente, remato dicindo que dende o BNG consideramos que a participación cidadá ten que ser un piar fundamental da política municipal. A participación cidadá é un vector de democratización, pero tamén serve para mellorar a comunicación entre representantes e representados e para combater posicións de desencanto coa vida política que se espallan pola sociedade. Por tanto, darlle as costas á participación cidadá é un erro e consideramos que o Goberno debe reconsiderar a súa postura e apostar decididamente polo fomento da participación da veciñanza nos asuntos públicos do municipio. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Soto. Turno para o Partido Popular. Señora Fariñas. Muchas gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, quiero saludar a todos los que están siguiendo este pleno y en especial a nuestro compañero Roberto, que nos está siguiendo, y darle la bienvenida a Militza y desearle toda la suerte del mundo. En este asunto vamos a votar la aprobación inicial del Reglamento del Consejo Local de la Infancia y la Adolescencia en La Coruña. El CLIAC, como bien nos dijo el señor Borrego, es un órgano de carácter consultivo que promueve la participación conjunta de la infancia y la adolescencia en todos los temas del asunto municipal. Ya en la Constitución se regula el derecho de la ciudadanía a participar en los asuntos públicos, por lo que le queda a las administraciones es promover las condiciones para la participación libre y eficaz, sobre todo en este caso que estamos comentando, de los jóvenes en el desarrollo político, social, económico y cultural. Por tanto, las personas menores de edad tienen derecho a que se les escuche sin que sean discriminadas por su edad o por cualquier otro motivo. En este sentido, el CLIAC les da voz a los menores de edad coruñeses y coruñesas que quieran participar en él y representarán a todos los niños y niñas de esta ciudad. Tendrán derecho a expresarse libremente y a ser informados de sus inquietudes y de las políticas públicas llevadas a cabo por el ayuntamiento de la ciudad y que les puedan afectar. Este consejo se ha constituido en mayo del año 2023, en concreto el 16 de mayo, y desde entonces se han celebrado tres plenos, el 16 de septiembre del 24, el 30 de junio del 25 y el 27 de noviembre del 25, coincidiendo con el cierre del curso escolar y Día de la Infancia, Día Internacional de la Infancia. Según el reglamento, estas sesiones deben ser semestrales y esperemos que se sigan celebrando de esta manera. Ahora, en el 2026, casi 3 años después de su constitución, se van a establecer los procedimientos y órganos que hagan efectiva la participación, que quedarían recogidos en el reglamento que hoy se somete a votación. Tardan casi 3 años y presentan un reglamento sin consensuar. Señores del BNG, volvemos a ver que sus socios de gobierno a ustedes cuando quieran los utilizan y cuando quieren los ningunean. Esperemos que el CLIAC se consolide y permita a los jóvenes participar activamente con su visión del presente de la ciudad, que ayudará a mejorar el futuro de la misma, como ya ha quedado de manifiesto en la última sesión celebrada, en la que quedó patente el compromiso con el que los jóvenes tienen con el medio ambiente, la accesibilidad de espacios públicos o la inclusión social. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular anunciamos nuestro voto a favor de la aprobación inicial de este reglamento, al considerar fundamental que los menores de edad sean escuchados, con la finalidad de poder tener en cuenta sus consideraciones y aportaciones en la vida política y social de la ciudad. Como bien ha mencionado el señor Soto, aprovechamos para recordar al Gobierno municipal que todavía no se han convocado la mayoría de consejos y comisiones municipales. A modo de ejemplo, tenemos el Consejo Municipal de Inclusión Social desde febrero del 24, el Municipal de Igualdad desde marzo del 19, de Salud desde febrero del 24, Deportes desde abril del 24, la Comisión Municipal de Bienestar Social desde marzo del 24, Movilidad de julio del 23 o Seguridad desde septiembre del 2019. Dicho esto, reiteramos nuestro voto a favor de la aprobación inicial del reglamento. Muchas gracias. Grazas, señora Fariñas, grazas ao Partido Popular. Turno de peche para o concelleiro, señor Borrego. Moitas grazas, señora alcaldesa. Permítame tamén o desexo de que os seus compañeiros de bancada se repoñan como ten que ser e, por suposto, tamén mandarlle un saúdo á nosa compañeira Diana Sobral, que tamén está pasando uns momentos de enfermidade. Con respecto ao tema dos consellos e da participación, efectivamente, a aposta deste goberno non pode ser máis clara. Xa lles avanzo que tanto o Consello de Igualdade como o Consello de Saúde xa teñen data, serán o 9 de marzo de Igualdade e o 23 de marzo o de Saúde. O Consello de Deportes en este momento tamén está traballando ocupado no ámbito do plan director, e seguramente en breve tamén haberá noticias nese sentido para a convocatoria do mesmo. A aposta está clara por parte deste Concello no que é a participación, e de feito traer aquí este reglamento do CLIAC cando, como ben dicía a compañeira do Partido Popular, leva desde o ano 23 funcionando precisamente vendo como articulalo e artellar precisamente a través dunha especie de funcionamento en test como poderíamos regulamentalo, que é o que traemos hoxe aquí. E ademais aproveitando que no seu momento os propios membros do CLIAC foron os que lle pediron á nosa alcaldesa que fixéramos o esforzo de convertir o Consello Local de Infancia no Consello Local de Infancia e Adolescencia, porque eles vían que ese proceso no que xa pasaban eses anos de traballo no Consello era unha pena que non se puidesen continuar, cando ademais a tendencia de todos estes consellos inclúe tamén pois a atención precisamente desa adolescencia inmediata cando xa entran na ESO. Ese traballo que ven facendo o CLIAC, pois está claro cando podemos dicir que xa temos membros do noso CLIAC no Consejo Asesor de UNICEF ou no Consejo Asesor da Infancia, que estamos pendentes tamén de que saia a convocatoria do Ministerio para ter membros que aspiran a formar parte del deste CLIAC no Consello Estatal de Participación. Tamén, pois, desde logo, o traballo do propio CLIAC vámoslo presentar na rede de cidades educadoras no encontro que haberá en marzo en Murcia, precisamente como experiencia de participación infantil. Había que redondealo cun regulamento e eso é o que traemos aquí. Agradecer o voto favorable ao mesmo, evidentemente é unha ferramenta importantísima para a nosa mocidade, para a nosa infancia, que esperemos dea os seus propios frutos, porque o interese é precisamente escoitalos sen ningún tipo de cortapisa e desde a súa propia idade, linguaxe e inquedanza. Pola miña parte, agradecer o voto favorable, nada máis e moitas grazas. Ben, moitas grazas, señor Borrego. Procedemos á votación deste asunto número 8, o último da parte resolutiva. Votos a favor. Grazas, queda aprobado por unanimidade da corporación. Si lles parece, para non cortar o debate das mocións, facemos agora unha parada e retomamos en 15 minutos, 20 minutos. Grazas. Ben, retomamos a sesión coa parte non resolutiva de control e seguimento da xestión. Señor secretario. Tomas de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 406 de 12 de xaneiro de 2026 a 2230 de 6 de febreiro de 2026 e dos decretos da Alcaldía desde o número 71 de 12 de xaneiro de 2026 ao 687 de 6 de febreiro de 2026. Tamén do decreto da Alcaldía de 27 de xaneiro de 2026 relativo á creación dunha comisión informativa especial de seguimento da candidatura da Coruña como sede do Mundial 2030. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Ben, moitas grazas. Comezamos polas mocións. A primeira delas do BNG sobre a mellora de Bicicoruña. Señora Veira, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Pois efectivamente traemos a este pleno unha moción sobre o servizo de Bicicoruña, que é un servizo, como xa sabe todo o mundo, que xa lle pertence o día a día das coruñesas e dos coruñeses. É un servizo que está afianzado, que a xente efectivamente conta con el, utiliza e demais, pero a pesar de ser efectivamente un servizo tan utilizado, é un servizo que necesita de melloras. Para nós, como BNG, é un servizo fundamental para promover unha cidade pois máis saudábel, menos contaminada, que teña unha mobilidade máis sustentábel, pero é certo que, aínda que nos últimos anos aumentase o número de usuarias de estacións, é certo que tamén, evidentemente, aumentaron as queixas e aumentaron tamén as necesidades, non? As principais queixas que xa temos, das que xa temos falado neste pleno son a falta de bicicletas en horas punta, estacións saturadas, barrios sen cobertura ou problemas de mantemento. Como digo, isto xa o trouxemos a pleno en reiteradas ocasións, pero é certo que a resposta do goberno municipal sempre foi pois gabarse dos grandes números de Bicicoruña e eludir a autocrítica sobre este servizo. E que fixemos desde o BNG? Como queríamos volver traer este asunto a pleno, abrimos como un pequeno proceso participativo, pedímoslle aos usuarios e ás usuarias de Bicicoruña que nos fixesen chegar as súas opinións sobre este servizo. E o que obtivemos foron pois distintas achegas que resumimos nesta moción. Son achegas, como digo, dos usuarios e das usuarias, pero todo parte dunha primeira achega que facemos desde o BNG e que consiste en cumprir co acordo orzamentario para 2026 de cara a impulsar a implicación de Emalsa e de Emusa na adopción de medidas que contribúan a asegurar a súa sustentabilidade económica. Que queremos dicir con isto? Pois que creemos que cos recursos de Emalsa se pode axudar a que Emusa poida aumentar os recursos destinados a Bicicoruña. Por qué? Porque creemos que un servizo tan grande, con tal número de bicicletas, con tal número de estacións, e que debe de aspirar efectivamente a cubrir os déficits que ten, a chegar a máis lugares na nosa cidade, pois ten que facelo evidentemente con máis recursos materiais e coa mellora da situación laboral dos traballadores, do persoal que nel traballa, en definitiva, non? Creemos que, ademais, o resto de propostas tamén se sosteñen sobre a mellora, non, da sustentabilidade económica de Bicicoruña e creemos, como creen tamén os usuarios, que hai que ampliar o servizo de Bicicoruña, o horario de servizo de Bicicoruña, porque hoxe en día non é un servizo que cubra pois os valeiros, non, que deixa o autobús na nosa cidade. É dicir, un si non pode ir a traballar en autobús, podería coller o servizo de Bicicoruña, pero é certo que o servizo de Bicicoruña pois non cubre ese tempo, non? Nós creemos que hai que aumentar o número de bicicletas, que hai que repartir as bicicletas eléctricas durante o día polas diferentes estacións da cidade para evitar a súa acumulación no centro. Esta é unha queixa que nos chega reiteradamente. Creemos que hai que elevar o tempo de balde, sobre todo para fomentar o seu uso nos desprazamentos máis longos, eliminar os 5 minutos que teñen que pasar entre que se deixa unha bici e se colle outra, porque a realidade é que hai moita xente que cando colle unha bici que está estragada ten que agardar para coller unha que non o estea. Esa é unha das cuestións que se nos fai chegar en reiteradas ocasións. Tamén a instalación de estacións nos campus universitarios e na estación do tren provisoria, e aquí quero determe, porque saíu o goberno local casualmente o mesmo día que nós anunciábamos esta moción dicindo que non ia ser posíbel a instalación de estacións no campus universitario. Pois manda narices, porque levan vostedes prometendo estas estacións anos, e ten que ser unha moción do BNG a que saque a relucir ao final a verdade, non? A nós, desde logo, chámanos a atención e non estamos dispostas a aceptar ese non por resposta, porque aínda que non se poida, evidentemente, dar servizo a todos os universitarios coas estacións de Bicicoruña, eu creo que algo había que facer no campus, non? E, para rematar, propoñemos traballar cos concellos da comarca para estender este servizo e, bueno, pois, promover que os coruñeses e as coruñesas poidan desplazarse a outros concellos da comarca en bicicleta e viceversa. Nada máis. Grazas, señora Veira. Turno do Partido Popular. Señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa. Saludos a todos y en especial a mis compañeros Roberto Rodríguez, que está recuperándose bien en casa, y a mi querida compañera y nueva incorporación a este gran equipo, Militza, bienvenida. Señora Rey, espero que en aplicación a los criterios de igualdad que la caracterizan, tenga usted la misma agilidad para corregir al resto de grupos cuando se refieran a otro asunto que no es el que nos ocupa en ese momento. Dicho esto, en julio de 2025 el BNG presentaba en el Pleno una pregunta oral donde se hacían constar las reclamaciones de las personas usuarias respecto al deteriorado estado del carril bici en la ciudad. La realidad es que un año después muchos de esos tramos siguen estando sucios, agrietados e inacabados. Hoy le toca al servicio de Bicicoruña, que como reflejan los datos, en 2025 tuvo más de 1.700.000 usuarios, aumentó a 79 las estaciones y a casi 60 los kilómetros ciclables. Todo esto, la verdad es que es maravilloso, suena bien y no es para menos. Sin embargo, no sabemos los datos relacionados con los accidentes en los que se vieron implicados ciclistas pese a las campañas de concienciación y educación vial que se realizaron durante 2025. A lo mejor no fueron suficientes. Lo que queda claro es que los ciclistas son los conductores más vulnerables de toda la cadena de la movilidad, junto con los peatones. Tal es así que nos encontramos diariamente, nosotros también recibimos quejas, con gran cantidad de quejas de conductores y peatones que han estado a punto de colisionar o de ser atropellados por ciclistas circulando de forma indebida o a gran velocidad por aceras, plazas o zonas peatonales, infringiendo los preceptos que con tanto ahínco ustedes acordaron en aquella ordenanza ómnibus de septiembre de 2025. Y no es alarmismo. Donde ustedes ven normalidad, nosotros vemos imprudencia o incoherencia por su parte, porque, señores del BNG, en su guerra abierta contra los coches, la ciudad registra cada vez más retenciones y atascos sin que el gobierno de Inés Rey o ustedes hagan o digan algo. No sé si han contado los usuarios que ha tenido el servicio de Bicicoruña durante estos 2 meses de borrascas, y muchos no había circulando. El problema es que, como alternativa en días de lluvia, los usuarios, y hoy salía en prensa, optan más por el coche o por el bus para poder llegar a su trabajo o a su domicilio sin apenas mojarse. Y así estamos. Tampoco les oigo protestar por la gran cantidad de quejas y reclamaciones por daños en vehículos debido a los baches y a las calzadas casi intransitables, por lesiones derivadas de las caídas en aceras y zonas peatonales levantadas por la falta de mantenimiento en general. Lo mismo, esto también iba dentro de ese pacto secreto de los presupuestos de 2026, o a lo mejor tampoco, no sabemos. Miren, pueden seguir ustedes ensayando eso de soplar y sorber a la vez, que al final lo acabarán consiguiendo. En cualquier caso, votaremos a favor de su moción. Está bien que pidan mayor sostenibilidad económica para el servicio, recursos materiales, humanos, más horario, tiempo de uso gratuito, además de ampliar esas estaciones hacia el campus universitario. Y repito, todo esto está muy bien. De verdad, es que si no fuera por cuestiones tan esenciales como que la seguridad vial de los peatones y la mayor concienciación de los usuarios del servicio de Bicicoruña se las pasan ustedes por alto. Tampoco piensan en las personas de movilidad reducida, sus grandes olvidadas siempre. ¿Sabían que ciudades como Madrid, Valencia o Alicante ya cuentan con bicicletas adaptadas para personas con movilidad reducida? Hay mucho que aprender por ahí fuera, se lo garantizo. En cualquier caso, señores del BNG, sigan ustedes arrimándose al árbol que más calienta. Por el momento, pueden ir escribiendo esa carta a los reyes, a ver si algún día se cumple alguna de las mociones que aprobamos en este pleno. Nada más y muchas gracias. Grazas. Turno para o Grupo Socialista, señora. Grazas, señora alcaldesa. Pois o primeiro que hai que dicir, e sí, gabámonos, que Bici Coruña pois vive o mellor momento da súa historia, non? Neste ano batemos, bueno, no ano 2005, por cuarto ano consecutivo o récord de uso, alcanzando 1,7 millóns de viaxes anuais, un crecemento moi significativo con respecto ao ano anterior e unha media diaria pois que confirma que efectivamente Bici Coruña xa é un medio real de transporte cotiá para máis de 16.000 persoas. Tamén medrou a infraestructura, como decía a señora Veira, contamos con máis estacións, con máis bicicletas, especialmente eléctricas, e máis puntos de ancoraxe. É un salto cualitativo que consolidou a bici como esa parte fundamental da mobilidade urbana. E isto, por suposto, non é froito da casualidade, é froito pois dos investimentos históricos que se foron realizando. No ano 2022, esa renovación integral do sistema, con preto de 1,8 millóns de euros, no que se renovaron 23 estacións, se instalaron 32 estacións novas, máis de 500 bicicletas, grazas tamén ás achegas dos fondos EIDUS. No 23, 100 bicicletas eléctricas máis e vimos de rematar a segunda gran ampliación no ano 2025 con máis de 2,5 millóns de euros para, como dicían, 30 novas estacións, 300 novas bicicletas eléctricas, un vehículo de servizo e melloras no centro de mantemento, con achegas de fondos Next. Nunca antes investira tanto en Bici Coruña e agora ben, pois precisamente esta gran ampliación o que conleva, este medrar do servizo conleva que xa non é necesario só expandir, senón mellorar a xestión, eso é o fundamental, non? E para eso estamos a traballar e cónstame que o director xeral de Emalsa vai levar próximamente á Xunta Xeral unha proposta precisamente, aí a implicación de Emalsa e Emusa, unha ampliación de persoal e medios operativos para deste xeito tamén optimizar os balanceos das bicicletas e tamén unha posible ampliación horaria ligada, grazas a ese reforzo de persoal. Con respecto a outros puntos da moción que facían e que fan, pois requiren de análisis concretas e singularizadas, non? Con respecto ao número de bicicletas, pois na actualidade xa estamos nun parámetro alto de ratio útil, polo que hai que estudar si realmente son necesarias máis bicicletas. Con respecto á extensión ás universidades, pois, por unha parte, non é unha demanda da propia universidade, pero que ademais técnicamente suporía pois, graves problemas para o balanceo, porque figúrense centos de estudiantes que levan bicicletas a moreas á universidade, o que implicaría centos de ancoraxes na universidade, sendo isto moi pouco eficiente, non? Con respecto á estación provisional, foi a DIF, a propia DIF, a que non nos permitiu instalar unha estación de bicicletas alí, por eso se instalou en Lonzas. E con respecto á ampliación á escala comarcal, pois isto hai que coordinarse con outros servizos de bicicletas compartidas que existen noutros concellos, que podería implicar pois colocar dúas estacións pegadas para facer aí o trasbordo, eso pódese analizar, e no caso daqueles municipios que non teñan sistema, pois o seu sería que utilizaran o mesmo sistema para que se poida facer esta rede, non? E evitar deste xeito as duplicidades. En definitiva, compartimos ese desexo de mellorar, pero hai que facelo sempre con criterio técnico e con responsabilidade. E, por suposto, que falaba a señora Catalán, hai outro gran reto por diante, non? Que é mellorar a infraestructura ciclista que temos na cidade. E por iso, e xa o dixen noutros plenos, este ano licitaremos o plan director da bicicleta que nos vai permitir pois, analizar como temos a rede actual, definir novos tramos de carril bici e conectar os existentes para gañar continuidade. En resumo, e remato. Bici Coruña está en cifras récord, en plena expansión. Este goberno realizou o maior investimento da historia de Bici Coruña e agora o seguinte paso, mellor xestión, máis seguridade e planificación. Por todo isto, votamos a favor desta moción porque creemos en Bici Coruña, porque apostamos por unha mobilidade sostible, activa e segura e porque queremos que este servizo público siga medrando e, sobre todo, mellorando para todas e todas. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Remata aquí o debate. Procedemos á votación desta moción. Votos. Señora alcaldesa, sí. Hai unha emenda de engadido do Partido Popular que aceptamos, olvideime de dicilo. Vale. Incorporada a emenda do Partido Popular, votamos a moción coa emenda incorporada. Votos a favor? Grazas, queda aprobada. Segunda moción presentada polo BNG sobre a recuperación do programa de Lecer no Fórum Metropolitano e Ágora. Ten a palabra a señora Queixas. Moitas grazas, alcaldesa. Moi bo día. Benvida a esta corporación a señora Prieto e, por suposto, os nosos mellores desexos de pronta recuperación para os compañeiros o señor Rodríguez e a señora Sobral. Queremos saudar tamén a representación de usuarias e de traballadoras e traballadores, das educadoras do programa de Lecer que nos acompañan neste pleno e que nos veñen acompañando tamén fora deste pazo dende primeira hora da mañá. Quería dicirlle á compañeira do Partido Popular que o pacto de investidura do BNG co Partido Socialista é tan secreto que buscando en Google é a primeira entrada que aparece. Pode vostede consultalo aí porque é absolutamente público e transparente, porque é a forma na que traballamos sempre desde o BNG. Ben, en relación a esta moción, lembrarán vostedes que no pleno de xaneiro desde o BNG xa lle fixemos ao goberno local a seguinte pregunta: ten verdadeiro interese o goberno en manter debidamente o programa de Lecer? Pois ben, un mes despois, o interese de palabra segue sen converterse nunha solución. E é por iso que desde o BNG volvemos hoxe a traer a este pleno o abandono do programa de Lecer por parte do goberno de Inés Rey. E non se trata dun abandono deste último mes, entre pleno e pleno, nin dos últimos meses. O goberno local era perfectamente coñecedor dende hai meses de que a empresa Serviplus non cumpría coas condicións do contrato de xestión. Este programa de Lecer tíñao absolutamente todo. Un contrato en vigor con Serviplus desde o ano 2019, prorrogado desde setembro do ano 25 até setembro do ano 26, de forma obrigada polo Concello, malia a empresa manifestara a súa vontade de non querer continuar. Polo tanto, tamén xa aquí nos preguntamos si foi correcto o procedimento de xestión da prórroga. Tiña un programa sociocultural consolidado, de prestixio, con moitísimo arraigo na cidade, accesíbel a todos os públicos de todos os barrios da Coruña e con unha oferta formativa diversa e tremendamente atractiva. E tiña un equipo de 40 educadoras e educadores con experiencia máis que contrastada e con crédito entre as usuarias que dende o goberno local non se soubo ou non se quixo valorar. E tiña máis de 6.000 usuarias cada ano, cada convocatoria, que representan pois unha das múltiples caras da cultura de base participada, participativa, que representa a nosa cidade. E agora que temos? Pois agora non temos nada. Temos unha empresa desaparecida sen dar explicacións despois de incumprir sistemáticamente o contrato. Temos miles de usuarias e usuarios abandonados, temos traballadoras e traballadores abandonados neste momento sen contrato e incluso xa sin dereito a pedir o paro, e temos un programa que tiña que ter comenzado o 2 de febreiro e do que nada se sabe. E hai que dicilo, por inoperancia, por incompetencia, por desleixo do goberno local. Chámalle a isto o goberno de Inés Rey compromiso verdadeiro co programa de Lecer, como respondeu o señor Castro, o concelleiro de Cultura, no pleno de xaneiro? Desde logo, non. A pregunta que todo o mundo se fai é: pero como puidemos chegar até aquí? Pois a resposta está bastante clara. Grazas a un goberno que non vixiou os incumprimentos reiterados da empresa Serviplus, que lle seguiu transferindo diñeiro público ignorando as queixas reiteradas das traballadoras e traballadores. Unha xestión do diñeiro público que, cando menos desde a perspectiva do BNG, é absolutamente discutíbel. E a pregunta que tamén trasladamos é: como pode a alcaldesa permitir esta falta de control da xestión cultural? Como pode permitir este novo, e insisto, novo abandono da cultura de base da cidade? Como pode soster este novo capítulo de precarización das traballadoras e traballadores da cultura por parte da concellería que é responsábel, que primeiro ignorou todas as demandas das educadoras e educadores e que despois, agora, a última hora, dirixiu incluso comentarios improcedentes nas reunións que mantivo co equipo formador? Como pode a alcaldesa manterse na indiferenza sabendo que este problema existe, é real, é público e aínda non se sentou a falar coas usuarias e traballadoras do programa para interesarse a viva voz e de primeira man pola súa situación? Vostede, alcaldesa, ten que intermediar para buscar unha solución a este problema en vez de disfrazalo con titulares de última hora incertos e bastante confusos. De momento só hai. preguntas e incertezas. Que solución está a traballar o Goberno para recuperar canto antes o programa de lecer que nunca se debeu suspender? Como vai responder, como vai resolver a xestión até o mes de setembro de 2026 deste ano en que remata a prórroga de Serviplus? Que está a facer o Goberno para preparar unha nova convocatoria? Está con ela xa para dar esa resposta en setembro de 2026? E o importante tamén, vai consultar coas traballadoras o novo prego para evitar que volva suceder isto, para facer uns pregos que eviten que isto volva a repetirse? Eu volvo dirixirme á señora alcaldesa, pídolle que lle dedique tempo ás demandas das educadoras e das usuarias do programa de Lecer, que se poña á fronte, que lles traslade directamente o traballo que están a facer desde o goberno local, que non xogue co pan e coas ilusións da xente, coas traballadoras, que se implique, porque son miles de veciñas e veciños seus, nosos, que non merecen máis desprezos. Moitas grazas. Grazas, señora Queixas. Turno do Partido Popular. Señor Coira. Muchas gracias. Antes de nada, dar la bienvenida a mi compañera Melisa Prieto, enviar un saludo a Roberto Rodríguez, que está recuperándose, como todos sabéis, de un accidente de tráfico que tuvo hace unos días. Dar un saludo muy especial a los representantes de los trabajadores del programa de LECER que nos acompañan en este salón de plenos, mandar un saludo también muy afectuoso y nuestra preocupación por este programa a los más de 3.500 usuarios que se benefician de un programa que lleva funcionando más de 20 años en este ayuntamiento con continuidad total. Todos los alcaldes últimos que recordamos en este ayuntamiento fueron capaces de mantener el programa. Inés Rey es la primera alcaldesa que suspende este programa, tiene el presupuesto más alto de la historia de este ayuntamiento, 370 millones de euros, y justamente con el presupuesto más alto de este ayuntamiento somos incapaces de ejecutar un contrato que tiene un coste anual, hablo en memoria, de 308.000 euros y que beneficia a 3.500 personas que van a estos talleres. Y nos encontramos con 60 personas que colaboran y trabajan en la realización de estos talleres, que tienen un contrato de servicios que se presta a través de una empresa en la que año a año le hemos renovado ese contrato, lo cual no se entiende, porque yo creo que como toda administración hay un responsable del contrato, una de las obligaciones de la administración es velar porque la empresa cumpla los contratos, con lo cual esto no debería suceder en ningún caso. Señora Rey, yo no quiero que esta moción sea una moción más de esas muchas que se aprueban por unanimidad en este pleno y que no valen para nada. Quiero, por favor, que mire a los representantes de los trabajadores que están en este pleno y que les diga que esta moción que vamos a aprobar todos los grupos, espero que por unanimidad, se cumpla y que estas personas reciban el salario que merecen y se ponga en marcha nuevamente el programa de LECER. Estos trabajadores han realizado un trabajo y tienen derecho a cobrar ese trabajo que han realizado, porque a veces se nos llena la cara de justicia y de derechos. Estos señores también tienen derecho a cobrar y tienen la obligación de pagar facturas. No pueden pagarlas en 3 meses, como las paga el ayuntamiento. No pueden dejar de ejecutar un presupuesto. Tienen que ejecutar su presupuesto doméstico todas las semanas y todos los días. Y merecen un mejor trato por parte de este ayuntamiento, que se les reciba, que se les escuche, que se les pague los que se les debe y que se digan si van a tener continuidad o no este programa, porque, como imagino que sabrán, estas personas en estos momentos no tienen un contrato y no pueden trabajar, ni pueden cobrar el paro, como decía la compañera Queixas. Son cifras algunas importantes, a alguna persona se le deben casi 4.000 euros, según ellos manifestaban. Dejen de maltratar a la cultura, dejen de maltratar al pequeño ciudadano que utiliza estas herramientas que les dio durante 20 años el ayuntamiento para acceder a la cultura. Estos pequeños talleres, que son más que el acceso a la cultura, que realizan una labor social, de integración, de participación en todos los sectores de la población, en gente que a veces no tiene otra manera de acceder a la cultura, que no puede acceder a relacionarse, que les ayuda al día a día. Es mucho más que un simple taller. Cultural. Y yo creo que todos lo sabemos, que se realiza en el Fórum y en el Ágora. Esto no puede suceder nunca más. No se puede engañar ni a los trabajadores ni a los ciudadanos. Y esto tenemos que tener capacidad para solucionarlo. 370 millones de presupuesto tienen que valer para solucionar un problema como este. Si no, yo creo que alguno se debería ir a su casa por incapacidad de gestión total y absoluta. Con respecto al fondo de la moción, sí, por supuesto, a que se haga una auditoría de la moción, sí a que se asegure el pago a los trabajadores, sí a que se reinicie el programa, sí a que se haga una revisión de los pliegos y sí a que se barajen, pues, si este sistema no funciona de contratación, otras formas de contratación para prestar este servicio. Y sí, por supuesto, introducir alguna cláusula que permita que el salario de los trabajadores, lo que cobran por hora, que son unas cifras bastante reducidas, por lo menos se vea actualizado año a año. Yo creo que deberíamos ser capaces de gestionar lo pequeño, porque esto, al lado de 370 millones que dejamos sin ejecutar, millones y millones, pues parece fácil de solucionar. Debería ser fácil de solucionar. Por favor, háganlo. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Turno para o Grupo Socialista, señor Castro. Sí. Moi bo día. Benvida, señora Prieto. E tamén eu súmome, como non pode ser de outro xeito, ao desexo firme e sinceiro de que o señor Rodríguez e o señor Trenor se recuperen canto antes. Benvidos, educadores e educadoras do programa de Lecer. E paso entón a explicar un pouco, porque eu creo que necesitamos explicar e aportar luz despois de ver as intervencións dos dous representantes dos grupos da oposición con respecto a esta cuestión. Pero antes quero facer algo que creo que é de xustiza, que é trasladar desde o punto de vista persoal e tamén institucional toda a miña solidaridade e apoio a Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela, amiga, persoa traballadora e moi competente, que ten pechado, paralizado o servizo de dinamización cultural nos centros socioculturais de Santiago de Compostela, porque a mesma empresa que ten mantido un comportamento absolutamente inaceptable e irresponsable neste concello está a facer o mesmo no Concello de Santiago. E quero trasladar esta solidaridade porque entendo a súa situación e, desde logo, a min a demagoxia ou o curtoplacismo político para intentar aproveitar con un nulo rigor cuestións como esta, además incluso tan nulo que, sin ir máis lonxe, nunha das intervencións dos grupos da oposición nin siquiera se ten mencionado que estos traballadores son dunha empresa. Parece que estábamos falando de que non lle pagábamos aos funcionarios públicos. Creo que o rigor é fundamental tamén na crítica, porque senón xa non é crítica, é outra cousa, non? Escoitar, aquí se ten escoitado desde que este concelleiro tivo coñecemento da situación a todo o mundo. Ten habido reunións, tanto coas educadoras como cos usuarios, explicándolle cal era a situación, cal era o marco legal, no, no que se podía mover o Concello e que soluciones se iban a adoptar, no? Na moción se fan unha serie de propostas que en algún caso están, pois, superadas. Quero dicir, o de garantir o pago ás educadoras e educadores, iso xa se está a facer. Estáse a comunicar a cesión do crédito que ten a empresa de varias facturas non pendentes co Concello, que se retiveron por parte do Concello. Non é certo isto de que se pagase sabendo que había unha situación, non, é que se retiveron por parte do Concello en canto se tivo, por parte do INCE neste caso, en canto se tivo coñecemento da situación. Pois ben, hai unha cesión de ese crédito, non, aos traballadores e traballadoras, se está comunicando para que asinen a aceptación, xa se ten comunicado á maioría deles, estamos pendentes dunha información que nos teñen que remitir por parte dun 30% que aínda non se ten remitido, pero que pensamos que nos próximos días esta, que era a cuestión máis urxente, o de que cobrasen, estará resolta. Dito isto, a seguinte, efectivamente, urxencia é a de manter a continuidade na prestación do servizo, non? Aquí se están facer xestións nese sentido, falando incluso con empresas para ver a posibilidade dunha cesión contractual. Unha delas incluso mantivo unha reunión a semana pasada cos propias educadoras e educadores para coñecer de primeira man cal era a situación do servizo, as necesidades e ter unha visión, digamos, máis detallada, máis concreta de cal podería ser, digamos, o marco, non, que daría lugar a esa prestación. E iso tamén se está a traballar. E ao mesmo tempo, efectivamente, para garantir a estabilidade a futuro deste servizo, se está a traballar na elaboración dun pliego. Efectivamente, nese pliego se vai a escoitar aos representantes dos traballadores. E aquí teño que facer un inciso, teño que recoñecer públicamente a actitude absolutamente constructiva da Confederación Intersindical Galega, da CIGA, que desde o primeiro momento mantivo unha comunicación fluida con este concelleiro e que efectivamente, partindo da reivindicación, non, dos dereitos dos traballadores e dunha actitude crítica, sí que, xa remato, señora alcaldesa, sí que efectivamente contribuíu a, digamos, ordenar, planificar e dar solución pois a esta situación. Nos vindeiros días teremos novidades, en calquera caso sí que podemos anunciar que o máis urxente, non, e perentorio, que é o pago das cantidades adebedadas aos traballadores e aos autónomos, será, bueno, cuestión de días, non, que se faga efectivo. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Consta unha enmenda de adición do Grupo Popular a esta moción. Señora Queixas, acepta? Ben, pois daquela votaremos a moción con esta enmenda incorporada. Votos a favor. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do BNG sobre actuacións necesarias no núcleo das Rañas. Tamén hai unha enmenda de adición do Grupo Popular. Señor Soto, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Unha vez máis traemos unha moción a este pleno denunciando a situación dun barrio da nosa cidade. Somos o grupo municipal que máis iniciativas ten traído neste sentido, sobre os Rosais, sobre o Labañou, sobre a Silva, o barrio das Flores, San Pedro de Visma, os Mallos, o Castrillón, Mesoiro, Feáns, Novo Mesoiro, Birloque, Martinete, entre outros. Facémolo no convencemento de que son os barrios os que dan vida a esta cidade e que a Coruña non é un centro ao que se lle unen como extremidades inertes unhas periferias. Lamentablemente corroboramos que non todas as forzas políticas desta cidade parecen ter isto claro e vemos cada día como algúns barrios desta cidade veñen sufrindo un abandono que podemos denominar de histórico por gobernos de diversa cor. Este é o caso tamén das Rañas. Mira, nun artigo do xuño pasado, na Opinión da Coruña, Adrián Lede titulaba As Rañas, o barrio esquecido da Coruña que loita polos seus dereitos. En efecto, As Rañas é un barrio esquecido, no que abundan as ausencias. Ausencia de conexión co transporte urbano, ausencia de servizos públicos, ausencia de mantemento, ausencia de limpeza, ausencia de instalacións públicas. Nunha recente visita ao barrio puidemos presenciar estradas inzadas de fochancas, maleza descontrolada que invade as pouquísimas beirarrúas que hai polo barrio, os vertidos ilegais de alimentos en mal estado, o abandono de electrodoméstico nos arredores, a falta de iluminación, a contaminación acústica que produce o túnel da terceira ronda ou a carencia de instalacións para o lecer e o deporte. O único nome que se nos ocorre para isto é abandono institucional de todas as administracións. Nós sabemos que nas Rañas non se xogan moitos votos e que a veciñanza son familias humildes que non teñen máis poder que o que aporta unha comunidade unida como a que conforman. Pero nós non podemos tolerar que se condene a un barrio desta cidade a este abandono. A xente das Rañas son veciñas e veciños nosos, que forman parte desta cidade tanto como os veciños do Parrote. Exiximos, polo tanto, un trato xusto e equitativo. Exiximos beirarrúas seguras, exiximos que se rocen os camiños con máis frecuencia, que se conecte o barrio co transporte público, que se persiga o vertido descontrolado de restos de alimentos, de electrodomésticos e de cascallos, que se ille acústicamente o túnel da terceira ronda, que se abra un local que sirva de centro cívico, que se invista en instalacións deportivas e de lecer e que se mellore, por suposto, a iluminación do barrio. Finalmente, non temos problema en aceptar a emenda do Partido Popular, mais discrepamos da súa redacción. Consideramos que igualar poboado chabolista con actividades delictivas é inxusto e responde a estereotipos que deben ser superados. O primeiro que se debe exixir en relación cun poboado chabolista é que os poderes públicos poñan en marcha todos os mecanismos que estean na súa man para garantir que todas as persoas que o necesitan teñan unha vivenda digna e unhas condicións dignas de vida. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Soto. Turno do Partido Popular, señor Deus. Moitas grazas, señora alcaldesa. El barrio das Rañas, efectivamente, está situado en un entorno entre dos polígonos industriales y conectado con el del Martinetti. Es un barrio que nosotros visitamos a menudo y además mantenemos una relación cordial con sus vecinos. Se trata de un barrio compuesto una especie de ciudad jardín con viviendas unifamiliares que sus vecinos tienen muy bien conservadas y ese buen estado de conservación contrasta con el estado en el que se encuentren en los espacios públicos del barrio, en particular sus viales. Compartimos con usted, señor Soto, efectivamente, la necesidad de traer a este pleno las necesidades de todos los barrios. Nosotros lo hacemos, lo hemos hecho y lo compartimos, pero coincidirá conmigo en que teniendo ese grado de complejidad que ustedes tienen con la señora Rey, creo que mejor nos iría a todos los coruñeses si fuesen más exigentes con el gobierno municipal del que son socios a la hora de cumplir lo que se aprueba en este pleno. Porque le recuerdo a usted, señor Soto, que desde el año 2019 se han dejado de invertir en los barrios de nuestra ciudad la no desdeñable cifra de 400 millones de euros. Es decir, Inés Rey no ejecuta lo que presupuesta. Y ustedes, señores del BNG, siguen sosteniendo esta forma de actuar del gobierno municipal. Tendrán que explicarlo en su día a todos los coruñeses. Y en el barrio de As Rañas es un ejemplo más. Las necesidades de As Rañas, efectivamente, las conocemos todos. Todos, menos al parecer la señora Rey, que en 7 años no se ha pasado nunca por el barrio. Perdón, creo que una vez para inaugurar una macro rotonda de esas que tanto le gustan. As Rañas es un barrio sin luz. Es un barrio con deficiente alumbrado público. Sin luz se quedaron 2 veces el año pasado. Una por el apagón cortesía de Pedro Sánchez y otra porque nadie se acordó de ellos para iluminar la Navidad. Y no es porque en el poblado centroeuropeo existiese una cantidad enorme de luces. Las calles del barrio, efectivamente, están descuidadas. Son los propios vecinos los que arreglan los baches de los viales. Son los vecinos los que limpian la maleza del borde de las cunetas. Y además están pidiendo desde hace años que se realice un recorrido peatonal, una acera desde la nueva rotonda hasta la rotonda del centro comercial, para discurrir, ya que tienen cerca esa zona comercial, que puedan ir con un poco de seguridad, que tienen que ir por la orilla del vial. Por el barrio cruzan líneas de alta tensión, que ya habría que tener realizado un estudio para ver cómo se pueden trasladar y quitar esas líneas de alta tensión. Y efectivamente, en el barrio también los vecinos demandan seguridad. Existe un poblado chabolista, un poblado descontrolado en los barrios. No es un poblado de ese tipo, no tiene por qué ser sinónimo de inseguridad, pero en este caso sí lo es, porque lo denuncian los vecinos. Todos sabemos que hay un tráfico de drogas, un consumo de drogas, y se está poniendo muchas veces en peligro la seguridad de los vecinos agravado en estos momentos porque además ya hay indicios de ocupación en algunos inmuebles. Y debido a eso han aumentado los robos en las viviendas de este núcleo. Por eso se lo decimos y creemos que es importante aumentar la presencia policial. Y ya digo, señor Soto, que en este mandato tampoco vamos a resolver el problema del bus urbano. Lo podemos pedir, pero en el estado en que está la concesionaria no lo vamos a resolver. Yo, analizando un poco los antecedentes de este barrio, en el 2018 el entonces grupo municipal del PSOE exigía al gobierno de aquel momento que pusiera por fin y arreglase el tema de la comunicación del bus en el barrio. Se ha dejado caducar la concesión y seguimos absolutamente en el punto de partida. Dicho esto, espero que el señor Lage haya tomado nota para que después no tengamos que escucharlo deslegitimando con ese sarcasmo que lo caracteriza las propuestas del Partido Popular. Como si usted pisara la calle y cumpliera lo que promete. ¿Sabe lo que pasa? Que los vecinos ya no les creen. Agradezco, señor Soto, que haya usted atendido y recogido nuestras enmiendas con ese matiz que evidentemente yo también comparto, que un poblado no tiene por qué ser sinónimo de inseguridad. Pero en este caso los vecinos sí nos lo trasladan. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. A verdade é que lle dá vostede vidilla, porque isto de apagón cortesía de Pedro Sánchez, a min levan un ano pa saber por que foi apagón e resulta que foi Pedro Sánchez que baixou o machete. Sí, home, sí. Eso o puxo a plancha e o deshumidificador á vez. E cando foi encender o horno, claro, saltou o automático. En fin, señora Díaz, ten a palabra. Sí, xa está, xa era, xa está. Señora Díaz. Grazas, señora alcaldesa. Pois, bueno, está ben, non sei se todo o mundo percibe o mismo ca min, pero todas as intervencións, efectivamente, dicía o BNG, van enfocadas directamente ao grupo do BNG, e que para min non miran nas intervencións que houbo, non sei, síntome como a pelota do partido de tenis, non falan de min, pero non hacia min. Pero bueno, desta moción falamos que, por suposto, compartimos esa preocupación polo barrio, polo núcleo das Rañas, non? Esa necesidade de seguir mellorando as condicións de vida da súa veciñanza. Falamos dun ámbito rural con carencias históricas que require pois atención pública continuada, planificación e investimento sostido. Por iso, precisamente, pois moitas das cuestións que se plantexan nesta moción e tamén na emenda, pois xa están en marcha ou son parte do traballo municipal habitual, digamos. Por exemplo, este goberno visita e visitou o barrio das Rañas en distintas ocasións. De feito, vimos de recentemente asfaltar varias das vías do núcleo, melloramos, complementamos toda a sinalización horizontal e vertical de todo o barrio. Seguimos avanzando. De feito, mañá tiñamos que ter unha reunión, pero tivo que ser adiada a semana que vén, precisamente para unha nova proposta de Beirarrúa que fala o Partido Popular na súa emenda, para presentar unha proposta de nova Beirarrúa que comunique a rotonda que se executou o ano pasado, que, por certo, foi un avance moi sustancial para o barrio. Entón, vai comunicar esa rotonda co cruce do camiño da Grela ao Martinete, mellorando deste xeito pois esa seguridade peonil nun punto que era necesario. E volvendo ao estado das vías e dos bacheos, pois dentro do contrato de mantemento se revisan de maneira periódica todas as vías e establécense ordes e planificacións de actuación. No caso concreto da estrada cara a Canteira, pois non nos constan a día de hoxe deficiencias, pero é verdade que esa vía soporta o tráfico de vehículos pesados, polo que, si é necesario, revísase, de feito se revisará inmediatamente para actuar, bachear ou asfaltar ou o que sexa necesario. Con respecto á iluminación, tampouco nos consta ningunha deficiencia, polo que antonte pola noite fíxose unha revisión por se había algún punto que non funcionara, non atopamos nada que non funcionase correctamente, pero aínda así se revisarán os índices lumínicos. En canto á roza da vexetación, pois a última realizouse precisamente a finais de xaneiro, comezo deste mes, dentro dun programa de mantemento que comporta dúas actuacións anuais, e a seguinte vai ser na primavera entre maio e xuño. E se falamos de fincas privadas, dende medio ambiente requírese aos propietarios periódicamente para a roza tamén das súas propiedades. Con respecto a equipamentos públicos, nese distrito hai xa 5 centros cívicos e podo dicir que no marco do plan de barrios e tamén no plan de instalacións deportivas estánse a analizar todas as posibilidades de mellora e ampliación tanto de zonas deportivas como de zonas de lecer. Para falar dos vertidos ilegais, pois efectivamente nas contornas rurais, nas contornas naturais, pois, por exemplo, nas Rañas, desgraciadamente, pois, sabemos que existen comportamentos incívicos e por eso hai unha vixiancia intensiva para retirar eses vertidos ilegais, non? Fixéronse fai pouco tempo retiradas de vertidos na chatarrería da Grela, precisamente nas Rañas, agora mesmo estáse a traballar en Vío, e este, como digo, é un traballo que se fai de xeito continuado e que se ten que manter no tempo. Con respecto á recollida de residuos, que falan de colectores que se moveron, as tres illas principais non se moveron, o que se moveron foron os colectores de vidro e papel, para unha posición que se considera máis accesible e máis centrada no núcleo urbano. Si é certo que veciños e veciñas consideran que a outra ubicación era mellor, pois non hai ningún problema. En suma, compartimos, como digo, a necesidade de mellorar as Rañas, moitas das actuacións xa se executaron ou están en marcha e seguimos traballando con investimento, planificación e diálogo veciñal, porque gobernar é iso, non só sinalar os problemas, senón solventalos con feitos. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Hai unha enmenda do Grupo Popular de adición aceptada polo propoñente, polo tanto, votamos a moción con esta enmenda incorporada. Votos a favor? Moitas grazas, queda aprobada. Grazas ao BNG, rematan aquí as mocións presentadas por este grupo. Pasamos ás do Partido Popular, a primeira delas sobre aeroporto de Alvedro. Hai unha emenda de sustitución presentada polo BNG. Señor Mora, ten a palabra. Muchas gracias, buenos días. Un saludo a todos los presentes, en especial a mi compañera Militza Prieto, que se une al equipo del Partido Popular de Miguel Lorenzo, y un saludo también a los ausentes, esperando verlos pronto nuevamente con nosotros. Miren, como tengo dicho en este salón de plenos, el aeropuerto de Alvedro es un instrumento fundamental en la estrategia que debe acompañar el crecimiento de nuestra ciudad y su entorno. No solo desde el punto de vista turístico y de promoción de la ciudad, sino como un elemento que ayuda a dinamizar y empujar los principales indicadores económicos y empresariales. Esto se entiende mejor viendo los datos recientemente publicados y que vuelven a poner de manifiesto que el área coruñesa es el principal motor económico de Galicia, concentrando la mitad de su riqueza empresarial. Esta cuestión, que sin duda es positiva, conlleva una responsabilidad al menos para la Administración, y es facilitar las herramientas y las condiciones necesarias para que esta realidad no se revierta y no ser en ningún caso un obstáculo para su crecimiento. Es así como llegamos al papel que debe jugar el Gobierno municipal en cuanto al presente y futuro inmediato del aeropuerto de Alvedro. Y hoy me quiero centrar en dos cuestiones que consideramos fundamentales y por ello el Grupo Municipal del Partido Popular es quien ha decidido hacer uso de una de sus mociones para traerlo a debate. En el mes de mayo de 2021 se llevó a cabo el último proceso de licitación de la gestión de la torre de control, concesión que finaliza en el presente año. En aquel entonces, el número de controladores aéreos que prestaban sus servicios en Alvedro era en torno a 11, cifra que poco después y hasta la actualidad se ha visto reducida hasta contar con solamente 8 de estos profesionales. Las condiciones para el desempeño de su actividad, considerada, y es una cuestión clave, como un servicio público esencial, se ven de manera continuada alteradas, con el consiguiente perjuicio no solo para sus derechos laborales, sino con consecuencias a la hora de llevar a cabo sus labores en las mejores condiciones posibles. Y esta realidad, que ya todos conocemos, no puede ser ignorada o infravalorada por un gobierno municipal que una vez más demuestra que quien todavía lo encabeza carece de liderazgo político. AENA es una empresa pública y tiene una responsabilidad. Señora Rey, usted todavía es alcaldesa y también tiene una responsabilidad. No es suficiente una relación epistolar, hay que anticiparse, hay que adelantarse y hay que prever lo imprevisible. Pero si no son capaces de gestionar lo previsible, pedir esto se me antoja utópico. Mire, señora Rey, yo le pido que haga una excepción. Le pido que esta vez, cuando vaya a disfrazarse, lo haga de lideresa. Le pido que haga una excepción y que cuando tenga que alzar la voz, aunque yo no comparta esas formas suyas, sea al menos para reclamar lo que nuestra ciudad demanda y necesita. Porque nuestro aeropuerto necesita más controladores aéreos. Necesita que quien vele por el correcto funcionamiento se encuentre en las mejores condiciones. Necesita que quien presta un servicio público esencial no tenga que estar preocupado en si puede conciliar mínimamente. Necesita que si hay un órgano en tránsito para ayudar a salvar una vida, pueda hacerlo en cualquier momento. Pero es que además de incrementar los controladores y mejorar sus condiciones, también tenemos que incrementar las rutas aéreas y mejorar el destino de ellas. Dentro de un mes empiezan a finalizar los primeros contratos de promoción con las líneas aéreas, como venimos advirtiendo. Y en estos momentos seguimos sin conocer cuándo se licitarán, en qué condiciones y a qué destinos. Los datos con los que he comenzado en mi intervención ponen de manifiesto la necesidad de tener que ser ambiciosos y conseguir que el aeropuerto pueda conectar la ciudad con los principales destinos nacionales e internacionales, dando respuesta a todas esas necesidades turísticas y empresariales de nuestro entorno. Londres es, y debería serlo también para la señora Rey, una ruta prioritaria y estratégica para nuestro aeropuerto. Desde hace 20 años las dos ciudades están conectadas y los números han demostrado que es una buena conexión. Pero la que se ve que no es una buena conexión es la de Inés Rey. Un hito más que tendrá en su bagaje, hoy ya hemos visto el de Lecer, que con ella se perdió la conexión con Heathrow. Veremos si es capaz de recuperarla. Por todo ello, el Grupo Municipal del Partido Popular presenta la moción registrada y rechaza la enmienda presentada por el Bloque Nacionalista Galego al renunciar a exigir la conexión con el aeropuerto de Heathrow y por pretender terminar con la concesión de la gestión de la torre de control. Veremos lo que hace el Partido Socialista. Muchas gracias. Moi ben, moitas grazas. Turno para o BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. É un comentario que saíu dúas veces por parte dunha concelleira, dun concelleiro do Partido Popular, que somos socios de goberno. Eu entendo que é un lapsus, señor Deus, señora Fariñas, eu entendo que é un lapsus. Tamén é verdade que o Sigmund Freud tiña unha hipótese bastante estimulante sobre os lapsus. Dicía que os lapsus mentais son a expresión sinceira do noso subconsciente. Entón, claro, eu entendo que nos ven como gobernos, pero agarden un pouquiño, ano e medio nada máis. Ben, sobre a moción. É certo que o Concello da Coruña ten que velar polos intereses da veciñanza e, por tanto, falar de AENA aquí ten todo o sentido do mundo. Falar do aeroporto de Alvedro. Como ben saben, con todo, AENA é unha empresa pública estatal, que non municipal. Digo porque nunha publicación recente na rede social X, o Partido Popular botáballe a culpa da situación da torre de control de Alvedro a Inés Rey. E eu creo que iso é tomarlle o pelo á xente. Vouno explicar. É tomarlle o pelo á xente porque o normal é poñer o foco no goberno central, que é quen ten poder de decisión en AENA. Por suposto que nós podemos fixar posición do pleno exixindo que a alcaldesa lle traslade ao goberno central que se solucione o problema. Por suposto, iso está fora de todo tipo de dúbidas. Pero, cando temos unha reunión con controladores aéreos, eu entendo que o normal é que nesas reunións que vostedes e nos mantivemos cos controladores, estivese presente algún deputado ou deputada no Congreso, porque é unha competencia dese órgano. Fíxense, o Partido Popular ten 13 deputados galegos no Congreso dos Deputados, 13. O BNG ten un. A que non saben vostedes de que partido era o único deputado nas Cortes que se reuniu cos controladores? Efectivamente, Néstor Rego, o deputado do BNG. Vese que para os 13 deputados do Partido Popular a torre de control de Alvedro non debe ser tan relevante. Para que se van molestar sus señorías en vir dende Madrid cando podemos botarlle a culpa de todo ao Concello da Coruña? Pero tamén é unha tomadura de pelo por unha razón máis, é unha razón que xa teño explicado aquí máis dunha vez. Se o Partido Popular en Galicia tivese visión de país, estaría reclamando para a Xunta a política aeroportuaria, porque unha política aeroportuaria en chave galega sería máis eficiente, sería máis competitiva e prestaría un mellor servizo ao país. Nese camiño están dando agora mesmo o goberno de Euskadi. Pero aquí quedamos unha vez máis no atraso pola ideoloxía sumisa ao poder central que practican PP e PSOE. Sí, porque o PSOE vén de vetar no Congreso esa posibilidade para Galiza esta mesma semana con silencio cómplice do Partido Popular. Ben, en canto que denuncian os controladores de Alvedro, a quen, por certo, enviamos un moi caluroso saúdo de moitos, moitos azos nas súas reivindicacións dos seus dereitos, cómpre sinalar que a orixe do problema está na privatización do servizo de control aéreo que se produciu a partir de 2010. A situación que describe este colectivo é moi preocupante. Denuncian que non se respectan os seus dereitos laborais máis básicos. Abundan os exemplos aquí. Vacacións sen cobrar, días de descanso sen desfrutar, vacacións que se cancelan pola empresa a última hora, cambio constante de quendas por falta de persoal, falta de información aos representantes dos traballadores, etcétera, etcétera. Trátase dun problema que non afecta, como moi ben indicou o señor Mora, tan só aos controladores, pois aféctanos a todas e todos os coruñeses que usamos o aeroporto de Alvedro, porque se os controladores están cansos e traballan baixo presión, o servizo pode verse afectado. E cal é a causa deste escenario tan preocupante? Pois que a AENA non exerce a súa obriga de monitorizar a concesionaria. Como digo, os posibles problemas derivados son numerosos. O persoal ten que traballar con cansazo e a falta de persoal fai que non se garanta a operatividade do aeroporto 24 horas ao día, o que pon en risco a chegada incluso de órganos para o seu trasplante a pacientes que o precisan. Por poñelo ás claras, se a torre de control non funciona correctamente, a un paciente galego pódese negarlle un trasplante de órgano porque se o aeroporto non está operativo, o órgano non chega a Coruña, non chega ao Chuac, senón que vai a outra cidade onde se poda garantir o trasplante. Eu vou rematando. Eu creo que é un tema suficientemente serio como para que sexa defendido polos nosos representantes no Congreso e como para que o Concello adopte un acordo unánime instando a AENA a tomar as rendas do asunto. Seguramente preguntarán, se acaban de facelo os señores do Partido Popular, por que eliminamos a referencia ao financiamento da conexión aérea con Heathrow. Facémolo porque xa vimos de aprobar unha moción nese sentido o mes pasado, pero tamén porque diso debe encargarse a Xunta, como fan o resto de gobernos autonómicos. Ou canto paga o Concello de Arteixo por este concepto? Creo que sería bo sabelo. Creo que, en fin, basta xa de tomarlle o pelo á veciñanza desta cidade. Pedimos o voto favorable para a nosa emenda. Grazas. Moitas grazas, señor Soto. Turno de peche, Grupo Socialista. Sí. Señor Castro. Bueno, efectivamente, se teñen trasladado moitas cuestións que creo que todos e todas coincidimos en que non son competencia formal deste Concello, pero este goberno municipal presidido pola nosa alcaldesa, si algo o caracteriza o exercicio da responsabilidade. Entón, que quero dicir con isto? Non é da nosa competencia, efectivamente, resolver a situación laboral dos controladores aéreos, pero sí é da nosa incumbencia, porque estamos preocupados e exercemos, efectivamente, desde a responsabilidade a defensa de todo aquelo que poida, pois, afectar xa non só ao Concello da Coruña, sino tamén a súa área, non? Hai que entender que Alvedro está incluso noutro municipio. Bueno, a semana pasada mantívose unha reunión co colectivo de controladores aéreos, non? Explicaron detalladamente, aportando tamén documentación, cal era a súa situación, e desde o Consorcio de Turismo trasladouse na fluida e permanente comunicación que se ten dun tempo a esta parte con AENA, cal era a situación. E se lle instou e se lle solicitou a AENA, que esperamos poder facelo tamén persoalmente, non só de forma epistolar, que exista unha dotación de controladores aéreos, non, que poida efectivamente dar resposta a un servizo esencial, porque tan esencial é que pode afectar ou afecta a seguridade, non, do tráfico aéreo. Que teña en conta, pois, efectivamente, a reducción das marxes operativas, a configuración monoposición, a meteoroloxía, etcétera, etcétera. Bueno, unha serie de cuestións técnicas que é responsabilidade política, neste caso, de AENA, non, por resolver. E tamén unha serie de cuestións e de dereitos laborais e de seguridade que efectivamente defendemos claramente desde o goberno municipal, porque non pode existir seguridade aérea se non existe un respeto do descanso, dos permisos, das vacacións, se non existen, en definitiva, escenarios, digamos, de fatiga estrutural, no?, ou crónica. Isto é unha cuestión moi importante e se lle ten, como dicía, trasladado a AENA. Eu boto en falta unha cuestión. Efectivamente, nós somos un concello importante, non? O máis importante do noso país, sen ningún xénero de dúbidas, non? E así o indican, como ben decía o señor Mora, os datos socioeconómicos. Pero boto en falta que efectivamente o goberno de todos os galegos non esté, non, tamén atento a esta cuestión e non lle incumba ou non lle preocupe. Creo que efectivamente o goberno galego ten resortes e mecanismos moi superiores aos que pode ter ao mellor o Concello da Coruña para reclamar que unha situación como a que se está a vivir por parte dos controladores aéreos non se produza, non? E por extensión, efectivamente, creo que así debería de ser. En canto á conectividade, estáse a traballar efectivamente, nos contratos na preparación dos contratos de promoción aérea, nas conseguintes licitacións e a un estudo previo que se está a facer tamén co sector, digamos, económico da nosa cidade para acertar, porque eu creo que debemos de acertar nas necesidades que ten realmente o tecido socioeconómico da nosa cidade, tanto no que se refire á captación de visitantes como a dar resposta ás demandas que o sector económico, non, e social da nosa cidade ten con respecto á conectividade aérea. Trátase de ordenar a oferta, de evitar duplicidades e de maximizar os resultados do aeroporto, non? E nese contexto estamos participando responsablemente na Mesa Galega de Coordinación Aeroportuaria xunto a AENA, a Xunta e o resto de entidades e de administracións que participan da mesma. Esperemos que nas vindeiras semanas teñamos, pois, novidades positivas para a cidade, que é o que nos ocupa e nos preocupa a todos. Moi ben, moitas grazas. Non admitindo o Partido Popular a emenda presentada polo BNG, vótase en primeiro lugar a emenda e, de non prosperar, se votaría a moción. Votos a favor da emenda. Grazas. Votos en contra. Vostede xa votou, señor Deus, sinto. Bueno, daba igual, daban os números igual. Queda aprobada a emenda e, polo tanto, decae a moción. Segunda moción do Grupo Popular relativa á defensa dos dereitos laborales nos servizos públicos externalizados e concesionados. Hai unha emenda de adición Do BNG. Ten a palabra o señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Traemos hoy aquí una moción que habla un poco de un tema que preocupa mucho a los coruñeses, que es el tema de las concesionarias, sobre todo que trabajan muchos coruñeses y coruñesas y que ven que sus trabajos no son remunerados como debían ser y sufren mucho retraso. Mire, es cierto que hay muchas concesiones en este concello, en temas muy sensibles, en residuos, en limpieza viaria, bibliotecas, instalaciones deportivas, centros cívicos, pero todos ellos, hay muchos problemas. Ya protestaron en su día los vigilantes del kiosco Alfonso, las bibliotecas municipales, los trabajadores han hecho muchas protestas en este concello, los conserjes de instalaciones deportivas, las escuelas, los monitores de las escuelas deportivas. Y hoy, antes de entrar en este pleno, teníamos ahí a los trabajadores y usuarios del programa LECER protestando por todo lo que estaba pasando. Y aquí, de mañana, antes, a instancias del Bloque Nacionalista Galego, también se aprobó una moción, ¿no?, de apoyo a la recuperación de este programa. Pero yo escuché atentamente su discurso, señora Queixas, su intervención, mejor dicho, señora Queixas. Y usted se hacía una pregunta, y yo se lo voy a contestar. Usted se preguntaba cómo podíamos llegar hasta aquí. Pues yo lo voy a contestar. Hemos llegado hasta aquí porque ustedes están apoyando todo esto. No se olviden que ustedes son los cómplices necesarios de este gobierno municipal. Este gobierno municipal que usted, utilizando sus palabras, llamó ignorantes e incompetentes. Pues esos ignorantes, esos incompetentes que yo escuché y anoté en mis notas, al que usted expresamente dijo en su intervención, son los que usted apoya. Por lo tanto, no se rasguen tanto las vestiduras y asuman su responsabilidad política en todo lo que está pasando en este concello. Dicho esto, tenemos un problema con las concesiones y tenemos un problema con este gobierno municipal, porque la concesión no termina cuando se adjudica. Ahí empieza la responsabilidad que tiene este gobierno municipal, que es del control de esas concesiones, de control que se ejecuten esas concesiones, que se presten esos servicios, pero también el control que se defiendan los derechos de los trabajadores, sociales y laborales. Y el principal derecho que tiene un trabajador es cobrar su sueldo el día primero de mes, como todos los trabajadores. Y aquí estamos viendo que todas las concesiones sufren un retraso, que los trabajadores pasan meses sin cobrar. A veces, en épocas como en Navidades, que no cobraron ni el mes de noviembre ni diciembre, o algunos que son trabajadores autónomos que les deben más de 4.000 euros. Y esa responsabilidad, esa falta de control, la tiene este gobierno municipal. Y ya esto es un mal endémico, esto no lo denuncia solo el Partido Popular, esto incluso lo evidenció en sus informes el propio interventor municipal cuando hablaba. ¿Se acuerdan de aquel informe que decía que había un problema estructural en la renovación y seguimiento de los contratos y de los servicios, prestándose sin cobertura y, sobre todo, sin control? Y esto pasa en todos. Yo le puedo dar muchos ejemplos. La inseguridad jurídica que tenemos y la judicialización del conflicto laboral que tenemos en el tema de la recogida de residuos. ¿Se acuerdan aquel contrato que ustedes sacaron que fue anulado por los tribunales y que ustedes no asumieron ninguna responsabilidad? O las promesas incumplidas en Nostián con el deterioro de las instalaciones. O la precarización crónica que tienen los trabajadores de bibliotecas, que tantas promesas les han hecho, que tantas promesas han incumplido y, como dicen ellos, todo son mentiras y como mucho han puesto parches o tiritas a sus problemas. O el limbo laboral que tienen todos los trabajadores, los conserjes de las instalaciones deportivas, los monitores de las escuelas deportivas, los trabajadores de las concesiones deportivas, muchos de ellos durante muchos años sin contrato. O les recuerdo San Diego, el Castellón o el campo de golf. O la ausencia de control, ese control preventivo que tiene que tener el ayuntamiento. Ustedes tienen una responsabilidad. La concesión, tienen que saber a quién se la otorgan. Y pregúntenle ustedes ahora a los conserjes de los centros cívicos, que están acojonados porque ustedes le dieron la concesión A una empresa que ya es conocida y reconocida por impagos y por retrasos en los pagos. Esta es la forma de control que tienen ustedes de las concesiones. Esta es la forma que tienen ustedes de defender ese gobierno progresista que ustedes se llaman a sí mismo, de defender los derechos de los trabajadores. Por supuesto que no. De acuerdo, ya no engañan a nadie, ya no engañan a los trabajadores, ya no engañan a los usuarios. Y hoy lo estamos viendo con el programa LECER. Esto se vio venir hace tiempo, lo mismo lo denunció antes la portavoz del bloque nacionalista, señora Queixas, cuando intervino. Esto se vio venir y ustedes no hicieron nada. No vale actuar cuando ya el conflicto está enquistado. No vale actuar ya cuando el conflicto está en la calle. Tienen ustedes que actuar antes. Tienen ustedes que hacer su labor, primero de control y segundo de asegurar que al menos los trabajadores que cobran dinero de este concello indirectamente, porque todos pagamos con nuestros impuestos esas concesiones, lo mínimo es asegurarle que cobren el sueldo. Por eso pedimos que aprueben esta moción, que se tomen medidas de presente y de futuro, al menos que para asegurarle su sueldo. Porque ¿saben lo que es una cosa? Estamos jugando con el pan de mucha gente. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno para BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Nesta moción, o Partido Popular admite que as concesións de servizos resultan problemáticas e que nelas se multiplican os conflitos laborais porque non se respetan os dereitos das persoas traballadoras. O problema é que non estamos ante unha externalidade, que dirían os economistas e as economistas. Non é unha consecuencia non buscada ou inesperada, é un efecto intencionado da ideoloxía privatizadora. Miren, hai numerosos estudos que demontan con datos serios a falsa teoría de que a xestión privada mellora a eficiencia do servizo. O certo é que o suposto aforro de custes sempre vén polo mesmo lado, o recorte en dereitos laborais. E isto non é un problema único da Coruña, como ben saben vostedes, é un problema de todas as administracións públicas en Europa. É o caso de moitos traballadores, por suposto, no Concello da Coruña, pero tamén na Administración Central e tamén na Xunta. Administracións que, como vostedes indican na moción, deben controlar as concesionarias. Pero sen ir máis lonxe, atendan o que afirmaba hai menos de medio mes o presidente provincial do Partido Popular da Coruña, Evaristo Ben, na Deputación, en referencia ao conflito dos buses interurbanos da provincia. Dicía: señora Veira, yo veo que ustedes lo aprovechan todo. Hoy aprovechan el conflicto laboral en un sector empresarial privado a fin de atacar a la Xunta de Galicia y a fin de endilgarle unas responsabilidades que no le corresponden como administración autonómica. Mi propósito no es convencerles a ustedes, porque ustedes ya saben perfectamente que no tienen razón. Mi propósito es evitar que los ciudadanos se crean sus embustes y mentiras. Pretenden ustedes hacerle creer a nuestras vecinas y vecinos que una administración pública, sea la Xunta de Galicia, sea el Estado, puede entrometerse en un asunto laboral y forzar o condicionar un posible proceso de, en este caso, negociación colectiva. Muéstrenme ustedes un solo título legal habilitador que autorice a una administración pública a entrometerse en un conflicto laboral del que no sea parte. A min pódenme explicar como é que o Partido Popular defende unha cousa na Deputación e a contraria no Concello que está a menos de 500 metros de distancia de aquí? Son vostedes o partido de Schrödinger. Defenden que o Concello vele polos dereitos das traballadoras das empresas concesionarias. Pero á vez nega que a Xunta, onde vostedes gobernan, poda facer tal cousa. A posición do BNG non é a de Schrödinger, é clara. Se se pode reverter a externalización, debe facerse. Aquí, na Xunta e no Estado, remunicipalizar servizos e facelos máis eficientes é mellorar as condicións laborais dos traballadores e é mellorar a calidade do servizo que se presta. Ou creen vostedes que uns traballadores que están preocupados porque non saben se van cobrar o salario a fin de mes traballan ca mesma dedicación que un que non ten ese problema? Por suposto que non. E se vostedes non votan a favor da nosa emenda, que basicamente o que pide é reverter ese, en cando se poda, as concesións, as externalizacións e, sobre todo, derrogar. Toda a maquinaria xurídica, todo o aparato xurídico que impide levar a cabo esas reversións, estarán vostedes patalexando contra as consecuencias das externalizacións, pero renunciando a solucionar as súas causas. É como estar, se me permiten, en contra das caries, pero á vez estar contra cepillar os dentes. Se queren vostedes ter credibilidade perante os traballadores das consellerías deportivas, do servizo de monitores deportivos, do servizo de axuda no fogar, das bibliotecas, da limpeza urbana, dos buses urbanos, das escolas infantís, do programa de lecer, etcétera, non vale con denunciar as consecuencias sen propoñer resolver as causas que os orixinan. Se queren ter credibilidade, xa saben que teñen que votar. Moitas grazas. Grazas, señor Soto. Turno para o Grupo Socialista, señor Lage. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, <clears throat> anunciar o apoio á emenda formulada polo Bloque Nacionalista Galego. Señor Lorenzo, a verdade é que é bastante difícil facer un debate nos términos nos que se expresan, non? Entre outras cuestións, porque non sei se vostede escribeu isto, dou por feito que non o escribeu. Supoño que llo escribiría outra persona. É imposible que vostede escribira isto, porque ou vostede descoñece a legislación, ou vostede descoñece o funcionamento da administración, ou non lee o que pon. É que é bastante penoso, entre outras cousas porque é unha falta de respeto absoluto ao funcionamento de todos os servicios municipais, co que están poñendo aquí. Entonces, bueno, en fin, se é toda unha charlotada, pois, en fin, eu non vou participar deste circo, porque me parece, vamos, que non está á altura nin da súa posición, nin dos lugares nos que ten estado, é dicir, incluído como legislador, non? Eso con respecto ao fondo, é dicir, non vou a perder un minuto porque é un nivel de ignorancia e de descoñecemento da normativa contractual que desde logo non está á altura de alguén que aspire a formar parte dunha corporación xa non digo que aspirara a gobernar algo. Eso primeiro. E non é unha descalificación, é unha descripción do descoñecemento absoluto de todo. Podría anunciarlle aquí algo, pero é que non ten sentido. Por descoñecer, descoñece que este goberno municipal se implantou as cláusulas sociales en toda a contratación pública que ten este concello. Entonces, a partir de aí, de que quere que lle comente? De que lle comento? Claro, entonces, bueno, pois, de que falamos? Todo o que pon aquí é como decir que se cumpra a normativa que está aprobada e que é a que se aplica todos os días. Agora, vostede chega a decir burradas de tal tamaño como que se lle dá. No, mira, aquí non se lle dá nada a ninguén. Aquí hai procesos administrativos reglados e que a vostede lle guste máis Juanito ou Pepito, pois seguro que todos temos a nosa opinión sobre moitas cousas. O que pasa é que, claro, temos que respetar os procedementos, señor Lorenzo. E fíxese que non lle digo eu a vostede que non poida coincidir cos procedementos. Podo dicirlle moitas cousas. Home, pediríalle que non faltara a verdade. Este goberno municipal atopouse ca licitación e ca proposta de adxudicación de todos os contratos que teñen que ver co ámbito dos residuos nesta cidade, cando chegamos. Polo tanto, nin licitamos, nin fixemos nada. Nos atopamos, continuamos o proceso e os tribunales deciden igual que deciden sobre moitas cousas, con normalidade. Pero bueno, se vostede, é dicir, que debería de ter un mínimo de rigor á hora de falar, descoñece a normativa, non sabe o que está aprobado, non sabe o que forma parte dos contratos do Concello e vén a ser un falabarato, pois ten que perdonar, pero é que non vou perder un minuto con vostede. O día que queira falar de algo serio, falamos. Todo o que pon aquí, vamos a votalo a favor si tuéramos que discutirllo, porque é, como decir, o ABC. Claro, non sei que parte quere que lle lea a verdade é que me doume bastante, en fin, resúltame sorprendente. Sorprendente que alguén que poda aspirar a ser unha alternativa de goberno descoñeza a normativa. Este concello ten implantado as cláusulas sociais. Cláusulas sociais, por certo, que tuveron a oportunidade outros de facer, sendo todos moitos máis listos, e non o fixeron. Este concello ten cláusulas sociais incorporadas á súa contratación. Entonces, bueno, pois, en fin, de que quere que lle fale? De que lle falo, señor Lorenzo? Si todo o que hai aquí, en fin, eu o que lle pediría era ler o que escribeu. Sobre todo para que a próxima vez, para poder debatir de algo, hai que saber do que se fala. Poden dicir, temos estas propostas para mellorar a normativa. Ou poden discutir incluso, que eu o discutiría, como acaba de facer o BNG, por que temos que seguir soportando os concellos, fundamentalmente os concellos, que non se elimine a taxa de reposición alo menos un ano ou dous. Bueno, podría ser un debate, pero non. <laughs> É dicir, non falamos de nada tanxible. Cal é a súa proposta? A normativa que temos? A normativa xa a temos. E, por certo, algunhas veces suceden cousas que non lle agradan a ninguén, que teñen que ver co marco laboral e ca negociación colectiva. Neste concello, os contratos, en canto a prestación externa a que vostede fai referencia, medraron máis dun 23, concretamente un 23,7, na maior parte dos sectores que temos nos 6 anos que levamos gobernando. Entonces, de que falan? Coñecen o dato, preguntaron, é dicir, saben como son os salarios, ou falan por falar? Claro que é normal. É dicir, neste concello hubo un equipo de garda durante todo o Nadal para poder intentar resolver un problema que vén derivado da negociación entre unha concesionaria e os traballadores e traballadoras que prestaban o servicio, como ben saben os representantes sindicales, dándolle resposta o 5 de xaneiro para que se resolvera un problema que noutros sitios leva 5 meses sin resolverse. Entonces, de verdade, que joder, eu entendo que critiquen, incluso que cando un non ten nada que ver, que aludan, que fagan o que queiran, pero por favor, teñan un pouco de rigor. Incluso poden ter unha posición completamente diferente, si non pasa absolutamente nada. Non pasa absolutamente nada. Pero, por favor, discutir de algo que teña unha base mínima. Unha base mínima. Despois de ler todo o que puxeron, a verdade é que é bastante descorazonador que persoas que se lles presupón capacidade de coñecemento e tal, pois digan as cousas que dicen. Porque a verdade é que, menos mal que hai moi poucas persoas que lean estos papeles e vexan este tipo de debates, pero que eu creo que se sonrojarían escoitando determinadas intervencións. Nada máis e moitas grazas. Ben, moitas grazas. Hai unha emenda de adición do grupo do BNG, non sei se o propoñente a acepta, non a acepta. Ben, pois procedemos á votación da emenda e despois de non prosperar da moción. Votos a favor da emenda. Moitas grazas. Votos en contra. Pois queda aprobada a emenda. Terceira e última moción do Grupo Popular relativa a un novo cuartel da Policía Municipal. Ten a palabra a señora Catalán, poden saír, señor Jorquera, señor Díaz, poden saír. Señor Borrego tamén, aproveitando Pisuerga, máis... Ah, cambian Jorquera por Veira. Queda quentando na banda. Ben. A ver, señor Castro. Ata 4 cambios nesta competición, se permiten. Xa van 4 fora. Ten a palabra a señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa. Hoy traemos una moción que recuerda una firme propuesta del Gobierno popular y que, 10 años después, sigue oculta en un cajón y sin hacerse realidad. Porque sí, señores del BNG, esta propuesta es única y exclusiva del Partido Popular de entonces y de ahora. Primero, me gustaría que vieran el estado del cuartel de la policía local ahora. Aquí es donde 347 agentes y demás personal municipal trabajan todos los días. Ese cuartel, que pocos de ustedes han pisado, por cierto, Se cae a pedazos y desde que la Marea declaró desierto el concurso de ideas y metió los 14 proyectos en un cajón, aquí ningún gobierno progresista ha hecho nada por la policía local. ¿En serio vienen ahora a notarse el tanto en aras de un pacto de presupuesto, señora Queixas? Ya rectifiqué antes, pero veo que no lo pilló. Un pacto, como decía, de trileros del que nadie sabía hasta ayer. Señor Soto, es una pena que solo ustedes conozcan ese documento. Demasiado oscurantismo solo por haberse vendido al PSOE a cambio de gobernar Santiago. Y habla usted de silencio cómplice. Miren, de los 6 presupuestos que llevan ustedes aprobados, ninguno ha aprobado nunca una sola partida, ni para construir ni proyectar siquiera un nuevo cuartel de la policía local. Ni la primera. En serio, hablan de compromiso adquirido, pero ¿con quién? Porque con la policía local no. ¿Y qué han estado haciendo mientras los agentes denunciaban el mal estado del cuartel todos estos años? Por ejemplo, aquí tienen la última denuncia de julio de 2025 ante la Inspección de Trabajo por falta de transparencia e incumplimiento de la normativa de prevención de riesgos laborales por parte del Gobierno municipal. 7 meses sin respuesta. Es que no sé ni cómo no se les cae la cara de vergüenza. ¿Y qué han hecho mientras el Grupo Popular ha exigido en no pocas ocasiones que hagan un informe técnico del cuartel? Nada. 7 años de connivencia y de la mano para no hacer absolutamente nada. Señora Rey, reconózcalo ya, la seguridad nunca ha sido una prioridad para usted. Tiene la ciudad más abandonada que nunca. Sigue tolerando que aumente la delincuencia en los barrios y somos la ciudad más insegura de Galicia desde 2019. Hoy hablamos de un cuartel sumamente deteriorado, donde los agentes de la policía local trabajan en condiciones inaceptables. Unos agentes que siempre han estado donde tenían que estar y han respondido con profesionalidad ante situaciones tan críticas como el hundimiento del Marejeo, derrumbamiento del vertedero de Bens, la tragedia del Orzán, la pandemia o el apagón. Solo para su conocimiento, la plantilla no cubre las necesidades de una ciudad de más de 250.000 habitantes. No hay suficientes efectivos de la Policía Nacional ni de la Policía Local en las calles para abarcar la gran cantidad de trabajo que asumen diariamente. No hay suficiente material técnico ni tampoco de uniformidad. Faltan vehículos policiales y, como reclamamos, su centro de trabajo es un edificio del siglo XIX que, evidentemente, en 2026 no cumple ni por asomo las condiciones mínimas de edificabilidad, salubridad, seguridad ni accesibilidad, aunque a ustedes les parezca que sí. Por tanto, desde el Grupo Popular exigimos que se realice ya un proyecto para que la ciudad disponga de un nuevo cuartel con accesibilidad universal para una mejor atención ciudadana, amplitud y equipamiento multifuncional con visión de futuro, es decir, con espacios suficientemente preparados y seguros para los agentes, en una ubicación con conexiones rápidas con todos los principales accesos a la ciudad y proximidad a los servicios de emergencia para una mayor coordinación, que se invierta en nuevas tecnologías y en la formación continuada de los agentes. De verdad, señores del BNG, hagan lo que estimen conveniente, roben nuestra moción, adelanten por la derecha, si es que ya están más que retratados. En el Grupo Popular sabemos que ya hemos hecho un buen trabajo y solo les pido una cosa y remato. Este ayuntamiento está en deuda con la policía local desde hace años, aunque solo sea por respeto a su trabajo. Hoy toca aprobar esta asignatura de una vez por todas. Les reto a que hagan público, aquí y ahora, ese compromiso firme y secreto del que hablan en su enmienda. Nada más y muchas gracias. Ben, moitas grazas. Turno para o BNG, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Nós temos visitado o cuartel máis dunha vez. Sabemos que se trata dun edificio sen espazo suficiente para dar acollida a todas as necesidades do servizo, con graves problemas de humidades, deterioro, accesibilidade. Así que sabemos que o que afirma o Partido Popular é certo. Non hai un ápice de exaxeración. Ora ben, non hai que esquecer que o Partido Popular gobernou esta cidade durante 4 anos e a súa política para que a policía local foi a de crear polémica, non? Crear polémica nomeando e destituindo os máximos responsables, crear polémica anunciando non unha, senón varias localizacións para o cuartel, o novo cuartel daquela. Pero nunca se abordaron problemas estruturais, como os do edificio do cuartel, efectivamente. Agora veñen vostedes con esta iniciativa. Nós imos votala a favor, por suposto, parécenos razoable. Agora ben, nós xa o incluímos, esa proposta nosa, a proposta do BNG, no acordo político dos orzamentos, e temos presentado varias iniciativas. A señora Catalán preguntábase que onde está ese acordo político secreto. Pois miren, Hai unha aplicación secreta, chámase Google. Se buscan vostedes en Google acordo político sobre os orzamentos perdón, PSOE BNG, o primeiro resultado que aparece, non é necesario escrapear demasiado, o primeiro resultado que aparece é o acordo político. Está en galego, iso sí. Igual aforraban vostedes esta moción se tivesen buscado en Google, eu non sei. Igual é que quedaron sin ideas. E por iso as súas alegacións son os orzamentos foron un copia-pega do seu programa para o 2023. Señores do Partido Popular, se o problema é que quedaron sin ideas, díganoslo, que no BNG podemos darlles unhas cantas. En fin, nós esperamos que se solucione xa o problema, asignando un novo espazo para a policía local. Creemos, iso sí, señores do goberno, que deben vostedes consultar as opcións co cadro de persoal do corpo e con outros servizos públicos, pero tamén ca cidadanía, para determinar cal é a mellor localización para ese novo espazo. E se hai que enfrontarse á Xunta porque queren disputar a propiedade de algunha posible ubicación, como a estación de autobuses, pois haberá que facelo. Imagino que o partido de Schrödinger, perdón, o Partido Popular estará a favor da transferencia na Coruña e en contra dela na Xunta. Nós estaremos decididamente a favor do que sexa mellor para esta cidade, por suposto. Para alén diso, o PP vincula esta actuación ao descenso da delincuencia. Se de verdade quixesen abordar a causa da delincuencia, apostarían por reforzar os dereitos sociais, como o dereito á vivenda ou á educación, para acabar ca marxinalización de amplos sectores sociais ou incluso a regularización de persoas sen papeis. En fin, tamén apostarían seguramente pola educación en igualdade, por reforzar esa educación en igualdade. A señora Catalán di, con razón, é que están aumentando os delitos, se os delitos que máis aumentan, lamentablemente, son os delitos contra as liberdades sexuais das mulleres. Eu creo que bueno, o que temos que loitar é para que o respeito a esa liberdade sexual das mulleres sexa unha realidade e non se pinte como unha posición política de certos sectores que intentan, bueno, pois, revolucionalo todo. En absoluto, é sentido común simplemente. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Soto. Turno para o Grupo Socialista. Señora Paz. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todas y todos. Bienvenida, señora Prieto. Somos conscientes de que se necesita un nuevo espacio para la policía local. Y estamos gestionando los hitos del proyecto y cuando se formalicen los comunicaremos. Y mientras tanto trabajamos para que dispongan de todo lo que necesitan. Este Gobierno municipal dedica recursos públicos al mantenimiento del cuartel. Se ha invertido en la mejora de las instalaciones. En breve se iniciarán las obras de reparación de la cubierta del cuartel cuando las condiciones climatológicas lo permitan. También se ha destinado recursos al suministro del mobiliario para la adecuación de los espacios utilizados por la plantilla. Nos preocupa el bienestar de la policía local y, por ello, la plantilla tiene las instalaciones deportivas municipales a su disposición en los horarios regulados y coordinados con el Servicio Municipal de Deportes. En el cuartel, el gimnasio ha sido objeto de mejoras con la compra de aparatos y obras de reparación. Otras dos cuestiones que se plantean en la moción y a las que este Gobierno municipal presta atención son la accesibilidad y la ubicación del puesto de mando de emergencias. En cuanto a la accesibilidad y debido a las características de un edificio con la antigüedad del cuartel, se facilita el acceso de personas con movilidad reducida en la planta baja sin barreras arquitectónicas. En lo relativo a la ubicación del puesto de mando, no sé a qué puesto de mando se refiere. Si es el puesto de mando avanzado o el puesto de mando unificado. El puesto de mando avanzado se instala en función de las distintas emergencias o preventivos en las proximidades de las emergencias. Y en cuanto al puesto de mando unificado, se instala generalmente en el parque de bomberos, quienes se encargan de coordinar la emergencia conectados por radio con la sala del 092 y Protección Civil. Esta fue la ubicación del puesto de mando unificado durante el apagón. Esta moción plantea la necesidad de un nuevo cuartel y votaremos a favor de la misma. Pero resulta llamativo que el PP desde la oposición plantee esta moción cuando tuvieron la responsabilidad de gobierno, lo plantearon en su programa electoral. Un nuevo cuartel. ¿Y qué hicieron durante su gobierno? La policía local se mudará a Gregorio Hernández en un año. El cuartel sigue estando en la calle Tui. Como siempre... Garden silencio, señores do Partido Popular, por favor. Como siempre, por parte de ustedes, promesas incumplidas. Este Gobierno sigue invirtiendo en el mantenimiento del cuartel actual para que los agentes y las agentes puedan trabajar en buenas condiciones. Y el nuevo cuartel será, sin duda, con Inés Rey como alcaldesa. Gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación desta última moción. Disculpe, señora alcaldesa. A que, sí, vou. Sí. A que tamén consta unha enmenda de adición do BNG. Acepta a propoñente a enmenda? Sí. Polo tanto, votamos a moción coa enmenda incorporada. Votos a favor. Moitas grazas. Rematan aquí queda aprobada, rematan os debates das mocións. Pasamos xa ás preguntas de resposta oral. Comeza o grupo do BNG coa primeira das súas preguntas relativa ao acordo político no relativo ao antigo cárcere. Señor Jorquera, ben. Moitas grazas, señora alcaldesa. No acordo secreto suscrito polo Goberno municipal e o Grupo Municipal do BNG, un acordo secreto que foi asinado e presentado públicamente, entregáronse copias a todos os medios de comunicación e calquer cidadán da Coruña, incluídos os concelleiros e concelleiras do Partido Popular, si queren, poden consultalo na páxina web do BNG. Naquel acordo secreto hai un apartado de demandas a outras administracións no que figura o compromiso de iniciar unha nova negociación sobre o antigo cárcere da Coruña. Que vai facer o goberno local para dar cumprimento a este acordo? Bo día, señor Jorquera. O goberno municipal, como vostede ben sabe, ten unha posición clara ao respecto do cárcere. En ese sentido, o que lle podo anunciar é que bueno, pois estamos traballando novamente para intentar chegar a algún acordo co Estado. O goberno municipal intentou, en primeiro término, chegar a un acordo, non foi posible, sabe que continuou o proceso xudicial no cal este concello ganou o proceso, a abogacía do Estado recurriu e, polo tanto, sigue xudicializado e, lóxicamente, pois, creemos que se debe de desbloquear. Non teño ningún inconveniente en decirlle que o goberno municipal ao longo do mes de marzo ten planteado unha serie de xuntanzas técnicas para intentar buscar algunha saída, pero evidentemente somos conscientes de que hai unha resistencia evidente por parte do Estado, senón se tería chegado xa a un acordo fai algún tempo, non? E, polo tanto, pois as indicacións que temos da alcaldesa é pelexar para desbloquear este asunto e neso estamos traballando. É dicir, eu creo que compartimos, como vostede ben di, hai un acordo político e sobre a base dese acordo político estamos nesa tarefa. Creo que todos coincidiremos en que sería bo dispor de ese espacio e, polo tanto, pois que recaia no patrimonio municipal, non? Grazas, señor concelleiro. Non só figura este compromiso no acordo político que fixo posible que teñamos novos orzamentos, senón que neste mesmo mandato, en decembro de 2024 e en xuño de 2025, aprobáronse por unanimidade sendas mocións do BNG no mesmo sentido. E é así porque a situación do antigo cárcere provincial non é de recibo. A falta de adopción das medidas máis elementais de conservación e mantemento fai que a deterioración do edificio sexa evidente, até o punto de estar nun estado de total abandono e de ameaza de ruína. E quero lembrar que estamos a falar dun ben catalogado, situado na contorna dun monumento declarado Patrimonio da Humanidade e dun espazo natural de interese local. E a Coruña non pode permitir este estado de degradación. E como temos manifestado moitas veces, conseguir a cesión nunhas condicións xustas é unha cuestión de vontade política. Volvo lembrar exemplos. En Granada, o Estado devolveu os terreos do antigo cárcere ao Concello de xeito gratuito. En Soria hai negociacións avanzadas co Estado para conseguir a súa cesión para transformala nun recinto feiral. O mesmo acontece en Zamora, cara á cesión dunha parte do cárcere para usos culturais. En Oviedo, o antigo cárcere correccional alberga hoxe o Arquivo Histórico de Asturias. Por iso, se hai vontade política, estamos ante unha cuestión que non se ten por que dirimir por vía xudicial. O edificio do cárcere, pola súa situación, o seu valor arquitectónico, a súa significación histórica, debería de ser un espazo público de primeira orde na cidade da Coruña. Reúne todos os criterios recollidos no artigo 49 da Lei de Memoria Democrática para ser un lugar de memoria democrática. Pero, ademais, pola súa grande superficie, isto é compatible con usos socioculturais ou mesmo para suplir as insuficiencias das instalacións que dan servizo ás persoas que acoden á Torre de Hércules e á súa contorna, pois pola súa situación podería acoller un centro de interpretación da Torre de Hércules ou un centro de atención ás persoas visitantes. E remato por iso con varias consideracións. Como estamos dicindo, para iniciar unha nova negociación hai que ter vontade política. E a vontade política ten que comezar polo Concello. Hai que facer valer perante a Administración central o peso político do que tanto presume a señora alcaldesa. E o Concello ten que utilizar as ferramentas que ten ao seu alcance para forzar esa negociación. Se este inmóvel até agora é de titularidade estatal, é a sociedade estatal que o xestiona, a XEPSE, quen ten o deber de asegurar o seu mantemento e conservación, como recoñece a sentenza do Xulgado de Primeira Instancia número 5 da Coruña. Por iso, como se dicía tamén na parte resolutiva da moción aprobada no mes de xuño, o Concello ten que adoptar todas as medidas necesarias para asegurar o cumprimento desas obrigas, a adopción de medidas forzosas e a apertura do correspondente expediente sancionador. Naquel debate vostede manifestou que o Estado ten que cumprir cas súas obrigas e se non é así, o Concello ten que actuar con determinación. Por iso pregúntolle, fixeron algo ao respecto? Abriuse algún expediente sancionador? Deron algún paso para abrir realmente unha nova negociación? Agardo que sexa concreto nas súas respostas. Moitas grazas. Señor Jorquera, vostede coñece en detalle este asunto. Evidentemente, creo que hai moitos exemplos de negociación co Estado. Poderíalle recordar, como vostede ben coñece, porque incluso se interesou polo asunto, como durante 20 anos diferentes gobernos intentaron negociar a concesión demanial do Parque do Observatorio e resolveuse cando se resolveu e o resolveu quen o resolveu. Vostede mismo se interesou nas Cortes Xerais por este asunto fai máis de 18 anos. A min gústame falar de feitos. Creo que non se trata de facer anuncios e ir detrás deles. O que sí lle podo asegurar é que estamos traballando de forma intensa. De forma intensa. E isto pasa falando dos gobernos e das xestións que se fai. Sabemos que sucede nas relacións co Estado, lle pasa a todos os gobernos locais e autonómicos e viceversa. Son as relacións entre as propias administracións. Polo tanto, cando teñamos algo que anunciar, o anunciaremos si é que chegamos a bo término. O Estado decidiu recurrir unha sentencia que é favorable ao Concello, porque o Concello e este goberno municipal defende a mesma posición que vostede ten enunciado. É dicir, coincidimos na posición, estamos traballando para que esa antigua cárcere sexa patrimonio municipal, se poña fin a un litixio e xa lle anuncio que se o Estado sigue operando da maneira que está operando, imos a ser non contundentes, sino que non imos a ter ningún tipo de complexo á hora de facelo con toda a contundencia. É certo que cada un aplica a técnica de negociación en cada caso pois que considera que pode ser máis axeitada, e non sempre se acerta. Hai xente que acerta sempre. En calquera caso, creo que o fin último é intentar ter éxito nisto. Polo tanto, creo que debemos de seguir profundizando nesa tarefa e para o Concello dúas cousas que son fundamentales. Unha, para nós é un reto, forma parte do acordo político, dese acordo político ao que vostede aludía que era secreto, ese acordo político leva consigo pois precisamente o que está facendo o goberno municipal. Bueno, ter éxito, non telo, obter o rédito, o rendimento que un espera nun tempo determinado, pois evidentemente unhas veces se consigue e outras non. Hai xente que ten outro tipo de forma de afrontar o marco de relacións políticas. Creo que facemos o correcto pelexando para conseguir que se poña fin a este conflito. Agora, o Concello fixo o que tiña que facer e sigue pelexando para que ese espazo pase a patrimonio municipal. Eso o primeiro. E o segundo, evidentemente, pois se as xestións non deran resultado, pois habrá que tomar outro tipo de medidas, e ese tipo de medidas, señor Jorquera, vostede as coñece, porque foron comentadas e faladas non só aquí, sino noutros órganos do Concello, e polo tanto, bueno, o que lle podo decir é que o Concello está traballando para conseguir poñer fin a ese conflito. Por certo, conflito que está xudicializado, pero en ningún caso lle chamemos ás cousas como non son. En fin, a posición do goberno municipal sobre este asunto é clara e contundente. Que ten sucedido? Pois poderíamos, remato, señora alcaldesa, poderíamos ir á historia. Non sei se merece moito a pena, porque poderíamos dicir quen empezou o conflito, quen deixou de empezalo. A realidade é que nós estamos traballando para intentar pechar algo que surde noutro momento. Auga pasada non vai a mover muiño, eso é evidente. O que temos é que dar respostas e neso estamos traballando, señor Jorquera. Eu espero que podamos decir algo positivo e, desde logo, polo esforzo e polo traballo non vai a quedar. Ben, moitas grazas. Segunda pregunta do BNG sobre memoria democrática. Señora Queixas. Grazas, alcaldesa. Por que o goberno local incumpre a Lei de Memoria Democrática e tamén os acordos do Consello de Memoria Democrática? O Goberno local está a traballar na aplicación da Lei de Memoria Democrática con rigor xurídico e con responsabilidade institucional. E, desde logo, a executar os acordos dun órgano de carácter consultivo como é o Consello da Memoria. Pois, señor Castro, xa postos a incumprir, até acaba de incumprir as súas propias palabras agora, porque é un feito incontestábel e obxectivo que o goberno da alcaldesa Inés Rey está incumprindo o regulamento do Consello de Memoria Democrática. Como sabe vostede perfectamente, e tamén a alcaldesa como presidenta do Consello, o Consello de Memoria Democrática da Coruña ten que se reunir como mínimo de forma ordinaria unha vez cada 6 meses. Mais o certo, obxectivo e incontestábel é que este goberno, transcorrido xa 2 anos e 8 meses de mandato, só o convocou unha vez, o 30 de maio de 2025. E é certo que ultimamente se convocou este Consello en dúas ocasións, como tamén é certo que nas dúas ocasións non se celebrou, que foi adiado. E é certo que acaba de ser convocado agora estes días pasados para o 23F, unha data curiosa para celebralo. Espero que non sexa para contraprogramar as actividades do Día de Rosalía, que ao mellor este concello, este goberno, este ano si se anima a celebrar. En calquera caso, ogallá a terceira vaia a vencida. O que é certo, polo tanto, é que pasaron 9 meses da única reunión do Consello de Memoria Democrática que se deu celebrado. E no suma e segue de incumprimentos, pois tamén é certo, obxectivo e incontestábel que este goberno non está a cumprir co acordo unánime do punto 7. da acta dese Consello Único que se celebrou, que insta literalmente a solicitar ao Pleno da Corporación que retome a análise e adopte os acordos necesarios para garantir a aplicación da Lei 20/2022. Parece que ao goberno de Inés Rey non lle debeu gustar este acordo e por iso escolleu continuar coa mesma estratexia dos últimos 6 anos, ignorar o informe do Instituto José Cornide, feito no seu día a petición do propio goberno local, sobre a retirada de honras e distincións a persoas que participaron no golpe de Estado de 1936 e na posterior represión. Un informe que daba resposta no seu día á lei de 2019 e que o goberno local anunciou que tamén ía actualizar para adaptalo á nova lei de memoria democrática de 2023, como efectivamente tamén figura en acta. Mais finalmente, o goberno local nin fixo unha cousa nin fixo a outra. Nin aplicou o estudo do Instituto José Cornide vixente, nin avanzou na súa ampliación e adaptación á nova lei. 9 meses despois deste acordo do Consello de Memoria Democrática, o goberno local escolleu seguir vetando o seu debate aquí, no pleno, e seguir ocultando, escondendo nun caixón. Mentres de palabra este goberno socialista se gaba dos 50 anos de liberdade, esa liberdade, o certo é que non dá chegado ao rueiro coruñés, que segue sendo ocupado e nomeado por persoas que teñen as mans manchadas de sangue. Este goberno socialista está a converter a Coruña, tristemente, nunha illa como unha única cidade do Estado que incumpre a lei de memoria democrática de xeito singular, albergando aínda a día de hoxe no Rueiro nomes de persoas claramente, fortemente vinculadas ao poder represor e asasino do franquismo. Desde o BNG, xunto co movimento memorialístico da cidade, pedimos ao goberno de Inés Rey que cumpra a Lei de Memoria Democrática e que cumpra cos acordos unánimes que tomamos no Consello de Memoria Democrática da nosa cidade, comezando con urxencia polos referidos á retirada da simboloxía fascista dos espazos públicos da cidade. Porque a mellor defensa e eloxio da democracia e da liberdade é a súa práctica coherente, algo que segue pendente de exercitar este goberno. Moitas grazas. Bueno, eu como respeto profundamente ao Consello da Memoria, non vou a solo faltaría, non, que o fixese. Non vou a trasladar aquí, a anticipar aquí, a furtar, en definitiva, da capacidade de decisión e de proposta do propio Consello da Memoria. Que quero dicir? E o 23F, efectivamente, hai un Consello da Memoria onde se dará conta da execución dos acordos que se adoptaron hai uns meses e efectivamente alí se vai a adoptar unha serie de acordos, creo que moi importantes. Entón, non quero trasladar ese debate previo porque senón estaríamos ninguneando ao Consello da Memoria e creo que incluso a propia presentación dunha pregunta para intentar falar do que se ten que falar o 23F no Consello da Memoria, creo que responde a unha ausencia, na miña humilde opinión, de respeto a ese propio órgano. Entón, eu vou a falar, efectivamente, do que se ten feito, pero non vou anticipar, aínda que sí, algunha das miñas posicións, non, do goberno con respecto a esta cuestión. Ben, en primeiro lugar, cuestións que non se comentaron aquí e que creo que son moi importantes. Nese Consello da Memoria, no último Consello da Memoria, falouse da inclusión do colectivo de presos e presas políticas da ditadura franquista no propio Consello. E se acordou, á vista das dúbidas que existía con respecto á súa personalidade xurídica, solicitar un informe xurídico. En función do que diga este informe, adoptaremos un acordo. Eu xa adianto que o vou apoiar a súa inclusión. Como xa percibín nese Consello da Memoria que non había unanimidade, agardaríame que ese acordo fose unánime e que tamén fose apoiado polos representantes, neste caso pola representante do seu grupo político no Consello. Agardo que así sexa. Estase a traballar tamén nunha iniciativa, como se comentou naquel Consello, de reparación dos traballadores e traballadoras municipais vítimas do franquismo, e estase tamén, efectivamente, a traballar, non, na liña desa actualización da que falamos. Do que falábamos era de trasladar ao Concello, non ao Pleno da Corporación, eu creo que hai que respetar, digamos, as competencias de cada quen, ao Concello, unha, digamos, actualización dese informe do Cornide, dese estudo, mellor dito, do Cornide, que é un estudo histórico, pero en calquera caso, como se recoñeceu polos propios membros do Consello da Memoria que participaron na súa elaboración, é un estudo, non é un informe proposta e moito menos vinculante, pero farase unha actualización do mesmo e levarase, como non pode ser de outro xeito, unha proposta para que ese órgano consultivo poida elevala ao Concello. No, desde logo que non se fai unha convocatoria ao 23F para contraprogramar, hombre, e menos aínda, non, a Rosalía. Creo que non ofrece ningunha dúbida o compromiso do goberno da nosa alcaldesa cunha figura tan esencial, non, nai da nosa patria, como demostra, e creo que os feitos, non, son moi importantes, o feito de que este goberno foi o primeiro goberno en colaborar coa Fundación Rosalía de Castro na elaboración dun número da revista Follas Novas. Creo que os datos están aí. Ben, e por último, tamén se está a traballar na solicitude de integración no Consello da Memoria da Federación de Asociacións Veciñais da Coruña e da súa área metropolitana, que defenderei persoalmente, porque creo que temos que ampliar a participación no Consello da Memoria a entidades que están a facer un traballo divulgativo moi importante na memoria democrática. Agardo tamén, neste caso, poder contar co apoio da representante do seu grupo no Consello da Memoria, porque dotarémoslo incluso de maior lexitimidade a este órgano na medida en que aumentemos a participación social e cidadá no mesmo. Ben, pois moitas grazas. Podería contar a verdade, señor Castro, que se pon o 23F non para contraprogramar a Rosalía, sino para contraprogramar o cumpleaños do señor Lage, pero igual era un secreto. Terceira e última pregunta do BNG sobre as vivendas de Montemero. Sí, está señora Veira. Sí. Está a defender o goberno de Inés Rey diante da Xunta de Galiza que as veciñas do Monte Mero poidan permanecer nas súas casas? El gobierno de Inés Rey está defendiendo los intereses de los vecinos de Monte Mero ante la Xunta desde el minuto uno, del mismo modo que también los intereses de la ciudadanía de A Coruña ante la demanda de vivienda pública y protegida. Ben, en primeiro lugar, quero saudar a veciñanza do Monte Mero afectada por este desenvolvemento urbanístico e tamén a Asociación Veciñal de Pedralonga que hoxe acompaña a estas veciñas e veciños. Ben, a semana pasada, desde o BNG reunímonos coa veciñanza do Monte Mero afectada por este desenvolvemento urbanístico deste proxecto da Xunta de Galiza para a construción de vivenda protexida e tamén de vivenda libre. Transmitíronnos a súa indignación porque tanto o Partido Popular desde a Xunta de Galiza como o Partido Socialista desde o goberno local se pasan a pelota e as culpas, pero non lles dan unha solución satisfactoria. A Xunta de Galiza promove, a través deste proxecto, vivenda protexida, non toda vivenda pública, por suposto, nun emprazamento onde xa hai vivendas, onde hai persoas maiores e non maiores que teñen aí construída a súa vida, os seus recordos. E que pretende desde o Partido Popular e que pretende o Partido Popular desde o goberno galego? Pagarlle isto como rústico e poñerlles unha parcela onde construan eles mesmos as súas casas. Non sei, a min isto quéreme soar que xa pasou e xa se lle fixo a alguén antes. Se ben é certo que a Xunta de Galiza executa isto a partir do PXOM, que ben é sabido que nós non compartimos en moitas das súas partes, a través dun plan de interese autonómico, tamén é certo que o Partido Popular desde a Xunta de Galiza podía ter falado co goberno municipal, podía ter acordado un cambio no PXOM para respectar as vivendas existentes, mais non hai esa sensibilidade, non hai tal sensibilidade desde o Partido Popular nin desde a Xunta de Galiza. E que fai o Partido Socialista desde o goberno municipal? Algunha crítica sobre a situación da vivenda libre dentro do ámbito? Prestarlle consentimento ao desenvolvemento do solo urbanizábel Sud 4 Monte Mero mediante o proxecto de interese autonómico na Xunta de Goberno Local do 21 de maio de 2025, cando os veciños recorren isto, por suposto, defender a súa, ese consentimento, e o que é peor, nin tan sequera escoitar os veciños e as veciñas. Nin uns nin os outros. Miren, no mes de novembro, vostede, señora Rey, prometeu que se reuniría con eles nun encontro a tres bandas, afectadas e afectados, Xunta e Goberno local, para que eles mesmos, para que as veciñas, mesmamente, puidesen comprobar en primeira persoa como sí que os defendía diante da Xunta de Galiza. No mes de decembro, díxolles que se reuniría, ahora nese momento xa só cos afectados, ao longo do mes de febreiro. E de momento, a tal data, non saben nada de vostede, señora Rey. Desde o BNG, o que non imos consentir é que a xente do Monte Mero lles pase o mesmo que a de Elviña coa promoción do ofimático. Creemos que se pode e que se debe buscar o equilibrio e a sustentabilidade na promoción de vivenda protexida e que a primeira que debe pelexar por isto é a alcaldesa da Coruña, señora Rey. Señora Veira, nadie se pasa la pelota con el tema de Monte Mero. Me refiero, esto es un tema claro y es un tema que además habría que evitar las demagogias en este sentido. El Partido Popular en la Xunta de Galicia decide desarrollar Monte Mero mediante un plan de interés autonómico en el cual la Xunta de Galicia, como tal y como usted sabe perfectamente, asume toda la responsabilidad del desarrollo que se va a hacer ahí. Puede pasar por encima del plan general, puede plantear una ordenación totalmente diferente y no necesita ni siquiera que el ayuntamiento esté a favor o en contra de lo que se está haciendo ahí. Obviamente, desde el minuto uno, después de tantos años de negligencia por parte del Partido Popular en materia de vivienda, en los cuales no se ha hecho nada en materia de vivienda en la ciudad, ni nada para poder dar respuesta a los demandantes de vivienda pública y protegida en A Coruña, cuando el gobierno municipal de A Coruña recibe la idea de que el Partido Popular va a desarrollar un ámbito en el cual de 4.000 viviendas el 80% serán públicas y protegidas, obviamente no podemos más que celebrarlo y que apoyar la iniciativa, toda vez que ayudaría a resolver en gran medida el problema de vivienda que existe en la ciudad. El plan general que está vigente y al cual se ha agarrado la Xunta de Galicia para poder desarrollar el PIA de Monte Mero es un plan general que contenía la misma ficha del Sud 4 que cuando el BNG votó a favor en el año 2009. Las quejas que hacen ustedes a lo que pasó en Ofimático o en Xuxán, quiero recordarles que el gobierno que inició la tramitación del parque ofimático es un gobierno en el que el BNG formaba parte, con lo cual a mí me gustaría que evitásemos todos la demagogia y yo no tengo ningún inconveniente en explicar lo que hemos hecho como gobierno local para defender los intereses de los vecinos. Obviamente, desde el minuto uno que nos sentamos con el IGVS y con la Xunta de Galicia, ya trasladamos la necesidad de que estudiasen las vías para mantener el mayor número de viviendas existentes posibles. Eso teniendo en cuenta que la totalidad es imposible, porque si usted coge el plan general me tiene que explicar, señora Veira, cómo va a conseguir, por ejemplo, conectar el nuevo desarrollo, el desarrollo de Xuxán y todo el desarrollo de la fábrica de armas con Alfonso Molina, conservando todas las viviendas que existen con lo cual lo que les pedimos es que conservasen la gran mayoría. Desde la Xunta de Galicia, que está desarrollando en solitario ese ámbito en cuanto a la tramitación urbanística, porque ha elegido la figura del PIA, nos trasladan que no es posible. Y desde ese minuto uno, lo que les trasladamos es, bueno, pues ya que no es posible conservar esas viviendas y que ni siquiera ninguno de los planes que se han aprobado en esta ciudad las conservaba, me refiero, los vecinos de Monte Mero, obviamente pues estarán afectados, obviamente hay que escucharlos, obviamente hay que dar las mejores condiciones, pero llevan desde el año 67 con la espada de Damocles del suelo urbanizable encima. Me refiero, Monte Mero saben que no pueden construir viviendas nuevas, saben que solo pueden hacer tareas de mantenimiento y conservación de sus viviendas porque siempre fueron un suelo urbanizable. En el momento en el que se nos dice que no se pueden conservar las viviendas, les pedimos que les den las mejores alternativas posibles, como ya nosotros como ayuntamiento conseguimos con el Chuac. Cuando fueron las expropiaciones del Chuac y del PIA del Chuac, en las cuales también la Xunta asumió con carácter unilateral cómo se iba a desarrollar urbanísticamente el ámbito, conseguimos, y a día de hoy creo que nadie en el Chuac se está quejando de las soluciones que se les han dado, conseguimos que los realojos y que las soluciones que se les diesen fuesen satisfactorias para los vecinos. Hemos pedido lo mismo y hasta donde sabemos no ha habido cambios en cuanto a lo que nos ha prometido la Xunta como ayuntamiento y que trasladamos a los vecinos. Se les está ofreciendo, pues efectivamente, parcelas en el ámbito, pero también les pedimos que les diesen otras alternativas, que les ofreciesen pisos en el ámbito para aquellos que no quisiesen desarrollar unas parcelas nuevas, o que se les ofreciese dinero a quien quiere coger el dinero e irse a otro punto de la ciudad, que también existe esa posibilidad. La Xunta nos traslada, cuando los vecinos se quejan de que, y nos trasladan esas quejas, de que se ha cambiado la línea y que solo se les va a ofrecer parcelas, dicen no, mantenemos las ideas que os hemos dicho a vosotros de darles esas tres alternativas, con lo cual no entiendo dónde está en este momento el conflicto. Esas tres alternativas son las que defendemos y las que entendemos que desde todo punto de vista, cuando no se pueden conservar las viviendas, son las que tenemos que ofrecer. Se está expropiando en rústico, es que el suelo es rústico, pero otra cosa es que la Xunta de Galicia, y también se lo trasladamos a la Xunta de Galicia, dentro del suelo rústico valore de la forma mejor y valore con criterios que beneficien más a los vecinos que otros. Hay margen para valorar mejor y nos han trasladado que va a ser así. Nosotros de momento no tenemos por qué desconfiar de ese hecho y estaremos vigilantes para que sea así. Habla usted de escuchar a los vecinos. Los vecinos pidieron una reunión, efectivamente, y nosotros desde la Concejalía de Urbanismo les trasladamos varias veces, y está por escrito, que no teníamos ningún inconveniente en sentarnos con los vecinos y explicarles lo que estábamos hablando en las reuniones con la Xunta. Los vecinos, y tengo esas respuestas por escrito, dijeron que conmigo no se querían reunir. Entonces, bueno, está muy bien lo de escuchar a los vecinos, pero si cuando se les da una oportunidad como gobierno municipal, pero porque además es así, o sea, las reuniones, obviamente se pueden reuniones con la alcaldesa, pero la alcaldesa no está para atender todo el 100% de las reuniones y a veces se derivan a concejales. Creo que la respuesta no puede ser, no queremos sentarnos con el concejal de urbanismo, si lo que queremos es, si lo que quieren es saber lo que se está hablando o se está dejando de hablar en las reuniones con la Xunta de Galicia. Entonces, vuelvo otra vez, y me consta que la alcaldesa también, a, vamos, dar todo nuestras posibilidades para que se mantenga esa reunión, para que se mantenga la reunión lo antes que se pueda y que se pueda explicar lo que se está haciendo. Pero en todo caso, hablando de pasar la pelota, a quienes tienen que pedir explicaciones, porque son los que están impulsando el ámbito y tienen el control absoluto del ámbito, es a Xunta de Galicia. Entonces entiendo que también tendrá que pedir la reunión con el Instituto Galego de Vivenda de Solo y con la empresa pública de Vivenda de Galicia. En todo caso, reitero, como gobierno municipal tenemos que defender el interés general, no solo el interés particular, y consideramos que es compatible que se les dé la mejor respuesta a los vecinos de Monte Mero, que se les dé la mejor de las soluciones con poder desarrollar un ámbito que va a conllevar más de 3.000 viviendas protegidas y públicas en una ciudad en la que, bueno, salía recientemente en prensa. Hemos duplicado incluso la lista de demandantes, siempre se hablaba de 3.000 y estamos ahora cerca de 7.000 demandantes de vivienda pública y protegida. Gracias. Ben, moitas grazas, grazas ao BNG. Rematan aquí as preguntas orais deste grupo. Pasamos ás do Partido Popular. A primeira delas sobre cultura. Señor San Claudio. Muchas gracias, señora alcaldesa. Presentó Inés Rey la candidatura de La Coruña como capital europea de la Cultura 2031 en cumplimiento de la moción del Partido Popular aprobada por unanimidad en el pleno el 11 de septiembre de 2025. Estamos a traballar en opcións que, desde logo, son moi importantes para a nosa cidade e que parten do criterio da especialización. Neste caso, esa opción é, tendo en conta o noso tecido cultural e a industria que o ampara, candidatarse á rede de cidades creativas da UNESCO no eido audiovisual. Perdón, es que le pregunté por la candidatura a Capital Europea de la Cultura 2031 y no ha respondido si lo presentó o no. En todo caso, podemos insistir, me doy por enterado que no han presentado esta candidatura y nos preguntamos entonces por qué no lo han hecho. Porque si le pregunto si ha presentado y usted me responde que se va a presentar a otra, entiendo que no lo están. Y no lo están además confirmando la resolución de las 9 ciudades candidatas que propuso el Ministerio de Cultura hace un par de semanas en lo relativo a optar a ser capital europea de la cultura. Y todos nos preguntamos por qué. ¿Por qué la alcaldesa Inés Rey, que presume, y lo hacía hace muy poco en un vídeo en redes sociales, de que Coruña había sido seleccionada como la 11 capital española, ciudad española en atractivo cultural, por qué posicionándose por encima del resto de ciudades españolas de cara a optar a esa capital europea no lo hace? Y yo creo que hay tres reflexiones clave en lo relativo a esta candidatura. La primera de ellas es su falta de liderazgo. Como bien decía, Coruña se sitúa en ese informe como puesto número 11, pero lo hace en defensa de un patrimonio al que estamos agradecidos, a la Fundación Marta Ortega, entre otras circunstancias, pero perdiendo posición respecto, en primer lugar, al Teatro Rosalía de Castro y el Festival de Cine Periférico, el S8, que salen del ranking de atractivos culturales como lo estaban el año pasado. Coruña hoy está en el puesto número 11. Pero en 2015 estaba en el puesto número 9. Conclusión. Está pasando factura su falta de liderazgo a nivel cultural. Y la primera conclusión es la falta de liderazgo. Pero la segunda conclusión a la que hacemos referencia es su falta de compromiso. Este pleno, con sus votos incluidos, votó a favor el 11 de septiembre, en una resolución aprobada por unanimidad del pleno, un acuerdo para presentar la capitalidad de Coruña a Capital Europea de la Cultura 2031. Y hoy vienen aquí y no son capaces de asumir la responsabilidad que le corresponde como presidenta de la corporación a la alcaldesa Inés Rey. Una dación de cuentas que es necesaria, pero no es novedosa ante esta corporación y ante esta ciudad. Ya lo han hecho con el Mundial 2030. Han anunciado una candidatura mundial de la que no sabemos nada. Votan a favor de que Coruña será candidata a Capital Europea de la Cultura 2031 y tampoco sabemos nada. Sabemos por el Ministerio que no la han presentado. ¿Dónde está su compromiso y su respeto a las deliberaciones de este pleno? Y es que esto se traduce en la tercera reflexión, que es el desprecio de la alcaldesa Inés Rey al proyecto cultural de esta ciudad. Un escapismo al que desgraciadamente nos tiene muy acostumbrados. Lo demostró antes. Se rió al hacer referencia a la tragedia del apagón del año pasado. Por cierto, 8 fallecidos en la península ibérica, una familia gallega. Diciendo que no era culpa del presidente del gobierno. Un quítate la culpa, querido secretario general, al que ya nos tiene acostumbrados. ¿Va a hacer lo mismo hoy? ¿Todo vale? ¿Escapismo a toda costa? ¿Dónde está su responsabilidad por lo que han votado? ¿Dónde está su compromiso como titular de las competencias que asume este pleno, en este caso de Cultura, con la resolución que hemos aprobado en septiembre? Pero Coruña está claro que lidera el panorama cultural del noroeste español. No lo duda nadie, que somos la capital de facto de la cultura en el noroeste español. Y muy a pesar de Inés Rey, lo seguiremos siendo. Pero tic-tac, 12 meses. Con todo esto encima de la mesa, un liderazgo que se traduce, en primer lugar, en su pasado histórico. Grandes nombres que han favorecido al proyecto cultural de Coruña. Una de las fundaciones, o la fundación por referencia a nivel cultural, pasa por una situación crítica desde el punto de vista de su gestión, la Fundación Luis Seoane, responsabilidad del ayuntamiento. El Teatro Rosalía, al que antes hice referencia, que ha salido desaparecido de esa lista de atractivos o activos culturales en nuestra ciudad. Por eso, a pesar de su gestión, Coruña sigue siendo un referente como lo ha sido antes. Tendríamos muchos mimbres que poner encima de la mesa, muchos aspectos a los que destacar, un gran potencial. Y nosotros, el Partido Popular, hemos sido generosos con ustedes. Cuando estaban en plazo para presentar esa candidatura, le hemos dicho, háganlo, está en la acta, tienen nuestro apoyo. Podemos conseguir que sea capital europea de la cultura 2031 y crear un proyecto ambicioso, como se ha creado en otras ciudades europeas hoy referentes. Por ejemplo, Essen, en la región alemana del Ruhr, que cuenta con un sitio declarado Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO. También como Coruña, con su Torre de Hércules. No podemos renunciar, por tanto, a que el proyecto cultural no sea liderado con la ambición suficiente. Así pues, acabo, como hacía referencia anteriormente, a nuestra generosidad de cara a ese liderazgo. Pablo Picasso, Salvador de Madariaga, Urbano Lugrís, el liberalismo coruñés, el constitucionalismo coruñés, que es capaz de poner en el mapa a Emilia Pardo Bazán, de hacer un proyecto cultural sólido, dando gracias a las grandes apuestas como la que anteriormente hice de la Fundación MOP, que consiguen poner a Coruña en el mapa. Pero con un liderazgo vacío, un liderazgo escapista que no es capaz de dar respuesta, a poco o nada nos va a llevar. Un puerto que, para su desgracia, acabará en mayo de 2026. Tic-tac, que gobernaremos muy pronto. Antes de continuar, señor Castro, que creo que hai cousas que cando un pensa que o Partido Popular xa alcanzou as máis altas cotas de miseria moral, ter que escoitar aquí que me río dos mortos, me parece unha absoluta falta de respeto tan grande que de verdad non sei como non lles dá vergonza. Vergonza. O que fixen foi unha broma ao respecto dun comentario do señor Deus dicindo que o apagón foi cortesía de Pedro Sánchez e simplemente preguntei si era que baixara o machete Pedro Sánchez. Toda vez non ten a palabra, toda vez Que aínda as causas do apagón estánse estudando, pero o señor Deus pois xa ten claro quen é o culpable. É dicir, que veño aquí a reírme eu dos mortos, é que, de verdad, se superan cada día. Eu, que non ten a palabra, señor San Claudio, que non ten a palabra, que non ten a palabra. Vou a deixalo aquí, vou a deixalo aquí, pero que conste en acta que non me río dos mortos, vale? Señor Castro, ten a palabra para responder. Bueno, o que é evidente é que vostede non leu o informe detallado do Observatorio da Cultura da Fábrica co mellor da cultura en 2025. Está claro que non o leu, o sea, salta á vista. Non o leu porque obvia unha cuestión que creo que é fundamental, que é que a Coruña no 2025 obtivo a maior puntuación xamais obtida por esta cidade na valoración da súa programación cultural. E no propio informe se fai especial fincapé na programación impulsada polo Concello, a de carácter público. Entón está claro que non o leu, ou se o leu, omitiu algo que non lle interesaba, obviamente. Igual que omitiu que desde hai 4 anos, a cidade da Coruña, por primeira vez, é a cidade galega mellor valorada nese observatorio. Hai 4 anos que se produciu iso. Casualidade? Non é unha casualidade, obviamente. Si temos en conta, efectivamente, que o que se valora é a programación cultural da cidade, con especial fincapé á programación de carácter público. Hai unha relación, non, de causa e efecto clara, non? Moi clara. Creo que é, obviamente, as políticas culturais do goberno da nosa alcaldesa as que teñen conseguido que Coruña sexa referente indiscutible do noroeste peninsular no ámbito cultural. Vamos a ver, vamos a ser rigurosos. Nós, despois do mandato do Pleno, analizamos a posición, non, na que estaba a tramitación, efectivamente, das expresións de interese para a capitalidade europea da cultura, non? Fixemos un análise do itinerario que se fixera por parte de todas as cidades e, efectivamente, creo que a conclusión máis rigurosa foi que non estábamos a tempo de poder competir, tendo toda a potencialidade, eso non o nego, para poder competir con cidades que levan desde o ano 2011 como Granada traballando neste itinerario. Por certo, no 2011, o goberno do Partido Popular na Coruña non se acordou de empezar a pensar a medio e longo prazo e estratéxicamente no ámbito cultural e empezar a planificar esa candidatura, non? Tamén, efectivamente, daqueles polvos estos lodos. E optamos pola especialización, efectivamente, que hoxe é o criterio central das políticas culturais europeas. E nesa especialización é evidente a supremacía real indiscutible no ámbito audiovisual que ten a nosa cidade. Verdadeira industria estratéxica xa non só da nosa cidade, sino do noso país. Hai 4 razóns fundamentais para esta conclusión. A eficacia, non? É un obxectivo plenamente alcanzable. A economía, porque o ecosistema audiovisual dispón dun maior volume de financiamento público grazas a unha gobernanza multinivel con instrumentos tanto de ámbito estatal como galego coa Agadic, non? E eficiencia, porque efectivamente os feitos, non, creo que nos dan a razón, con infraestructuras como plató inmersivo, concentración de productoras, grau en comunicación audiovisual, producións recoñecidas internacionalmente e candidaturas aos Óscar como Sirat, entre outras moitas. Esta estratexia encaixa plenamente xa non só coas políticas europeas no ámbito cultural, senón tamén cos criterios do Ministerio de Cultura, baseados na especialización, na cooperación interadministrativa e na proxección internacional sostible. Por iso tendemos a man ao Partido Popular e ao Goberno da Xunta para que desde o Agadic, desde a Xunta de Galicia, tamén se apoie non esta candidatura e se sitúe a cidade da Coruña como merece, como cidade referente do audiovisual a nivel mundial e, por extensión, ao noso país. Porque sí que é claro que Coruña é capital indiscutible no audiovisual, é capital indiscutible no noroeste no ámbito cultural, iso é algo que todos e todas vemos e estamos de acordo, e incluso lle agradezo que vostede diga que efectivamente somos Referente cultural indiscutible do noroeste, que é algo que leva dicindo a nosa alcaldesa durante moito tempo. Está ben que no propio pleno da corporación, por parte do principal grupo da oposición, se recoñece esa realidade. Realidade, como decía ao principio, vinculada ás políticas levadas a cabo, impulsadas pola nosa alcaldesa. Moitas grazas. Ben, moitas grazas. Segunda pregunta do Partido Popular sobre vivenda. Señor Deus. Moitas grazas, señora alcaldesa. Por qué Inés Rey considera prioritario reforzar el servicio de urbanismo para controlar los propietarios de viviendas de uso turístico cuando los plazos de concesión de licencias son inasumibles? Bo día de novo, señor Deus. A premisa inicial é falsa, polo tanto, asentalo a contestación sobre unha pregunta que non se corresponde cunha premisa que teña establecido a alcaldesa, ese é o primeiro a corrixir. Les hacemos esta pregunta porque no dejan de sorprendernos últimamente con algunas decisiones de este gobierno municipal invadido por esa turismofobia marca BNG que se traduce en la imposición de la tasa turística de la que se siente orgullosa la señora Rey y que vuelva a dirigir su ira contra las viviendas de uso turístico a las que amenaza con inspecciones y sanciones. Me hubiese gustado debatir este tema con el señor Díaz, que es el encargado del Departamento de Urbanismo, pero bueno, señor Lage, ya sabemos todos que sus tentáculos se extienden por todas partes. Me imagino que usted debería saber, como yo, que la tramitación de licencias urbanísticas es un verdadero problema para los coruñeses. Los plazos a los que nos enfrentamos cada vez que solicitamos una licencia son inadmisibles. Por eso resulta bochornoso escuchar a la señora alcaldesa decir que aquí no pasa nada y que todo va bien, siguiendo esa máxima sanchista de repetir una mentira 20 veces para que acabe convirtiéndose en una verdad. Pero la realidad es tozuda. Ayer, en el Colegio de Arquitectos, los arquitectos denuncian tardanzas en los trámites de urbanismo y los responsables de la propia concejalía reconocen falta de personal. Declaraciones de dos funcionarios. Contamos con lo que contamos. El volumen es inasumible para los medios que tenemos. Estamos hablando de plazos de más de un año para instalar un ascensor o hacer un cambio de uso. No comentemos ya los plazos para los desarrollos urbanísticos. Mejor dicho, algunos desarrollos urbanísticos, porque otros van viento en popa, aquellos que usted tiene en el departamento creado de planificación estratégica. Claro que usted debería conocerlo mejor que todos, porque no está en la mejor situación para explicarlo. Cuando a usted le ha tocado solicitar una licencia para sus pisitos, buscó un atajo que le salió mal. Y gracias a eso nos enteramos todos los coruñeses. Aún así forzó la máquina para obtener una licencia de cambio de uso en tiempo récord y el archivo del expediente de disciplina urbanística. Y luego usted habla de procesos administrativos reglados a los demás. Y usted dice a los demás que desconocen la legislación. ¿Desconocía usted, cuando tenía competencias en urbanismo, la legislación para tramitar una licencia urbanística? Porque usted falseó la documentación que presentó para solicitar una licencia. Es usted el único concejal reprobado en este pleno, que debería haber asumido las consecuencias de esa situación que usted creó. La señora Rey y usted saben desde el inicio de este mandato que la situación del personal de urbanismo no es la adecuada. La categoría laboral de los funcionarios en este ayuntamiento, y concretamente en el departamento de urbanismo, está infravalorada, y ustedes lo saben y lo consienten. Por eso hay una huida de técnicos a otros puestos de la administración en otros ayuntamientos. Tienen ustedes desde el principio el servicio de urbanismo en mínimos y son los responsables de la situación que han creado. Y no tienes más que acercarte al servicio de urbanismo y ver el ambiente de trabajo que se ha generado. Y ya no hablemos de las situaciones de acoso sufridas por funcionarias y funcionarios que en los últimos meses han trascendido. Han sido acosadas por cumplir con sus obligaciones laborales para dar respuesta a un requerimiento judicial, a un acto administrativo. Qué casualidad, tenía que ver con sus pisitos, señor Lage. A estas alturas aún no se sabe qué van a hacer con la amenaza de levantarles a las funcionarias un expediente disciplinario que nadie entiende, pero la amenaza sigue vigente. Miren, con estos mimbres es difícil digerir que se realicen contrataciones de 4 técnicos durante 3 años por un importe de 700.000 euros para dedicarse a perseguir a los propietarios de las viviendas de uso turístico, cuando lo que se precisa en el servicio de urbanismo son más personal técnico que agilice las concesiones de las licencias. Propietarios de viviendas de uso turístico que desde el 2019, que ustedes son gobierno en esta ciudad, seguían el único procedimiento que había para registrarlas, que era el existente en la Xunta de Galicia. No otro. Hasta el año 2025, 6 años después de sus mandatos, no hicieron una ordenanza para regularlas, que aplicaron con carácter retroactivo. No lo sé, quizás sea una buena decisión. En resumen, otro despropósito más de este gobierno en coalición, en la sombra de la señora Rey y el señor Jorquera, que priorizan los intereses de sus partidos para estar cómodos en sus alcaldías y no atienden las verdaderas preocupaciones de los coruñeses. Menos amenazas a los propietarios de las viviendas de uso turístico y más agilidad en la tramitación de las licencias urbanísticas, de todas las licencias urbanísticas, dotando al servicio de los medios materiales y humanos necesarios para atender las demandas de los coruñeses. Muchas gracias. Señor Deus, vostede pode intentar facer méritos políticos para ver si volve a repetir na candidatura e pode seguir facendo este tipo de intervencións e eu contestarlle contundentemente, porque mire, vostede non é o único concelleiro nesta corporación que veu a pedir favores, pero é un deles. Eso é o primeiro. O segundo, sí, e como siga por ese camiño, e como siga por ese, xa llo dixen un día nun pleno, e non o entenderon, e pasou a raya. Entonces voulle pintar a cara. Señor Deus, é vostede un sinvergüenza. Porque vostede é Silencio, un sinvergüenza. Un momento, por favor, un momento. Señor Deus, le llamo al orden. Señor, un momento, señores del partido, un momento, señor Lage, apague Si el vostede dixo que podía decir. Señor Deus, señor Deus, no tiene la palabra. Mire, señor Deus, haga el favor de sentarse. Cállense un momento, espere un momento, señor Lage, apague el micrófono. Miren, vamos a ver. No voy a entrar en su juego. Desde la señor Mora, no tiene la palabra. Mire, vamos a ver. Señor Mora, tranquilos, tranquilos, calma, calma. Señor Mora, no tiene la palabra. Miren, yo ya sé lo que están buscando. Señor Mora, no tiene la palabra. Miren, no tiene la palabra, señor Coira. Hagan el favor, señores del Grupo Socialista también, mantener el silencio. No tiene la palabra, señor Lorenzo. Miren, ya nos conocemos. Yo a ustedes, ustedes a mí, nosotros entre nosotros. Señora López, no tiene la palabra. Entonces, ¿ustedes qué es lo que pretenden en este caso? Provocar. Provocar una reacción para que yo me ponga nerviosa o me enfade y entonces, además de decirle, señora López, no tiene la palabra, pues que a lo mejor alguno quiere que lo eche. Mire, no. Ferro frío, baten en ferro frío. Miren, ni los voy a echar, ni les voy a llamar al orden, ni les voy a entrar en esta suerte de ventilador de la basura que ponen a funcionar cuando empiezan desde la bancada a imputar delitos así, pero como quien reparte caramelos, les da exactamente igual. Es decir, ustedes sentados ahí, no tiene la palabra, señor San Claudio, no tiene la palabra, señor San Claudio, no tiene la palabra, señor San Claudio. Entonces ustedes ponen el ventilador a funcionar, que es no tiene la palabra, señor Mora, que es el estilo este Génova, ¿no? El estilo el bulo, el fake, el voy a decir, voy a imputar delitos. Venga, y entonces abren así la chistera y venga, una falsedad por aquí, un delito de no sé qué por el otro lado, y así están montando el circo, porque claro, cuando no hay nada que decir, cuando no hay nada que proponer y cuando no hay ni legitimidad moral siquiera para hacer oposición, tienen ustedes que venir aquí a poner en marcha toda esa maquinaria del fango en la que tantos les gusta a ustedes rebozarse. Pues miren, ya les digo que pueden ir buscando otra técnica, que el que les aconseja ese tipo de performance así de levantarse y dímelo en la calle y tal, tiene que ir cambiando de táctica. Y que lamento mucho que el primer pleno de la señora Prieto pues se haya convertido, porque creo que no lo merecen los coruñeses, que tengan ustedes estas maneras y estas formas tan burdas y tan impropias de un ayuntamiento como este. Deberían tal vez de estar a la altura de lo que se espera de ustedes como no tiene la palabra, señor San Claudio, como representantes públicos. En cualquier caso, Sinvergüenza, según la Real Academia de la Lengua, se lo digo porque yo antes dije la palabra, dije otras y verá, consiste en decir que se cometen actos en provecho propio ou que se incurre en inmoralidades. Incluso en Perú hai unha acepción que se asimila a la desfachatez. Y efectivamente, cuando alguien se dedica a imputar delitos desde esa bancada en representación de los coruñeses, pues francamente eso tiene un calificativo. Así que, como ya hicieron la performance, ya imputaron delitos, ya hablaron cuando no les toca, no sé si les queda algo por hacer y si no, pues continúa el señor Lage en el turno de la palabra. Muchas gracias. Tiene la palabra, señor Deus. No tiene la palabra, señor Deus. No tiene la palabra, señor Deus. Puede salir, no tiene la palabra, señor Deus. No tiene la palabra. Bueno, se o señor Deus quere abandonar a sala é a súa decisión. Non pretendo descalificalo e en ningún caso... No tiene la palabra, señores del Partido Popular. No tiene la palabra, señor Deus. No tiene la palabra, señores del Partido señor Popular. Deus, senón calificalo, que é diferente. Calificalo. Calificalo porque non lle vou consentir nin a él, nin a ningún membro desta corporación que me impute un delito. Vale? Esta idea de intentar deshumanizar as persoas, que o intentan comigo un día sí e outro tamén, con colaboración ou con cooperación de terceiros, o que teñen que ter claro é que baten en ferro frío, pero sobre todo que eu non me vou a quedar calado. E non vale por diante facer unha cousa e por detrás outra. Non vale por diante querer quedar ben co seu partido e vir cunha moralidade e por detrás intentar resolver asuntos personales. E, como pasou a raya, yo digo, e o siguiente que o faga serei máis explícito. Porque unha cousa é o debate político. Unha cousa é o debate político. E outra é que falen dun tema ou falen doutro, sempre teñan o mesmo na diana. Debe de ser porque lles apreta bastante o zapato. Aprétalles bastante o zapato. Pois aínda lles vai a ter que seguir non ten a palabra. Aínda lles vai a ter que seguir apretando un pouquiño máis. Creo que non lles debeu de chegar o archivo por parte da Fiscalía da denuncia impulsada non sei se anónimamente ou polos satélites que orbitan en torno a toda esta basura, Pero en calquera caso, o que lles recomendaría é que foran mínimamente respetuosos si queren ser respetados. E, señor Lorenzo, vostede é portavoz dun grupo. Faltarlle ao respeto, mentir e imputar delitos. Por favor, na tribuna de convidados teñen que guardar silencio. Aquí se reverbera e se escoita moito e é incomodísimo para debater. E imputar delitos. Imputar delitos. Señor, disculpe, non se debate nin se entra en diálogo coa presidencia, de verdade garden silencio. Continúe, señor Lage. Poden intentar que eu non diga o que quero dicir, pero vou non dicir. Vale. Imputar delitos ten un camiño que xa lles expliquei, vale? E cando eso, é dicir, queda desmontado e queda aclarado, vir aquí a decir que alguén falsificou documentos, digo por si non recordan que é o que se me acaba de atribuir, Cando alguén señala a propiedade privada de outro, como fixo este señor, o que hai é que poñerse nese caso, cada un de vostedes, e pensar que todos temos familia, E non ser tan sinvergüenzas. Claro que sí. Porque ten nombre, claro que ten nombre. Claro que ten nombre. O que é unha vergonza é escoitar eso. Eso é o que é unha vergonza. Escoitar eso e quedarse impávidos. E non poñerse por un momentiño no sitio. Non vale todo. Ogallá teñamos saúde todos nesta vida para poder ter memoria e recordar. Entonces, que o teña todo o mundo claro. Porque eu seguramente valgo máis polo que calo que polo que digo. E é a primeira advertencia. Os mismos que veñen a pedir favores son os que veñen a dar leccións de moralidade. Si queren aclárollo con máis detalle. Segunda cuestión. Preguntaba sobre as licencias. Mire, A Coruña, la máis rápida tramitando licencias, según las inmobiliarias. Decía o noso concelleiro, los tiempos de concesión de licencias, en todo caso, están condicionados por los informes sectoriales. E eran os das propias inmobiliarias os que daban os datos. Isto quere decir que como goberno municipal non aspiramos a dalas con maior agilidade, con maior rapidez. Por suposto, somos conscientes que hai un reto. A cidade ten un dinamismo económico evidente. Algo estaremos facendo ben. E si en vez de ser catastrofistas e dedicarse ao insulto, á descalificación, a intentar atacar ao rival en planos personales e non políticos, traballaran un pouquiño, que por certo, están todos con dedicación, todos, toditos. Sí, señor Lorenzo, non me faga ir por aí, que creo que non é necesario que entremos máis nese detalle. Dedíquense un pouquiño máis e lean a documentación municipal. Este concello vai a dedicar 3,5 millóns de euros para reforzar os servicios públicos municipais a través de programas temporales de traballo. Concretamente, fixeron referencia na pregunta a un desos programas, que é para regularizar as viviendas de uso turístico, derivado de que se aprobou unha ordenanza. Pero non só iso, hai máis programas para reforzar máis servicios, no ámbito do benestar, no ámbito ambiental, no ámbito das infraestructuras, no ámbito da contratación. Por qué? Por unha realidade administrativa. E a realidade administrativa é que sigue operando a tasa de reposición, que, dende o meu punto de vista, creo que é un erro que se siga mantendo por parte do Estado a tasa de reposición. E se en vez de vir aquí a facer un falabarato se dedicaran a estudiar un pouco a normativa e o que sucede, poderían facer propostas alternativas nas que seguro que coincidíamos. Outra cousa é que non temos a capacidade aquí de tomar a decisión. No que temos a capacidade, tomamos a decisión e facemos as ofertas públicas de empleo. Entre outros exemplos, púsenllo no pleno pasado. O servicio da Policía Local non sabemos como atopamos, cantos efectivos había e cantos hai hoxe. Crecendo o número porque todos os anos convocamos o máximo de prazas que nos permite a lei. E con eso, co resto dos servicios. E remato, señora alcaldesa. E como isto é o relevante, que son os servicios públicos e non a basura, e intentar atacar a un rival deshumanizando, o que hai é que ser capaces de poñer alternativas sobre a mesa. Que estamos facendo nós? Pois xa llo dixen e llo anuncio neste pleno, 3,5 millóns de euros para reforzar os servicios públicos municipais. E eso significa tamén mellorar todos aqueles servicios que, derivada da estrutura que temos, pois claro que teñen necesidade de máis personal, somos conscientes e intentamos, a través dos programas que son pensados para reforzar especificamente, porque son cuestións ou sobrevidas, ou novidosas, ou novos programas, intentamos reforzar esos servicios. É o ideal? Non. Nos parece que ese é o camiño? Nos gustaría que fora de outra maneira, pero o que intentamos é dar respostas e dar solucións. E a ver si dunha vez por todas entenden que a política é facer propostas e contraste, non vir a imputarlle delitos á xente desta maneira, zafia, sabendo que é mentira e sabendo que se vén de archivar algo que formou parte dunha denuncia e que quedou archivado, como ben se dixo nesa resolución, onde non había nin delito nin irregularidade. Así que, por favor, deixen de mentir e por unha vez pidan disculpas e deixen de facer ese tipo de actuación que é bastante nauseabunda, bastante nauseabunda. Por certo, eu non lles fago ningún tipo de señal a ningún dos concelleiros ou concelleiras do Partido Popular. Poden decir o que queiran cando interveñen. Ahora, tamén teñen que estar dispostos a escoitar cando lles toca a resposta do goberno. E se imputan delitos falsos e siguen por un camiño como o que fixo hoxe o señor Deus, o que van é a ter unha contestación, e pódolles asegurar que teño contestación de aquí. ao 2030, porque todos, en maior ou menor medida, teñen bastantes cousas das que seguro que non lles apetece que falemos. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Non teñen a palabra, señora López, non ten a palabra, señor Mora, non ten a palabra. Garden silencio, señores do Partido Popular. Señora López, non ten a palabra, señor Mora, non ten a palabra, señora López, non ten a palabra, señora López, non ten a palabra, señor Amado, non ten a palabra, señor Mora, non ten a palabra, señora López, non ten a palabra. Señora López, non ten a palabra. Señor Mora, non ten a palabra. Señora López, non ten a palabra. Ben, terceira pregunta do Partido Popular relativa á limpeza viaria. A ver, ahora doulles a palabra, quen a fai? Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. ¿Considera Inés Rey que el contrato de limpieza viaria se está ejecutando correctamente? El ayuntamiento controla el cumplimiento de este contrato como controla el cumplimiento de los restantes contratos, en este caso del área de medio ambiente y del resto de los servicios municipales. Gracias, señora alcaldesa. Desde luego, si hay algo que no se puede ocultar es el dato de la limpieza, ¿no? De la situación de la ciudad respecto a la limpieza viaria, porque eso lo vemos todos los ciudadanos todos los días. Nosotros estamos yendo por todos los barrios y la queja es unánime, tanto en Labañón, Palavea, Lorzán, Monte Alto, el que quieran. Todos los ciudadanos se quejan de la falta de limpieza, de la falta de limpieza viaria, de cómo están las papeleras, de cómo están las calles. Y claro, una cosa es lo que ustedes dicen, otra cosa es lo que dice el contrato y otra cosa es la realidad que vivimos. Esta incoherencia que tiene este gobierno municipal, que hoy hemos visto aquí varias veces, ¿no? Podemos poner ejemplo, yo recuerdo que al señor Lage le escuché decir, no voy a perder un minuto con usted, y habló 8 minutos, se dirigió a mí 8 minutos, no sé cuántas veces pronunció mi nombre. Es más, dijo una serie de cosas sobre que yo era muy ignorante, que no sabía, que desconocía, que no sabía cómo funcionaba la administración, pero a toda la propuesta que hizo el Partido Popular, levantó la mano y dijo que sí. Eso es la incoherencia. ¿Qué quiere que les diga? Yo no sé cómo lo ven ustedes, a mí lo que me da vergüenza. A mí eso sí que me da vergüenza, ver cómo ustedes dicen una cosa y hacen la contraria. Y lo voy a dejar ahí, porque es cierto que nos conocemos todos. Algunos incluso llegamos a conocer la ropa íntima de las personas que estamos sentados en este pleno. Pero no cabe duda, señor Lage, que como usted dijo, las personas se califican y se descalifican. Y usted todos los días con sus intervenciones se califica, pero sobre todo se descalifica. Y yo pediría un respeto a todos la corporación. Nosotros estamos haciendo política, solo hacemos política. Y a mí lo que no se puede venir aquí es amenazar como un matón de feria, con lo que voy a decir, con lo que estoy ocultando. Del Partido Popular. A ver, señor Lorenzo, mire, señor Lorenzo, no tiene la palabra y no se está grabando porque el micrófono está apagado. Señor Lorenzo, no tiene la palabra. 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 Señor Lorenzo, apague el micrófono. No tiene la palabra. Ya lo sé que no tiene la palabra. Señor Lorenzo, no tiene la palabra. Señor Lorenzo, no tiene la palabra. Bien. En mis facultades legales de ordenar el pleno, yo simplemente le paré porque tenía usted que hacer una pregunta sobre limpieza viaria, cuya respuesta ha preparado la concejala de Medio Ambiente, señora Neira, y ha empezado usted a utilizar el momento de la pregunta para responder a la contestación del señor Lage, en una suerte de, bueno, pues aprovecho que tengo esta oportunidad para hablar de otra cosa. Yo ya les he dicho que, siendo generosa en los tiempos, creo que intento centrar los debates más que nada porque, primero, puede haber personas que nos estén siguiendo que estén directamente afectadas por los asuntos que se tratan, pues sea el programa del ECER, sea la memoria histórica o la limpieza viaria. Entonces, creo que por respeto Al ciudadano hay que hacerlo así. En segundo lugar, por respeto a los concejales, es decir, la señora Neira ha preparado una respuesta, igual que preparó una exposición extensa sobre el plan de residuos, e igual que el resto de los concejales trae sus respuestas preparadas y, lógicamente, esperan que por parte de la oposición, cuando se haga ese control, se hable de ese tema, porque si no, claro, es una falta de respeto al tiempo que dedican los concejales a esto, ¿no? Entonces, yo simplemente quería reconducirlo. Ahora que veo que está usted ya más tranquilo y más calmado, le voy a dar la palabra para el minuto que queda. Tiene usted en este minuto que centrarse en la pregunta. La pregunta es sobre limpieza viaria, si le parece. Y si no, pues renuncie usted a la pregunta y la concejala pues también renunciará a responder a aquello que no se le ha preguntado. Y les recuerdo que aún nos quedan los ruegos y los dos escaños ciudadanos. Así que venga, vamos con este minuto final. Por parte de los técnicos de sonido se le puede activar el micrófono otra vez al señor Lorenzo. Vamos a ver, señora alcaldesa, yo estaba hablando de la incoherencia de este gobierno municipal y puedo poner ejemplos. Yo sé que no le gustan. Yo estaba hablando de la limpieza y estaba hablando de lo que pasó hoy en este pleno. Ahora, si usted es la que tiene que decirme lo que tengo que decir, pues ¿cómo quiere que le diga? Aquí tengo usted la palabra siempre. Pero yo no voy a... Yo estaba hablando del tema de que se está debatiendo y estaba hablando de la incoherencia que tienen ustedes con el contrato de la basura, lo que dicen y lo que se cumple. Y estaba poniendo ejemplos, porque yo creo que eso es ilustrativo. Luego, después, lógicamente, también me dirige, en ese ejemplo, salieron una serie de temas que tuvieron que ver con algo de este pleno. Cuando alguien se comporta como un matón en este pleno, yo también tengo que decir, oiga, un respeto al pleno, un respeto a los concejales y un respeto, querida alcaldesa, que debía tenerse usted a sí misma a la hora de dirigir este pleno y a la hora de permitir cierto tipo de intervenciones y tipo de insultos. Porque no nos faltan al respeto a nosotros, faltan al respeto a la sociedad y faltan ustedes respeto a la democracia. Nosotros defendemos nuestras posturas, pero no vamos a consentir nunca que se nos calle la boca, que se nos insulte y que se actúe como un matón de feria, porque estamos en el Pleno Municipal de A Coruña. Señor Lorenzo, creo que esto non ten moito sentido. Considero que se ten deturpado completamente o clima que había neste pleno e me parece que como dende a presidencia intentando manter as formas, non fixen nin chamadas á orde, simplemente, quero dicir, cando fala un non poden falar sete máis, limiteime a recordarlles que non estaban no uso da palabra, pero vexo que isto comeza a poñerse certamente incómodo porque o ton va subindo e imos escalando e creo que non é positivo para ninguén, así que nas miñas facultades tamén están as de interrumpir o pleno e neste momento coido que o máis acaído é interrumpir este pleno e retomalo en torno ás 5 da tarde. Sinto si alguén ten problemas de axenda, en todo caso, lamento moito pola xente que está aquí agardando polo escano cidadán, de verdad que é o que máis me doe, pero comprenderán que neste clima, en esta escalada, me resulta imposible continuar presidindo unha sesión na que non se están respetando nin as mínimas normas que marca a presidencia. Polo tanto, neste momento queda suspendido o pleno.